Non serían nada agradables. É dicir, que tampouco estaríamos exentos, utilizando esta figura, de algunha consecuencia que teñamos no orzamento do ano 2020. E tamén, para rematar, decir que isto é unha cuestión que afecta prácticamente a toda a maquinaria e todo o motor do Concello, a situación desastrosa na que nos atopamos. Porque podemos falar de algo completamente transversal, de retraso nas facturas de forma permanente incumplindo a legalidade, de falta de licitación de obra pública, de contratos en precario en prácticamente todos os departamentos, de incapacidade de execución de crédito incluso cando se aproban, como de obras que deixamos moitos millóns de euros e prácticamente foron capaces de executar unha mínima parte. Que o caos no que vivimos e que daquelas os seus socios de goberno denunciaban dunha forma tan contundente, é a razón pola que hoxe nos atopamos hoxe aquí. E xa digo, máis alá do noso voto responsable, que non dude que xa responsable, temos que dicirlle aos veciños de Ourense que isto ten un responsable que foi o anterior goberno do Partido Popular. Perfecta sincronización. El turno ahora es de 4 minutos. Si Ana amanece, simplemente decir una reseña importante. Cuando hablaba el señor del BNG, el señor Seara, daba la sensación de que el bloque no gobernó aquí, porque todo lo que criticaba parecía que se lo estaba criticando al bloque y al PSOE del año 2011 al 2015, porque hacían este modus operandi muy a menudo, incluso teniendo presupuestos aprobados, que a partir de 2014 ya no se aprobaron más, recurrían a modificaciones de crédito. De hecho, yo le llamaba al Agustín le llamaba modificador en serie, y era el señor del bloque, su partido, el que realmente hacía lo que usted ahora critica. Yo después nosotros explicaremos cuál es nuestro sentido del voto, pero realmente es que lo suyo, oiga, por favor, critíquese un poco usted, ¿no? Critica a los demás como si usted no existiera, ¿no? Y respecto a Ciudadanos, pues me hace gracia el señor Araujo, que dice de Xustiza tamén que cobren, en esa crítica tamén se dice que cobren, sí, por suposto, pero que no anterior mandato había moitas formas de que isto se sacara adiante, e usted, que era unha das persoas responsables de infraestructuras, pois tampouco era moi proclive a chegar a acordes. E respecto ao que dixo tamén o do PSOE, el señor Javier Rey, tamén dice que isto xa se arrastra do anterior mandato, xa se arrastraba tamén do tema do PSOE, pero chámame a atención tamén o que dizo o señor Rey, porque bótalle a culpa do anterior mandato ao PP, cando ustedes teñen moita responsabilidade que non quixeron gobernar. O que queríamos gobernar éramos nós, e ustedes non quixeron gobernar o anterior mandato, así que ustedes tamén teñen responsabilidade do que pasou no anterior mandato. Pasamos ao segundo turno, sin máis preámbulo, señora Ana Morenza, cando queira. Buenos días de nuevo. Señor Seara, o decreto é de xullo do 19, non do 18, solo é un pequeno erro, pero corríxollo. Non se trata dunha penalización, sino que se trata de un recurso que dá a lei aos concellos porque hai moitísimas facturas que se presentan no último mes do ano e que non dá tempo factible a tramitalas. Simplemente non dá tempo factible a tramitalas. Todos os concellos levan a conta 413, incluído Pontevedra. Pontevedra tamén a leva. Espero que fagan alí a mesma reflexión. Pepe, te agradezco que recuerdes todas las trabas del anterior mandato, que fue difícil, complicado, que se retrasaban los acuerdos, que intentaban retrasar lo máximo posible el poder traer la 413 y pagar a los proveedores, pero de eso no se acuerda. Hay parte de la oposición que no se acuerda. Y respecto a la pregunta que me hacías de si estaban incluidas todas las facturas, están incluidas todas las facturas, tanto las aprobadas como las que no están aprobadas. Y dentro de ese montante hay casi 4 millones de euros que ya ha sido abonado. Ha sido abonado con presupuesto del 19 y en este caso, en contra de lo que pasaba cuando llegamos en el 2015, que la oposición cambió el modus operandi, traemos la reposición, porque reducir el presupuesto en 4 millones de euros a las concejalías supone un duro lastre. Y en este caso traemos también la reposición. Señor Rey, lo breve es y bueno, dos veces bueno. Yo no soy como usted, que agoto el tiempo de intervención, muchas veces sin decir nada, solo por el simple hecho de agotar el tiempo de intervención. La explicación que usted me pide debería saberla, lleva más de 4 años aquí. Debería al menos conocer los procedimientos administrativos. Ya no pido que los entienda, pero al menos sí conocer los procedimientos administrativos. Les recuerdo que en el 2015 la cuenta 413 que trajimos era la del Partido Socialista. No es algo que nos inventamos los del Partido Popular. Era la 413 del Partido Socialista y era pagar bastante más facturas pendientes. Váyase a los montantes. Ustedes dejaron bastantes más facturas pendientes. La 413 es un mecanismo que permite la ley. Todos los concellos traen la 413 porque, como le dije al señor Seara, muchas facturas se presentan en el mes de diciembre y a los servicios no le da tiempo a tramitarlas. Simplemente no le da tiempo a tramitarlas. De ahí que exista ese mecanismo. Y con respecto a lo que usted decía de la regla de gasto, debería saber que la 413 se paga con superávit. ¿Qué implica el pago del superávit? Que el superávit no afecta a la regla de gasto. Así de sencillo. El suplemento, sí, el superávit no afecta a la regla de gasto, porque así lo establece la ley. Muchas gracias. Moi ben, pasamos xa, bueno, estamos xa no segundo turno e ahora vai falar do grupo do Bloque Nacionalista Galego, o señor Luis Seara Fernando. Esta vez baixamos a 4 minutos cando queira. Señora Morenza, digo que xa sabemos que este é un mecanismo legal, claro, e hai facturas que si se presentan o día 30 de decembro, pois dificilmente se van a poder pagar no mesmo exercicio, non? Eu non me estaba referindo a eso, de feito eu creo que fun bastante claro e bastante explícito na miña intervención. Eu falaba de que había facturas inocentes e facturas non tan inocentes. Pero isto que revela é un déficit de xestión porque vai moito máis alá de facturas que se presentan a última hora, non? E eu creo que relatei, bueno, pois facturas que teñen que ver coas concesións administrativas e eso non é unha cuestión de presentar unha factura a última hora. Esta é a ponte que vostedes constrúen entre a situación actual e o pagamento aos proveedores que virá vía recoñecemento extrajudicial de créditos. E iso non reflicte tan só unha deficiente xestión, reflicte unha neglixente xestión. Porque o recoñecemento extrajudicial de créditos configúrase como un procedimento excepcional conducente á conversión de actos que consonte o ordenamento xurídico son nulos de pleno dereito. Que é o que se pretende? Bueno, pois evitar a vía xudicial para así poder afrontar os gastos que veñen derivado de facturas que foron impagadas. Nós, si votáramos a favor deste expediente, xa lle digo que non imos votar en contra, pero si votáramos a favor deste expediente, sería un acto de complicidade e sería avalar un xeito de facer política que se revelou absolutamente nefasto para Ourense, e non porque o digamos nós, sino porque o dixeron as veciñas e veciños nas eleccións de maio. Dicía un señor do meu pobo, sabio el, que o que debe, debe de pagar. E efectivamente os proveedores non teñen culpa da súa incapacidade para xestionar e da súa mala xestión, porque en moitos casos eses mesmos proveedores que hoxe lle están reclamando ao Concello teñen que pagar nóminas aos seus traballadores. En todo caso, nós, xa lle digo, ímonos a abster. Moitas grazas. Sí, pasamos ao segundo turno. Señor O segundo turno de partido, señor Arujo, cando queira. Pois Ciudadanos, seguindo o fío argumental do Bloque Nacionalista Galego, imos a apoiar este expediente, porque consideramos que os proveedores dunha administración teñen que cobrar o que precisa o Concello de Ourense dunha vez por todas ter presuposto, empezar a pagar aos proveedores en tempo e forma, superamos o período medio de pago e nos distanciamos do período legal unha auténtica barbaridade, máis de 60 días en moitos casos. O sea, triplicamos ou máis o período medio de pago a proveedores e todo eso é insoportable para os proveedores desta administración ou de calquera administración. Existe esta figura e, polo tanto, hai que aplicala e non hai que darlle moitas máis voltas. Si é verdade que si tiveramos presuposto, moitas destas facturas non vendrían aquí. Aquí sí que eu pido ao Goberno municipal que nos informe de cal é a situación na que se atopa a construcción do novo presuposto, que relación ten coa relación de postos de traballo que teñen previsto facer e que nos lo aclaren á sociedade e que vai a pasar exactamente nos próximos meses para que esta cidade funcione de unha forma normal desde o punto de vista administrativo, para poder dotar de persoal suficiente para que o persoal do servicio de intervención e de tesorería e os servicios económicos non teñan que estar tan asfixiados traballando como están, que me consta que non teñen persoal suficiente para xestionar as facturas en tempo e forma e isto é imposible de xestionar. Aínda así, eu teño dúbidas sobre cuestións como, por exemplo, recoñecementos xudiciales que hai relacionados con pagos, por exemplo, á empresa de transporte, non? Na que no seu momento se lle debía ou se lle recoñeceu unha cantidade bastante grande en relación co que hai que pagarlle con respecto ao pasado, e descoñezo si eso está ao día ou non. En todo caso, doña Ana Morenza nos lo poderá aclarar en algún momento. Por lo demais, nós si vamos a votar a favor, alexándonos da xestión do goberno municipal, pero considerando que os proveedores teñen que cobrar. Moi ben, pois xa o último turno antes de proceder á votación é do PSOE, señor Javier Rey, cando queira. Claro, é que, a ver, hai debates e hai debates. É dicir, unha cousa é que veñamos a falar dunha moción que ao mellor non hai que agotar o tempo e outra cousa é que usted teña que explicar que ven aquí casi a aprobar un orzamento a maiores de 9 millóns de euros e en un minuto e medio arregle todo sin explicarlle aos cidadáns por que chegamos a esta situación, porque hai unha causa. É dicir, explíquelle usted a un veciño de Ourense que leva un ano sin cobrar unha factura ao mellor de 50 euros, por que razón non a está cobrando? Non, é que hai 100 millóns de euros en caixa, pero por qué non cobro? É dicir, algunha explicación ten que haber. E calquera técnico que lle consulte da casa vaille dicir o mismo, que isto é unha situación administrativa grave, que algo falla. Non fai falta que o diga eu. E con respecto ao que dicía antes, usted lea o seu informe do interventor, que supoño que o habrá leído, é dicir, donde fai unha advertencia, fai unha advertencia. É dicir, entón, fai unha advertencia que foi o que li literalmente, co cual esa advertencia queda encima da mesa. Bueno, dito todo eso, claro, o que non podo pasar por alto é que ustedes ahora parece que novamente, tamén o señor Araújo parece que culpa a anterior oposición do que estaba pasando, é dicir, vamos a empezar por partes, é dicir, si no mes de octubre, ademais aquí teño o dato, o día 24 de octubre trouxemos por primeira vez o debate da 413 no ano 2018, o retraso non é da oposición, o retraso é do goberno. É dicir, unha vez que está feita a liquidación orzamentaria, que recordo que é o 30 de abril, o día máximo, conozo perfectamente os procedimientos administrativos, unha vez que está feita a liquidación, podía vir en calquera momento ese expediente, en calquera momento, e veu ao finales de outubro, no mes do o día 24. E daquelas, recordo perfectamente que o meu portavoz, Barquero, dicíalle perfectamente que o que lle exigía para aprobar nun pleno, por certo, nada edificante, donde entrou á yugular, é dicir, falaba de temas de facturas en lote, de non sei que, non sei cuánto, de facturas legales, ilegales, é dicir, DO entrou á yugular naquel momento. Nós dicíamos, nós vamos a abstener, pero queremos un compromiso do goberno municipal de que se van a aplicar medidas para corrixir esta situación. É o que decíamos. E ao final, nese pleno non, porque non hubo compromiso, pero o 2 de noviembre sí que houbo, nós nos abstuvemos. E por eso houbo 413. O único que nos podían responsabilizar como máximo sería de retrasar 8 días, unha semana, a aprobación da 413. Pero o retraso real é do goberno municipal, que tardou casi 11 meses en traer a un pleno a aprobación da conta 413. Entonces, evidentemente, o que non podemos dicir ahora é que a culpa é da oposición. Bueno, culpa da oposición, polo visto, por non ter orzamentos. Orzamentos que se usted o sabe, podíanse vincular perfectamente a unha moción de confianza. Culpa da falta de funcionarios, das xubilacións anticipadas, de non sei cantas historias que eran os responsables de que isto non houbera. Pero claro, quen é o responsable de que non houbera RPT? Quen é o responsable de que non houbera oferta de empleo público durante estes 4 anos para poder ter personal suficiente para abordar as necesidades das concellarías e que sacaran os expedientes en tempo e forma e de pagar as facturas? Eu supoño que xa do Partido Popular. Culpa cando era o comodino público sempre era o interventor, que tamén era o culpable de todo. Cando non era un sindicato da policía local porque resulta que, bueno, facía alegacións no seu dereito e claro, como facía alegacións no seu dereito retrasaba tamén os expedientes. É dicir, ao final todo o mundo era culpable menos o goberno, que era o que non traía as cousas en tempo e forma e non aprobou un orzamento en 4 anos. Recordo, doña Morenza, xa sei que fastidia, pero que é así. Debe ser unhas poucas, o único concello, capital de provincia, que non aprobou un orzamento en 4 anos. E repito que non dependía da oposición. Dito todo esto, evidentemente, añado que decía o señor Luis Seara, añado o señor Araújo, nós evidentemente vamos a absternos nesta votación. Non vamos a ser cómplices de lo que consideramos que foi unha mala xestión, pero tampouco creo que teñan que pagar os proveedores a neglixencia ou a falta de bo goberno do Partido Popular durante o pasado ano. Bien, vamos a proceder á votación. Simplemente tengo que decir que creo que la postura menos coherente aquí en este sentido ha sido la del bloque, porque en el caso del Partido Socialista pues entiende más o menos esta línea. Pero me llama la atención la del bloque porque realmente critica con fuerza que se haga esto cuando ellos realmente lo hicieron, cuando ellos estaban gobernando del año 2011 al 2015. Entonces realmente creo que la postura más hipócrita en este debate, en este primer punto de votación, es con realidad la del bloque. Respecto a la democracia ourensana, nosotros vamos a votar a favor, pero no es la primera vez que votamos a favor. Nosotros en el anterior mandato votamos a favor varias bonificaciones de crédito, siempre y cuando antes llegásemos a un acuerdo con el Partido Popular. Obviamente, si quieres que nosotros saquemos las castañas del fuego de este tema, tendremos que llegar a un acuerdo. Y hemos llegado a un acuerdo, en algunas ocasiones en el anterior mandato se votó a favor, en otras no. Oye, si no quieres llegar a un acuerdo, ¿qué ocurre? ¿Por qué votamos ahora a favor? Porque obviamente tenemos un pacto y hemos llegado a un acuerdo y vamos a hacer cosas que creemos que el saldo final es positivo para la ciudad. Pero si desde luego no tuviéramos ningún pacto, oye, perdona, tú te lo guisas, tú te lo comes. Entonces yo creo que nuestra postura está tremendamente clara, lo decimos. Sin embargo, la de Luis Seara no acabo de entender. Critica este modus operandi cuando vosotros lo hacíais. Oye, nosotros siempre que hemos aprobado es porque hemos llegado a un acuerdo. Esto está mal, significa que la maquinaria funcionarial en este sentido pues está oxidada en el Concello de Ourense, funciona mal y obviamente esto pues habrá que hacerlo o no, pero hay que llegar a acuerdo y nosotros hemos llegado. Pero bueno. Es decir, no somos incoherentes porque ya lo hicimos en el anterior mandato, ya lo hicimos. No es que ahora, no es que ahora estamos alcaldía cambiamos radicalmente, no, ya lo hicimos en el anterior mandato. Y lo escrito, escrito está. Bueno, vamos ya a proceder a la votación. Votos a favor de esta aprobación. Votos en contra. Abstención. Muy bien, pues queda aprobada. Pasamos al siguiente punto del orden del día. Aprobación da modificación orzamentaria 6P/2019 utilizando a figura dos suplementos de crédito dos créditos extraordinarios, aprobación provisional, e ten a palabra o señor secretario que nos vai aquí introducir este tema. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da concelleira delegada de Facenda de 26 de setembro de 2019, a Comisión de Pleno, por 9 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal de Ciudadanos e unha abstención do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria 6P/2019 utilizando a figura dos suplementos de crédito e dos créditos extraordinarios de acordo co seguinte contido que consta no dictamen para la reforma e rehabilitación da Praza de Abastos por un importe de 989.877,38 euros. Segundo, que este expediente de modificación de créditos que se aproba provisionalmente sexa exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo, presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento co disposto no artigo 177 en relación con 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E terceiro, este expediente de modificación de créditos considerarase definitivamente aprobado de conformidade cos artigos citados no apartado anterior si durante o citado período non se presentaran reclamacións. Moi ben, pois pasamos para defender este punto, introducilo tamén a concelleira do PP, Ana María Morenza, cando queira. Morenza? Que me chamou? Cinco. Ana María. Bueno, bo día de novo. Señor Seara, nuevamente le vuelvo a agradecer que me permitieran meter por urgencia en comisión de pleno esta modificación presupuestaria. Espero que esta vez no le moleste, porque se lo agradezco de corazón, que hubiesen participado, que hubiesen apoyado el incluirlo dentro del orden del día. Con fecha 5 de agosto de 2019, ya lo comenté en un pleno anterior, tiene entrada por registro un escrito remitido por el subdirector general de Arquitectura y Edificación del Ministerio de Fomento en relación a la prórroga de la subvención del 1,5% cultural otorgada para la reforma y rehabilitación de la Plaza de Abastos número 1 de Ourense. En dicho escrito, se requiere al alcalde para que en el plazo de 10 días hábiles comunique la fecha concreta para el inicio de las obras y para su finalización. Con fecha 7 de agosto de 2019, por parte del alcalde, se cumple con este requerimiento y se le remite al ministerio donde se establece. Señor Villarino, este es el escrito por el que usted estaba preocupado por si no se había presentado, que yo le dije que sí. Se lo voy a leer expresamente lo que dice el escrito. En relación con la comunicación de prórroga concedida por el Ministerio de Fomento y al Ayuntamiento de Ourense para la reforma y rehabilitación de la Plaza de Abastos número 1 de Ourense a través del 1,5% cultural en su convocatoria de noviembre de 2014, se hace traslado a la Subdirección General de Arquitectura y Edificación, dependiente de la Dirección General de Arquitectura, Vivienda y Suelo, que el inicio de las obras está supeditada a una serie de trámites. A efectos informativos y con propósito de facilitar cuanta información pueda resultar relevante para el Ministerio como entidad otorgante de la citada subvención prorrogada, se hace constancia de los siguientes pasos o trámites a seguir con anterioridad al inicio de la ejecución de las obras. Primero, modificación presupuestaria con destino a garantizar la aportación municipal a la ejecución del proyecto de rehabilitación de la Plaza de Abastos. Segundo, adjudicación definitiva de las obras a la empresa Acciona, que fue la primera que quedó. Tercero, formalización del contrato de obra. Cuarto, acta de comprobación del replanteo. Como ve, el alcalde reconoce en todo momento que la prórroga ha sido concedida. No le quepa la menor duda que todos estamos a una. Con fecha 4 de septiembre, y esta vez lo digo porque él habló conmigo, mantuvimos una conversación tremendamente correcta y me hizo una serie de preguntas que yo creo que le contesté en aquel momento, pero ahora sí, pero ahora creo que la duda está resuelta, está por escrito. No, usted tenía duda de si el alcalde lo reconocía o no, y está por escrito, el alcalde lo reconoce. Con fecha 4 de septiembre, esta vez a petición de alcaldía, el interventor emite un informe donde establece a achega municipal necesaria acadaría actualmente un monto cifrado en 988.877 euros con 38 céntimos, resultado da diferencia entre a achega municipal total e o consignado a día de hoxe no orzamento municipal con cargo a recursos propios. Pois bien, tras este informe, por parte de la Concejalía de Comercio, se solicitó a Gestión Económica y Presupuestaria una modificación de crédito por ese importe establecido. Dicha modificación cuenta con todos los informes favorables y su aprobación supone realizar el primer trámite establecido en el escrito remitido al Ministerio. Y así, una vez sea definitiva la misma tras su exposición al público, se procederá a la adjudicación de la obra y los subsiguientes trámites, de manera que la misma quede desbloqueada definitivamente según lo manifestado en escrito del alcalde. Manifestado no porque el alcalde lo decida, sino porque un técnico competente de esta administración le dijo que esos eran los trámites. Es por ello que solicito su apoyo para la aprobación de esta modificación presupuestaria, desbloquear de una vez el contrato de la obra, adjudicar ese contrato y que lo antes posible esa grúa esté colocada para rehabilitar un edificio que es muy importante en esta ciudad y que va a quedar espectacular. Muchas gracias. Bueno, digo Ana María Morenza porque aquí puxeron Ana María Morenza. Vale, cuando realmente es Ana María Fernández Morenza, pero bueno, pasa nada. Y no, si me dice me llama la atención el comentario de Ana María Morenza que dice, le pedimos su apoyo para aprobar esto. Realmente, para aprobar esto no hace falta, porque tenemos mayoría. Se lo pide por cortesía, supongo. Okay. Bueno, pues vamos ya con el siguiente turno y vuelve a ser el señor Luis Seara Fernández del Bloque Nacionalista Gallego, cuando quiera. Bo día de novo. Señora Morenza, non ten nada que agradecerme, absolutamente nada. Digo porque en democracia hai un elemento esencial que é o confronto de ideas e o debate. O único límite é o respeto. Polo tanto, nós queremos debatir das cousas, nós non lle escapamos aos debates. Entón, non me agradeza nada, porque nós sistemáticamente, cando as cousas veñan por urxencia, votaremos a favor da urxencia. Vostede, antes, recrimináballe ao señor Javier Rey que, bueno, utilizou todo o tempo para non decir nada. Bueno, a verdad que vostede tampouco é que dixera demasiado. Eu simplemente lle vou a facer unha pregunta, porque outro día interpeleina varias veces. Esa prórroga que di vostede que existe está asinada polo ministro? Contésteme, por favor. No, perdón. Simplemente pregunto, está asinada polo ministro? Está concedida. Vale, de acordo. Mire, hai dúas expresións galegas que eu creo que veñen que nin pintadas para este debate. A primeira di que o que ten cu ten medo, e a segunda é víronlle o cu á carriza. Despois de facerlle durante todo este tempo un traxe ao interventor, de convertilo en chivo expiatorio e no responsable da parálise do proxecto, resulta que agora aceitan as súas teses. Aceitar isto é unha emenda á totalidade dos seus argumentos. Que é o que mudou do outro día a hoxe? Porque, señores do Partido Popular, vostedes negaron a maior desde o minuto cero. Seguen a manter unha falacia. Acaba vostede de facer un relato a respecto de que hai unha suposta prórroga. En todo caso, iso non é o que se enxuiza hoxe, pero xa lles digo que non hai prórroga expresa. O PP avalaba no pasado pleno a tese do asesor xurídico a respecto de que non era certo que existira insuficiencia de crédito. E resulta que agora aproban unha modificación de crédito porque resulta que hai insuficiencia de crédito. Bueno, que é o que cambiou, insisto? Pois dígollo eu, o que se chama en adaxio latino quid pro quo. Democracia Ourensana non cuestiona que non haxa crédito a cambio de que o Partido Popular aceite, perdón, que haxa prórroga a cambio de que o Partido Popular aceite que non había orzamento. Bueno, nós imos votar a favor da proposta Vamos, con mayúsculas, porque estamos a falar dun proxecto estratéxico para Ourense. Para nós este acordo é unha excelente noticia que desbloquea esta situación de vez e é unha boa noticia, unha excelente noticia tamén para o sector do comercio de proximidade. Significa pór a primeira pedra para que a reforma da Praza de Abastos vexa a luz máis cedo que tarde. E como todos imos estar de acordo nesta cuestión, agás o señor alcalde e os seus correlixionarios, non estaría de máis, señores do Partido Popular, que aproveitaran a segundo turno para darlle unha disculpa aos placeiros e placeiras aos que acusaron de aproveitados e tamén polo bochornoso espectáculo destes últimos meses, porque a cidade constrúese desde o respeto e non desde o confronto. E ademais, por se alguén tiña dúbidas ao respecto, e vendo que hoxe aparece en un medio de comunicación local, os placeiros e placeiras que fixeron un informe comparando o canon que pagan en Ourense cos canons que se pagan no resto do país, nas cidades máis importantes do país, vese claramente que son os que máis pagan. E iso non o dicimos nós, eso dio o propio informe. Polo tanto, agora xa non hai excusas, poñámonos a traballar e deixen de faltarlle ao respeto aos placeiros e placeiras. Nós vamos a votar a favor. Primera gran falacia ad populum en este mandato del señor Luis Seara. Como en los demás sitios, hay sitios ciudades donde lo están haciendo mal, porque la Plaza de Abastos tienen cánones irrisorios, entonces el de Orense es correcto. Primera gran falacia ad populum, ¿no? Perfecta. Señor de Ciudadanos, Araujo, cuando quiera. Bueno, esto de entrada podría ser unha gran noticia, eu desexo que sexa unha gran noticia, eu creo que a maior parte da corporación desexa que sexa unha boa noticia, que se vaya a cumprir dunha vez por todas o inicio das obras do edificio da Praza de Abastos, aínda que a min me entra a dúbida de si Democracia Ourensana vai facer algo máis para impedir que eso sexa unha realidade. Ahora mesmo o alcalde insiste outra vez, ou volve a insistir, no abusivas que son as condicións dos placeiros, mellor dito, das escasas condicións que teñen que cumplir os placeiros para estar donde están. Insiste en demonizar os placeiros, insiste en despreciar o traballo destes veciños e veciñas e eles teñen que aguantar educadamente e facer o seu traballo no día a día. De feito, hoxe, como dicía o señor Seara, publícase unha información na que comparativamente con todos os mercados galegos, por aquelo de decir con todos os mercados galegos, as condicións que teñen os placeiros de Ourense non son as mellores. Poderíase dicir que incluso son as peores comparativamente con outros mercados. Pero unha cousa son os placeiros e as condicións e o canon que lle marcou o Concello no seu momento e que se o Concello quere pode cambiar sin meterse con eles, simplemente cambialo, e outro é a rehabilitación dun edificio singular, dun ben de interés cultural que temos no corazón da cidade, que é o que se debate aquí, que é o que se trae a pleno, esa modificación E a verdade, para tanta volta, quer dicir, para chegar á mesma conclusión co interventor, excusábamos dar tantas voltas, non? É certo que o camiño foi complicado, pero xa postos, podíamos haber acordado esto antes e teríamos avanzado un montón no inicio das obras, non? En vez de entrar en esa guerra na que entrou o goberno coa intervención municipal para ao final darlle a razón á intervención municipal. Isto é así de claro. O que desexa a cidade é que se rehabilite ese espacio, que se dignifique o entorno das Burgas, que o edificio da Plaza de Abastos sexa unha realidade e un atractivo máis dos atractivos que ten esta cidade e máis pronto que tarde que estemos todos a vivir esa realidade, aproveitando que temos unha subvención que nós entendemos que está concedida a súa prórroga, non temos por que estar dubidando constantemente desa concesión, e máis nos parece un debate hasta absurdo, oxalá nunca se dé a circunstancia contraria, e sobre todo que dunha vez por todas se convirta nunha realidade. Ahora, ollo coa actividade da alcaldía, que a min dáme a sensación de que se vai inventar algo para volver a bloquear as obras do mercado de abastos. Si mañana. Una persona bebe 9 cervezas al día, o 10, le dicen: "Oye, bebes mucho". Y dice: "Ay, no, pero es que hay gente en Vigo y en Valencia y por ahí que está bebiendo más. Entonces no bebo mucho, que hay gente que está bebiendo más". Es el mismo razonamiento ad populum que acaba de hacer el señor Arujo, igual que el señor Seara. La Plaza de Abasto tiene un canon irrisorio, 2.500 euros al mes por todos esos metros cuadrados, cuando realmente su precio de mercado son 25.000 euros, solo pagan 2.500. Y el señor Arujo y Seara dicen: "No, es que hay sitios de Galicia donde se paga aún menos". Mal de muchos, consuelo de... Pues eso. Vamos ya con el siguiente turno. Es del Partido Socialista en este tema candente de la Plaza de Abastos. ¿Quién va a hablar del Partido Socialista? Juana Geitos. Vamos a escuchar a Juana Geitos, por favor. Gracias, señor alcalde. Nosotros, el Grupo Municipal Socialista, doña Ana Morenza, nunca ha dicho que hubiera una revocación por parte del Ministerio a este gobierno. La única persona que sí ha dicho que hubo una revocación, bueno, que él en ese momento no sabía lo que era la palabra revocación, sino que se había perdido la subvención, fue el señor alcalde. Señora Ana, nosotros nunca hemos bloqueado esta subvención porque nosotros fuimos los padres de este nacimiento. Señores, a una se le hace difícil hablar de coherencia política, que es lo más importante que tenemos. Cuando hablo de coherencia, hablo de mantener una forma lógica y, sobre todo, consecuente con unos valores y unos principios para esta ciudad, señor alcalde. Unos valores y unos principios ante una obra estratégica como es la reforma y la rehabilitación de nuestra plaza de Abastos número 1. Hoy nos traen aquí una modificación presupuestaria de 989.877,38 euros. Este importe se va a financiar íntegramente con el remanente de tesorería. Saben ustedes perfectamente que esto pasa, señora Morenza, porque somos el único municipio de España que sumamos ya 5 años consecutivos desde el año 2014 con los presupuestos prorrogados, como bien lo ha dicho mi compañero Javi Rey. Pero, señores, lo más importante es que se pueda avanzar en una obra tan importante para la ciudad, que ello no impida manifestar que ha sido una auténtica temeridad por parte de este Gobierno poner en peligro, como lo han hecho, la subvención que cubre la mayor parte de esta obra. Como ya hemos dicho anteriormente, no era ni, y también lo dijo don Luis, que no era siquiera necesaria esta modificación, señora Morenza, tal como había informado en su momento el asesor jurídico municipal. Fueron su cobardía y la de su gobierno la que impidió una anterior aprobación. Menos mal, que hoy no está aquí, que el señor interventor al final modificó su postura inicial y dio su conformidad a esta modificación. Si hubiera mantenido, señores del Gobierno, su postura inicial, está claro que ustedes recularían, sin tener por qué hacerlo, e incluso se habría perdido esta subvención. Ahora bien, como dice un dicho, bien está lo que bien acaba. Y nosotros, señora Morenza, siempre vamos a apoyar esta subvención. Como lo dije antes, fuimos los padres de este nacimiento. Sobre todo, por lo importante que es para esta ciudad y por los intereses para nuestros ciudadanos. Muchas gracias. A ver, hai que ser un poquito coherentes antes de meterme el tema de la Plaza de Abastos. A ver, señor Villarino, si por favor pone orden en su grupo. Me mandaron un mensaje a la mañana y me ponen: Gonzalo, si puedes, habla gallego. Y yo le contesté: sí que puedo, pero no quiero. Y luego al final, yo hablo los dos idiomas, el subconsciente, pues hablé muchas partes aquí en gallego. Pero oiga, la señora Geito nos está volviendo locos. Decide que por un acto de compromiso con el gallego en las anteriores plenos, pues se puso a hablar gallego y ahora nos vuelve al castellano. Explíquenos, señor Villarino, cómo es eso, si está insultando, como usted dice, al gallego, porque dice que cuando desde aquí los concejales no utilizamos el gallego, insultamos al gallego. Entonces, la señorita Geitos, ¿qué pasa? ¿Por qué se volvió ahora al castellano? Vamos a ver si somos un poco coherentes, ¿no? Bueno, vamos ya con el segundo turno de intervención. 4 minutos, bajamos. Ana Morenza. Cuando quiera. Ahora. Bo día de novo. Vou falar en galego porque vou falar co señor Luis Seara e sáeme o galego. Luis Seara, non mudou nada do noso criterio. O que mudou foi o informe de intervención. Constan 4 informes de intervención. Dous deles di literalmente que non existe crédito porque a subvención está perdida. Curiosamente, eu traigo a pleno, Juana, o levantamento de reparo cos informes correspondentes e 2 días antes dese pleno aparece outro informe de intervención donde xa recoñece que hai 1.700.000 e pico mil euros. Esto trátase dun gasto plurianual, é dicir, págase unha cuantía nun ano e a outra cuantía no outro. E o único que hai que ter consignado é a cuantía de un ano, cuantía que temos consignada dende o ano 2016. Que ocorre con esto? Aparece un novo informe donde cambias o criterio, entón, dende a alcaldía pídeselle un novo informe á intervención pa que determine si é certo que el considera que non existe crédito e que a subvención está perdida, ou si considera que existe unha prórroga da subvención e que hai que facer algo. E entón aí é onde nos plantexa facer a modificación orzamentaria. Simple e llanamente, non fomos nós os que trocamos, non fomos nós, que lle quede clariño. E máis, está avalada a existencia do crédito orzamentario por dous informes, informe do xefe de xestión económica e orzamentaria e informe do asesor xurídico, que eran os dous informes que se traían a pleno pa que vostedes decidiran si se levantaba o reparo do interventor ou non, que era o que decía que non existían cartos. De acordo? Araujo, mi máximo respeto a todos y cada uno de los comerciantes de la plaza, pero no solo a todos y cada uno de los comerciantes de la plaza, sino a todos y cada uno de los comerciantes de Ourense que pelean día a día y duramente para tener sus negocios abiertos. Y muy duro. O sea, mi máximo respeto. Juana, nunca dije que había una revocación, nunca dije que hubiese manifestado ustedes que era una revocación. Su portavoz me manifestó personalmente una duda sobre el criterio del alcalde. Manifestó una duda sobre el criterio del alcalde, que entiendo que al leer el escrito firmado y remitido por el alcalde al ministerio, creo que esa duda debería quedar disipada. Ni más ni menos. Usted sabe que yo estoy encima de este tema. Usted sabe que yo llevo peleando muchos años por este tema, por las trabas. Tardamos muchos años en poder iniciar la licitación. Y le aseguro que no fue por responsabilidad de contratación. Tienen el expediente a su disposición, donde consta absolutamente todo. Yo no le echo la culpa ni a unos ni a otros. La administración es lenta y a veces existen muchos reparos, cortapisas que impiden continuar adelante. Pero yo no he parado en ningún momento de realizar todos los trámites posibles para que esto salga adelante. Y le voy a hacer una aclaración. No somos el único municipio sin presupuestos. Mírese Granada, que está gobernado por el Partido Socialista. Gracias. Seguimos en esta segunda intervención. Seguimos con los turnos de 4 minutos y ahora va a hablar el señor Luis Seara Fernández, cuando quiera. A verdade é que non se pode retorcer máis os argumentos. Decir que cambiou o informe do interventor a respecto do informe de reparo que fixo, a min paréceme, bueno, non sei, absolutamente surrealista. Digo porque teño aquí os dous. Non cambiou absolutamente nada. O que mudou foi a súa posición. E mudou por as razóns que xa expliquei antes. Home, señor Araujo, con todos os respetos, decir que o debate a respecto de si hai prórroga ou non é un debate absurdo, a mí me parece que non é estar na realidade das cousas. Digo porque en todo caso é que se non hai prórroga vai a ter que ser o Concello que asuma íntegramente o proxecto de execución da rehabilitación da obra da Praza de Abastos, non? Algunha importancia terá que do Ministerio de Fomento nos dean diñeiro para axudar, non, na reforma da Praza de Abastos. Polo tanto, Si algo non é ese debate, é absurdo. E non é un debate menor, eh? Non é un debate menor porque despois ao final o tempo acaba colocando a cada un no seu sitio e xa veremos co paso do tempo donde está esa famosa prórroga da que aquí se está a falar, etcétera, etcétera. Ao mellor, bueno, o novo goberno que entre igual, o ministro de Fomento sí que asina ese documento que aparece recollido expresamente nas bases do convenio. Non estou inventando absolutamente nada. Decía o señor alcalde, bueno, a falacia, por certo, alcalde que é ademais o paradigma da coherencia, non? Antes a min chamaba a min incoherente, falaz. Os placeiros da Praza de Abastos pagan moi pouquiño, moi pouquiño. Parece ser que son os que máis pagan. E vostede, no, digo que vostede anda como tolo buscando clientes para abrir a Praza de Abastos da Ponte a coste cero practicamente, a coste cero. Sí, xa ten falado con moitas persoas ofrecéndolle a posibilidade de que se instalen alí na Praza de Abastos da Ponte. Sí, xa veremos despois cal vai ser o canon que vai pagar a xente que alí se instale na Praza de Abastos, si é máis ou menos que na Praza de Abastos número 1 da Burga, non? Porque claro, non se pode ver o, como di outro, a palla no ollo alleo e a viga no propio. En todo caso, efectivamente, o máis relevante de todo é que se desbloquea esta situación. Que se desbloquea esta situación. Eu creo que, señor Araújo, non hai ningún tipo de dúbidas al respecto de que un goberno cohesionado, como así é, vai a apostar por a reforma da Praza de Abastos, gústelle ou non lle guste ao señor alcalde. A min gustaríame que el explícitamente recoñecera que este é un proxecto estratégico para a cidade, que el aposta por este proxecto, pero independentemente de eso, como hai unha maioría de 14, pois a maioría manda. Nada, voto a favor. Luego, para no romper la fluidez del debate, explicaré las mentiras del señor Seara, pero es increíble porque además de una persona que razona mal porque utiliza la falacia ad populum, con el tema de si en los demás sitios es más barato, entonces es que este ya no es tan barato, <clears throat> utiliza una mentira. Yo no sé cómo se puede decir algo sobre la Plaza de Abastos y mi gestión de la Plaza de Abastos impuestos mintiendo. Es algo impresionante porque no tiene pruebas. Yo el otro día dije que tuve una discusión con Vilariño de que este señor ganaba 2.000 euros al mes. Entonces me decían que era intolerable y dije yo, ¿cómo intolerable? Y miré lo que ganaba bruto, hice las cuentas en un segundo y a mí me salía 2.000 euros al mes. Decía el señor Vilariño que era mentira. Como resulta que yo soy la persona que firmo las nóminas todas de este concello, el otro día tuve que pagar la nómina de este señor y eran más de 2.000 euros al mes líquidos. Señor Vilariño, lo medible no es opinable, la he pagado. Entonces me llamaron mentiroso, pero si la pago todos los meses, la nómina de este señor, 2.000 euros. Fíjense cómo mienten. Y ahora me acaba de decir otra vez lo de los placeros. ¿Tiene usted alguna prueba en el que yo he ofrecido esa plaza de abastos gratis a alguien? ¿La tiene alguna prueba? Si no la tiene, ¿eh? A coste prácticamente cero. No. La plaza de abastos del Puente se va a alquilar por más importe del que se intentó alquilar aquí en el último mandato y que está en más de 3.000 euros al mes, mucho más de lo que pagan los placeros de la Alameda por todo ese complejo. El espacio pequeñito del Puente se va a alquilar por más de 3.000 euros al mes, que es más de lo que pagan los placeros, que pagan 2.500 euros por todo ese conglomerado. Y dice que lo vamos a poner a coste prácticamente cero. ¿Desde cuándo 3.000 euros es coste prácticamente cero? Si además es mucho más, en proporción muchísimo más que la Plaza Abastos de Alamedas. Realmente, para alucinar, este señor no solo razona mal, sino que además es mentiroso. No solo con su nómina, sino con ahora las negociaciones sin tener prueba alguna. Señor Ciudadanos, cuando quiera. A min, despois do mitin que nos acaba de soltar o señor alcalde, súrxenme un montón de dudas. Unha delas é, finalmente, no mercado de abastos da Ponte vaise facer o encontro transoceánico de caciques que promovía o don Gonzalo Pérez Jácome. Donde firmou vostede a nómina e con que diñeiro pagou a nómina do señor Seara? Pagouno con diñeiro de Holper ou con diñeiro do Concello de Ourense? Porque fala vostede en términos... Pagouno, firmou a nómina desde o despacho da alcaldía ou firmouno entre guitarras? Que me surxen un montón de dudas sobre cal é a situación, e non sei se ao final no seguinte debate lle pedirá incluso que lle devolva algo don Luis Seara da nómina ao señor alcalde, non? Ben, un tema moi interesante. O mercado de abastos do centro da cidade non ten interés para o señor alcalde, pero sí ten interés despreciar aos compañeros da corporación. En todo caso, doña Ana Morenza, vostede cando fala de respeto Aos comerciantes falará por vostede e ao mellor por o seu grupo. Desde logo por Democracia Ourensana non pode falar vostede así. Porque leva don Gonzalo Pérez Jácome insultando aos comerciantes moito tempo. E ahora mesmo eu insisto en que vai a buscar algún inconveniente para que a obra non avance. Esperemos que non sexa así e que de unha vez por todas nos felicitemos todos do comezo desas obras. Bien, seguí un argumento tremendamente. ¿Esto cómo se llama? Se llama falacia del hombre de paja. Es decir actos de los demás que no hicieron, que yo desprecié a los placeros. O sea, decir lo que yo opino sobre las condiciones mercantiles de alguien no es despreciar, porque entonces, si usted mañana decide no comprar en un sitio porque considera que es caro, oiga, usted está insultando al Corte Inglés, o a Amazon, o a Carrefour. Usted cada vez que decide no comprar en un gran almacén los está insultando, los está despreciando. No, si yo considero que mercantilmente esto no es correcto y es abusivo, no estoy para nada insultando a nadie. Pero él sigue con la falacia del hombre de paja, falacia del hombre de paja, poniendo en mi boca cosas que yo nunca dije. Vamos ya para el último turno, la señorita Geitos al final va a cambiar al gallego, no, lo digo porque con todo el rollo que nos metió aquí el señor Villariño, de que había que hablar gallego, que si no era aquí un sacrilegio, y ahora aquí no viene la señora Geitos, cada día cambiando de idioma, claro, como hizo el ridículo en el anterior pleno, por eso ahora vuelve al castellano. Cuando quiera, señora Geitos. Señor Araújo, llevamos mucho tiempo estando en un salón tan importante como es este salón de plenos, y que yo al principio de mi intervención dije que hay una cosa que es muy importante, que es la coherencia. Y aquí el señor alcalde no tiene coherencia ninguna. El señor alcalde no respeta. Ya no me importa si me respeta a mí como concejala. A mí lo que me importa es que respete a todas las personas que día a día se tienen que levantar para trabajar. Pero este señor mira el estatus desde otra perspectiva. Señores del Gobierno, lo único que puedo decir es que el Partido Socialista es un partido serio, un partido de gobierno, un partido, señor alcalde, con más de 100 años de historia. Y nosotros siempre hemos puesto en valor los intereses de los ciudadanos. Usted, señor alcalde, Democracia Orensana, está aquí ¿para qué? Para hacer una política vacía, una política sin contenido. Cuando usted desprecia a unos comerciantes, está despreciando a la ciudad de Ourense. Ya no hace falta que nos desprecie a nosotros. Usted desprecia a Ourense. Usted no es digno de estar en esta ciudad. Muchas gracias. Sí, yo desprecio a Orense. De hecho, yo me presenté alcalde por la ciudad de Vigo. Mire, señora Geitos, dice usted que el PSOE tiene 100 años de historia. Ya tengo el eslogan para la siguiente campaña. 100 años, vota PSOE, 100 años robando. Se quedaría genial. Mire, le voy a decir un dato sobre... ¿Perdón? Sí, se lo dije a Felipe González, le dije cosas que no creerías. Oirías cosas que no te creerías. Mira, miren, ustedes creo que no saben de qué va este tema. Aquí se iba a traer una modificación de crédito, yo lo digo porque yo creo que es el PSOE, Ciudadanos y Bloque no se entera de qué va esta movida. Aquí se iba a traer una moción de crédito donde había una discrepancia entre el señor interventor, que por cierto me pregunta la gente, oigo, el señor interventor no está. Por supuesto que en cada pleno sí que hay una persona que hace la función de interventor, en este caso no está en Orense el señor interventor y por supuesto viene alguien del departamento de intervención igual de capacitado y con facultades a este pleno, ocupando su lugar. Entonces, este tema es el siguiente. Aquí había una discrepancia entre el señor interventor y el asesor jurídico principal de este ayuntamiento de Orense, que había que traer a pleno y nosotros teníamos que resolver esa discrepancia. Se retiró de aquel día, de hace un mes más o menos, del punto del orden del día, porque dijimos que había que encontrar otra fórmula para realmente no tener que dirimir eso de esa forma, porque sí, se podría tener que hacer un desembolso que se exigía, en ese caso se exigía un desembolso de 4 millones de euros. Si aceptábamos la tesis de unos, teníamos que desembolsar 4 millones de euros ya, depositarlos ya, y realmente otro defendía que no hacía falta hacer tanto desembolso para nada, ¿no? Con lo cual, estábamos ante una disyuntiva y para evitar eso se ha encontrado una tercera vía en la que solo tenemos que desembolsar, de momento, 989.000. Oiga, me parece que ha sido una gran gestión, tanto Del señor interventor, que ha encontrado una tercera vía, como de nosotros, que dijimos, no, esto vamos a intentar buscar otra solución, no lo llevamos a aquel pleno, no resolvimos aquella discrepancia y ahora concordamos en no tener que resolver una discrepancia y hacerlo por un importe que en este caso, pues hombre, hay que hacer un desembolso, queda bloqueado muchísimo menos dinero que quedaba antes. Creo que es una gran gestión. No voy a entrar más con el tema de la Plaza Bastos porque va a dar muchísimo que hablar esto. Esto no acaba aquí, porque ahora hay que empezar las obras. Sabe Dios si la empresa va a ir adelante con las obras, porque pueden hacer lo que hacen muchas empresas que dicen, no, es que esto ahora va a valer más. Esperemos que realmente la empresa haga la obra en el tiempo correcto y en el importe pactado. Esperemos que lo haga y todo bien, ¿no? Pero ya hablaremos, porque esto no va a acabar aquí. Obviamente, esperemos que la obra obviamente se haga. Pero un dato muy importante. Dice, presumía señora Geitos de que son los padres de esto. Si ustedes son los padres de este engendro. Porque realmente lo que tenemos que hacer ahora es resolver marrones que usted realmente diseñó, principalmente el partido PSOE, que es el que tenemos ahora mismo los placeros en una zona verde de la Alameda, que los tenemos que tragar debido a la feliz idea de los padres de este engendro, que es el Partido Socialista principalmente. Pero bueno, como esto va a dar mucho que hablar, que en eso no quiere decir, señor Arujo, que de hecho dé mucho que hablar, que usted tenga razón. Simplemente digo que esto da mucho que hablar, porque es un marrón que usted también nos metió. Bueno, pues vamos a votar entonces este punto, que es el 8.2. Señora Morenza, no sé si después, bueno, lo digo porque señora Morenza ha intervenido, pero hoy tiene que ausentarse del pleno, no sé si me lo digo ya para... Ah, la 4.3, perfecto, vale, muy bien. Pues nada, entonces vamos ahora a votar, por favor, el punto este de aquí, que es el punto 8.2, sobre esta modificación 6P/2019. Votos a favor, por favor. Votos en contra y abstención, ninguno, con lo cual queda aprobado por unanimidad. Que no es lo mismo que aprobado por unanimidad. Lo digo porque antes la señora Ajeito se esquivó con pres, no pasó nada. Cualquiera pode cometer un error. Bien, 8.3. Aprobación definitiva da modificación da plantilla do personal eventual do Concello de Ourense. Vai falar o señor secretario sobre este tema. Voy a leer el dictamen de la Comisión de Pleno, que dice que unha vez resueltas las alegaciones presentadas segundo votacións que constan no dictamen, na Comisión de Pleno por 5 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e do Grupo Municipal do Partido Popular e 5 abstencións do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal de Ciudadanos e do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, adopta o siguiente acordo. Dictaminar e levar ao pleno a seguinte proposta. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas por don Javier García Gago na representación da Confederación Intersindical Galega contra a modificación do cadro de persoal eventual publicado no Boletín Oficial da Provincia número 201 de data 9 de setembro de 2019, dado que a singular natureza do persoal eventual non fai necesario a aplicación dos grupos de clasificación profesional do personal funcionario de carreira establecidos no artigo 76 do Real Decreto Legislativo 5/2015 de 30 de outubro, por lo que se aprueba o texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público e o artigo 22 e seguintes do citado texto legal e, consecuentemente, a referida modificación é conforme á legalidade e desestimar a alegación presentada por don José Manuel Rodríguez Fernández no seu propio nome en representación da sección sindical do CSIF contra a modificación do cadro de persoal eventual publicado no Boletín Oficial da Provincia número 201 de data 9 de setembro de 2019, dando a entender a súa realización conforme a dereito e sendo a súa motivación exposta a debatida no Concello Pleno en sesión extraordinaria en sustitución da ordinaria do día 9 de agosto de 2019. E segundo, aprobar definitiva a modificación da plantilla de persoal eventual do Concello de Ourense aprobada inicialmente polo Concello Pleno en sesión de 9 de agosto de 2019. Bueno, empieza entonces presentando y defendiendo este punto del grupo de gobierno, el señor Miguel Caride, Democracia Ourensana, representante del grupo de gobierno. Cuando quiera, señor Caride. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Como ben acaba de expor o señor secretario do Pleno, con data 9 de agosto do 2019 foi aprobado inicialmente a modificación da plantilla do personal eventual. Presentáronse alegacións por dous sindicatos, CSIF e CIGA, e foron desestimadas con arreglo ás propostas e informes que figuran no expediente. En síntesis, para facer unha pequena glosa dos motivos da desestimación destas Alegacións e o motivo polo cual debe aprobarse hoxe definitivamente a modificación, hai que dicir que pola sindicato CSIF baséase a alegación no feito de que, tendo en conta que os acordos da modificación do personal eventual implican unha modificación de plantilla, han de seguir, según di o procedimento establecido no artigo 126.3 do texto refundido das disposicións legais vixentes, e entende, en base a elo, que se debe xustificar adecuadamente que se axustan os principios de racionalidade, economía e eficiencia mediante os antecedentes estudios e documentos que acrediten, como se deriva do artículo 90.1 da Lei Reguladora das Bases de Réximen Local. En base a eso, sostén tamén que se debe facer unha motivación do acordo polo cual se amplía a plantilla e que, como isto non se produxo, que estaríamos en presencia dun expediente nulo de pleno dereito por prescindir do procedimento administrativo establecido. Frente a isto, cabe dicir, en primeiro lugar, que cando se remite, cando o artigo 104 da Lei de Bases de Réximen Local establece que as modificacións que se fagan do personal eventual a posteriori do inicio do mandato supón unha modificación orzamentaria, non se refire a que se teña que seguir máis que o procedimento establecido para a modificación orzamentaria, sin que deba xustificarse os principios racionais de economía e eficiencia, entre outras cuestións porque o nomeamento de personal eventual é un nomeamento discrecional, tal e como ten señalado a xurisprudencia, e se non é preciso motivar o nomeamento, tampouco é preciso motivar o establecimento da plantilla. E iso porque o artigo 104 bis da Lei de Bases de Réximen Local, según a modificación introducida pola Lei 27/2013, o único que establece en relación cas plantillas do personal eventual é unhas limitacións, primeiro, de carácter obxectivo, determinando cales son as entes da administración local que teñen a posibilidade de contratar este tipo de persoal, e, en segundo lugar, establece o que é a adscripción deste personal eventual e as funcións que deben desenrolar, e, en terceiro lugar, establece un límite cuantitativo en función dos número dos habitantes do municipio. No caso de Ourense, a ser maior de 75.000 habitantes e menos de 500.000, correspóndelle ter unha plantilla de persoal eventual é equivalente ao número de concelleiros, isto é, 27. Polo tanto, desde o punto estrictamente xurídico, o que se está dicindo é que non é preciso xustificar máis alá porque xa hai unha determinación legal que establece como se conformará o número máximo de membros do personal eventual. En canto ás alegacións, en calqueira caso, tal e como se dice no informe elaborado por o xefe de Recursos Humanos en funcións deste concello, no pleno anterior, no que se fixo a aprobación inicial, houbo unha motivación, en calqueira caso política, que é a que se xustifica. E en ese sentido transcríbese no informe a intervención deste mismo concelleiro naquel pleno, no que xustificaba a necesidade política de contar con este personal. Tamén, como se indica polo secretario na exposición do punto, no informe da CIGA, nas alegacións da CIGA, entendían que, de acordo co artigo 12.5 do texto refundido do Estatuto Básico de Emprego Público, o personal eventual lle será aplicable no que lle sea adecuado a naturaleza da súa condición en réximen xeral dos funcionarios de carreira, e en base a eso entendía que con arreglo ao artículo 76 de dicho estatuto os grupos de clasificación profesional do personal funcionario de carreira debían figurar no acordo. Neste sentido, tamén se recolle unha sentencia do Tribunal Supremo que no seu fundamento xurídico terceiro, a sentencia 5501-2011, en un recurso a casación non que se dice claramente que o personal, en relación co personal eventual, a non exixibilidade na RPT de precisar os requisitos que poden ser libremente nomeados e cesados como personal. Non fai falta facer descripcións adicionais. Por lo tanto, dende o ámbito estrictamente xurídico está máis que xustificada a modificación da plantilla tal e como se aprobou inicialmente no pleno de 9. Concluyendo. Ah, ¿qué pasó? Se cortó de golpe. Se cortó de golpe, se cortó de golpe. Siempre dejamos un pequeño margen, pero ahora se cortó de golpe, no sé por qué. Ah, ¿quieres dicir algo más? Simplemente para rematar,. O debate de carácter político xa tivo lugar no pleno indicado anteriormente e como agora solo procede a aprobación definitiva, salvo que algún membro da oposición manifeste algo particular, reservo para a segunda intervención calqueira cuestión sobre o fondo político. Bueno, pues ahora empieza el turno de réplicas del Bloque Nacionalista Gallego. Luis Seara Fernández, cuando quiera. Señor Caride, vou intentar resumir todo o que dixo nese torrente de ideas e de procedimento administrativo. Basicamente sería, temos moitos compromisos, necesitamos contratar xente porque eses compromisos hai que cumplilos, necesitamos xente de confianza que sirva ademais de policía dentro do Concello, e entonces vamos ao número legal de membros que nos permite a lei e contratamos 13 persoal eventual máis. Bueno, esa é a realidade. Despois soltounos aí un rollo que me vai a disculpar, pero bueno, de algunhas cuestións xurídicas tamén lles falarei. Mire, no caso das alegacións da CIGA, a sentenza na que se basean, porque isto da lei é interpretable sempre, non? Na sentenza na que se basean para rexeitalas non é de aplicación porque existe normativa galega de aplicación ao caso concreto e o propio Tribunal Supremo na súa sentencia de 27 de marzo de 2013 dispón que tal normativa completa e realiza adicións á legislación básica e cando existe non se aplica a doutrina contida nesa sentenza, nunha sentenza de 22 de xuño de 2011 que vostedes invocan e que é a que están a utilizar para rexeitar a alegación. Xa que logo é de plena aplicación o artigo 31,1 da Lei 2/2015 de Emprego Público de Galiza, que determina que ao persoal eventual aplícaselle o réxime xurídico dos funcionarios de carreira e, polo tanto, a súa adscripción a subgrupos e a súa estrutura salarial. Para o caso das alegacións da CSIF, argumentan que o acordo é un acto político que non precisa motivación, cando en realidade, como vostede sabe ou debería saber, os actos políticos non existen no ordenamento xurídico actual e todo acto discrecional debe ser necesariamente motivado, tal como establece o artigo 35.1 da Lei 39/2015. Como lle dixen antes, vostedes, efectivamente, dentro da lei, contrataron ao personal que lles deu a gana, situáronse no máximo legal, acabaron convirtindo o despacho e o antedespacho da alcaldía no camarote dos hermanos Marx, pero de todas formas esa é a realidade e non o que vostede nos acaba de decir, que realmente a min costoume entender. Moitas grazas. Vamos con la siguiente intervención. Señor Araújo, llevamos aquí un pleno, un strike. Siempre habla el señor Seara y siempre habla el señor Araújo de momento en ambos partidos. Cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Eu fágome varias preguntas. Unha delas é como os gobernos anteriores conseguiron funcionar sin elevar ao máximo o persoal de confianza. Canto nos vai costar a autocaravana de Democracia Ourensana que fixo a campaña electoral? Van vostedes contratar nese personal eventual o robot que tiñan na campaña electoral? É un dos membros da plantilla. Isto que sona broma, que o digo de forma irónica, poderíamos facer unha proba. Se vostedes collen <clears throat> unha fotografía ou fotografías ou vídeos da campaña electoral das eleccións municipales e ven quenes estaban traballando na Rúa do Paseo durante a campaña electoral, van vostedes e en agradecemento se lles contrata no Concello de Ourense, non porque sexa necesario, sino en agradecemento. Si vostedes collen o séquito que acompañaba o Partido Popular na campaña das eleccións municipales e van a esa ampliación de plantilla, atoparanse as persoas que iban no séquito do Partido Popular. Pero o certo é que o Partido Popular hasta ahora arreglouse con menos persoal. Pero ahora, seguindo o xogo de Democracia Ourensana, tamén deciden ampliar para gratificar a persoas que lles axudaron. Canto nos vai costar a autocaravana? Vainos costar 2.144.000 euros mínimo a todos os ourensáns esta ampliación de persoal. Vamos a pagar por autocaravana, que mellor houbera sido que a pagáramos entre todos, mellor houbera sido que lle hubiéramos feito a campaña gratis a don Gonzalo Pérez Jácome, máis de 2.144.000 euros que vamos a ter que pagar de forma legal todos os veciños de Ourense para que don Gonzalo Pérez Jácome teña, xunto co Partido Popular, un montón de bocas agradecidas traballando, perseguíndonos ao resto dos membros da corporación, que xa nos persiguen nas redes sociales, e xa nos insultan nas redes sociales baixo perfiles moitas veces falsos, eh? Básicamente para eso, ou para acompañar ao señor alcalde en calquera dos desplazamentos que faga por a cidade, porque realmente esta plantilla non vén a solucionar os problemas do concello. Os problemas do concello solucionaránse no momento que haxa un aumento da plantilla en cada un dos departamentos que tan escasos están de persoal. Pero o persoal de confianza, xa o li a lei que non poden facer funcións que fan os funcionarios de carreira. Don Miguel Caride acábanos de hipnotizar a todos con esa, se lle nota a vostede na súa profesión que está acostumbrado a soltar un montón de cuestións de carácter legal nas que seguramente ten razón e nos hipnotiza a todos, pero aquí o trasfondo é outro, é o trasfondo político, e é como vostedes, tras ese discurso tan legalista, camuflan pagarlle os favores a todos os que traballaron na campaña das municipales, tanto dun lado como do outro. E iso vainos costar, ao final deste mandato, 2.144.000 euros mínimo. A maiores, o que xa nos convenceron no pleno pasado do novo director de Recursos Humanos, que non lle valía a ficha que existía, senón que hai que lle pagar como mínimo 20.000 euros máis para colocar nel a calquer amigo ou enemigo. É todo bastante previsible nesta corporación, igual que previsible é a seguinte loita que vai ter o señor alcalde, que xa nos anunciou co mercado de abastos, que vai ser ir a por a empresa adxudicataria da obra. Acábanos de anunciar, eu díxenllo antes, non teño aquí unha bola, pero díxenlle antes que habería algunha excusa para empezar a boicotear a obra da Plaza de Abastos. E o señor alcalde, en ese empeño que ten aquí de intervir en todos os puntos do orden do día, acábanos de anunciar que xa veremos que pasa coa empresa. Xa veremos si é capaz a empresa e tempo ao tempo xa veremos que vai a pasar. De momento, anúncianos que vai intentar boicotear a obra da Plaza de Abastos e agora tráenos unha proposta que vai nos costar máis de 2 millóns de euros para contratar a un montón de amigos. E o que non podamos contratar aquí, mandámoslo pa Diputación. Xa o temos negociado co Partido Popular que aquel que non se poda contratar no Concello de Ourense, amigo, enemigo, novio ou novia, mandámoslo pa Diputación. Esa é a política de persoal que se está aplicando ahora mesmo dentro do goberno do Concello de Ourense. Gracias, el hombre de paja, mintiendo. Yo no, dice, ya anuncié yo que iba a boicotear lo de la Plaza de Abastos. Simplemente dije que la empresa tiene que cumplir con lo que está escrito. Si no cumple, quien incumple es la empresa, no nosotros. Pero sigue utilizando las mentiras constantemente, algo realmente impresionante. Nos habla de que vamos a meter aquí a personas afín cuando realmente son puestos de confianza que en el momento que nosotros nos vayamos se tienen que marchar. Y lo va a decir una persona que fue responsable de meter junto al Partido Socialista, pues no personal eventual, sino funcionarios que se quedaron aquí toda la vida en este concello que lo estamos pagando. De forma que si usted ahora ha echado las cuentas multiplicando por 4 años de lo que pueden costar, eche usted las cuentas de la gente que empleó usted del Partido Popular y el PSOE que les eche de lo que entraron en el PSOE, que en la última tacada del PSOE en el año 2008 creo que entraron 100, multiplique esos sueldos y te salen a más de 100 millones de euros. Más de 100 y pico millones de euros, eso sí que es la leche. Además, se quedan ahí toda la vida. Realmente lo que es grave es realmente quedarse aquí enchufado para siempre. Eso sí que es realmente engañar a los ciudadanos. Pero bueno, le seguiremos después con ese tema. En cualquier caso, me hace la gracia porque dice también lo de perfiles falsos. Usted no tiene más que ir al Facebook de Democracia Ourensana, que es el Facebook político con más actividad de Galicia, en comentarios, y son todo trolls y haters que vienen a nosotros. Nosotros no vamos a ningún lado. Y a mí me llama la atención, pero digo yo, ¿pero por qué vienen a nuestra página si no son de DO? Nosotros nunca vamos a las páginas de los demás. Nunca me hubiera estado escribiendo a nadie en las páginas suyas porque primero no tiene ningún interés y porque a mí me parece absurdo, si no eres de un partido, ir a escribir a esa página. Pero la de DO vienen todos, eso es lo que realmente me llama la atención. Y luego me hace gracia una cosa porque dijo una frase muy interesante, para no esperar para el final. Dice, ¿cómo pudieron funcionar los demás gobiernos? ¿Cómo pudieron funcionar los demás gobiernos sin haber contratado a tanto personal eventual? ¿Cómo pudieron funcionar? Bueno, yo te lo explico. Para empezar, no funcionaron, no funcionaron. Es que estás diciendo que cómo pudieron funcionar. Es que los últimos no funcionaron. ¿No ves que tenemos presupuestos sin hacer desde el año 2014? Desde el año 2014, cuando estuvo aquí el PSOE el último año, ya fue un caos del PSOE. Bueno, vamos a seguir ahora con el Partido Socialista, que va a hablar, no sé quién va a hablar por el Partido Socialista. Ah, el señor Wilson Jones. Cuando quiera. Gracias, alcalde. Bo día. Seguindo un fío do que acaba de decir o señor Araújo, non son 2.144.000, son 2.144.281 euros, exactamente. E non son se cubre o máximo de cupo dos 27, sino que é verdad, vai vir directores xerais e non só eso, sino 50 e tantos abogados, arquitectos, aparelladores Eso vai ser a austeridade do actual Concello. Por iso a primeira crítica é precisamente esa, que isto é un despilfarro absoluto. Por iso vamos a votar en contra, lóxicamente, o Grupo Municipal Socialista desta proposta. E ten varias vertientes nas que non podemos estar de acordo. O señor Caride encheu a súa intervención de razonamentos xurídicos, non? Pois voulle replicar un pouco a tales razonamentos xurídicos. Primeiro lugar, porque, efectivamente, o nomeamento e o cese de persoal eventual é discrecional, pero a creación non. A creación non é discrecional. A creación ten que estar motivada, sí, porque da discrecionalidade se pasa entón á arbitrariedade. Eso é cousa distinta. En este caso, máis aló do que vostede dixo no anterior pleno, que se reproduce literalmente no informe no que se desestiman as alegacións, non hai motivación alguna. Eu podo ler, porque é un extracto literal do que vostede dixo naquel pleno, cal foron entonces as motivacións que levaron a este consistorio, a este, perdón, a este equipo de goberno a aumentar de tal xeito o nomamento e o número do persoal eventual. Di nun párrafo, e vou ler textualmente, non? É certo que para desenvolver a parte administrativa, como administración pública, requírese de persoal e sabemos todos as carencias que temos neste concello carentes de persoal. Pero si o persoal eventual non pode facer tarefas administrativas. É que esta é a primeira, vou utilizar a palabra do señor alcalde, a primeira falacia, si me permite, señor alcalde, vou utilizar a primeira falacia. Non pode desenrolar tarefas administrativas, co cual esa é a primeira motivación que falla. Pero sigo lendo, e vostede di, en segundo párrafo, transcrito literalmente no informe proposta, dice, as tarefas de desenvolvemento político, aquí se está falando de persoal eventual, poden ser de diverso tipo, desde asesoramento xurídico, técnico, económico, enxeñería, pero que tampouco poden facer esas actuacións o personal eventual. Ou é que van a facer as actuacións da asesoría xurídica do Concello? Ou que van a facer actuacións do persoal da rama económica do Concello? Ou que van a suplir os enxeñeros do Departamento da Concellería de Urbanismo e Infraestructuras? Por tanto, tampouco me vale como motivación. E despois, efectivamente, ao fío do que decía o señor Seara, vostede escúdase ao final e que como é un acto político e non xurídico, pois entón parece que non ten que ter un certo control. Mire, a figura, voume espallar moi poquiño porque son temas xa máis xurídicos. A figura do acto polítixa vén do dereito público francés do século XIX. E transcribiuse aquí durante a final do século XIX e tamén estaba perfectamente recollida e admitida na Lei de Xestión Contenciosa do ano 56. Pero claro, era época franquista, donde claro, o poder político non tiña que ter ni... No, sí, señor, vai á exposición de motivos da Lei 56 e aparece así pero despois veo a lei do 98, donde tira por terra a doctrina do acto político e din que non pode haber prácticamente ningún acto político salvo en temas moi específicos, temas conflitos constitucionais, etcétera, etcétera. Pero o resto dos actos da administración pública, especialmente da local, non son actos políticos porque dende que un acto ten trascendencia xurídica, este acto ten, porque ten trascendencia no orzamento, presupuesto, no orzamento do concello, ten influencia na estructura do persoal, ten efectos xurídicos e, por tanto, ten que estar motivado e, por tanto, suxeito ao control xurisdiccional. De acordo? Entón, non me vale esa motivación. Por tanto, este nomamento de persoal eventual é absolutamente carente de motivación. E, efectivamente, claro, se decía tamén que non tiña que ter ese persoal unha estructura retributiva perfectamente detallada e unha subclasificación porque había unha sentencia do Supremo no ano 2011. Bueno, señor Caride, sabe vostede máis que eu. Non só que as leis cambian, a veces os criterios do Tribunal Superior, e non digamos Supremo, tamén mudan, e mudan porque as circunstancias cambian ou porque as leis cambian. Esa sentencia do Supremo do ano 2011 non se pode aplicar. Non se pode aplicar porque o Tribunal Supremo no ano 2013 din que cando hai normativa autonómica que exixe. É certo que decía o señor Seara, que exixe que ao personal eventual se lle apliquen as mismas medidas, salvo, lóxicamente, os temas de concurso, que non é o caso, entón hai que aplicar, hai que ter un razoamento. Concluyendo. Perdón, xa acabo, señor alcalde. Unha estrutura salarial e un complemento retributivo. Bueno, deixarei para a segunda quenda o que é a crítica puramente política. Nada máis, gracias, señor alcalde. Me llama la atención que con lo claro que tienen jurídicamente que esto no es legal, tanto el Bloque como el señor Wilson Jones del PSOE, ¿por qué no hicieron alegaciones en el tiempo estipulado? Me lo puedes pedir en el segundo turno. O sea, tienen tan claro que esto es ilegal y no hacen alegaciones. Vaya responsabilidad de grupo municipal. Joder, qué cosa más rara. Hombre, ¿cómo aquí? Aquí no lo puedes frenar. En el debate político no puedes frenar. Si nosotros sabemos que algo es ilegal, nosotros automáticamente lo intentamos frenar. De facto, de fuerza, no simplemente quedarnos para el debate jurídico. Dice el señor Juinos que lo intenta frenar aquí en el debate político. No, hombre, si es ilegal lo puedes frenar de otra forma, pero me llama la atención. Y luego, señor Seara, gracias por utilizar mis palabras, porque la primera persona que dije yo que aquí no hay sitio suficiente para trabajar y que esto es el camarote de los hermanos Marx, fui yo. Y veo que a usted que le gustó el ejemplo y lo utiliza constantemente. Vamos ya con el segundo turno en este tema superinteresante, políticamente, ideológicamente, el incremento de personal eventual en la Diputación, perdón, en la Diputación, en el Concello de Orense. Y básicamente es lo mismo, básicamente es lo mismo. Ah, me llama la atención un dato, antes de pasar al señor Caride, y este es muy importante, señor Wilson Jones y señor Seara, perdón, señor Seara no, señor Araujo. Realmente yo alucino cómo echan los números, o sea, ¿en manos de quién estamos? Cuando yo dije aquí que este señor ganaba 2.000 euros, como también el señor Araujo, líquidos al mes, salió el señor Villarín diciendo, miente, pero bueno, mentís algo escrito, es una chorrada. Y ahora ustedes han hecho el cálculo al dedillo, el señor Wilson Jones, es para alucinar, hace el cálculo de lo que va a costar este incremento sin saber en qué mes se va a empezar. Lo ha hecho calculando 48 meses. 48 meses no se puede, porque ya han transcurrido 6 o 5. Vaya criterio que tiene usted. Ha dicho 2.148.000 y ha dado la cifra exacta. Y lo ha calculado multiplicando por 48 meses. Tendrá que permutarlo por 40, 41, 39, que es lo que resta de mandato cuando se active. Aún no se va a activar. O sea que vaya forma de hacer los cálculos. Sin saber cuántos meses quedan o cuántos meses se va a activar, ya dice lo que va a costar. Fíjese qué criterio tiene. Pero además a otra cosa. En caso de que contabilizara los meses correctos, nunca serían 2.148.000. Fíjese esta gente en manos de quién estamos. Porque se han olvidado de computar la seguridad social, con lo cual es más dinero, hombre. Hágalo bien. Si quiere criticar, critique bien. No son 2.148.000 si fueran 4 años. Sería más, casi 2.600.000, porque hay que meter la seguridad social. Lo que pasa que a lo mejor, como usted nunca pagó una nómina, no sabe lo que es pagar la seguridad social. Por favor, ¿cómo se puede omitir ese gasto? ¿Cómo se puede omitir ese gasto? Bueno, vamos ya con el segundo turno, que es el señor Caride. Segundo turno, 4 minutos. Gracias, señor alcalde. Eu sinto enormemente ter botado esa chapa, pero resulta que a min me informan e me din que como isto é un órgano resolutivo, aparte de vir aquí a discutir, falar do sexo dos ángeles, porque muchas veces o que se fala é de todo, este é un órgano resolutivo e hai un procedimento de modificación de plantilla que supón un procedimento de modificación orzamentaria e hai unhas alegacións e me din que o pleno ten que resolver esas alegacións e se teñen que votar. Evidentemente, as alegacións son de contido xurídico e hai que traelas ao pleno. Eu sinto pois, ter, insisto, botado unha chapa xurídica. En cualquier caso, non vamos a entrar en debates xurídicos, sobre todo co señor Wilson Jones, co que teño debatido moito, porque aparte de ser un gran abogado, un gran amigo profesional, e temos discutido, nin co señor Seara, pero bueno, hai unhas cuestións xurídicas que sí, un apuntamento que non podo deixar pasar por alto, e é o erro no que cometeron dicindo que non é aplicable esa sentencia porque hai legislación autonómica. Mire, hai unha cousa que se chama principio de competencia que regula a Constitución española, e non vou dar máis chapas xurídicas. No principio de competencia da Constitución española, o artículo 149 reserva a competencia do Estado no seu párrafo, no seu número 18, as bases do réximen xurídico das administraciones públicas e el régimen estatutario de sus funcionarios. É dicir, é perfectamente aplicable a legislación estatal. Outra cousa distinta é que se modele con legislación autonómica, pero o que é a base do réximen estatutario dos funcionarios públicos e a base de administración xurídica da administración local é competencia regulada por normativa estatal é interpretada polos tribunales con arreglo normativa estatal con independencia da influencia que poda ter no ámbito dunha comunidade autónoma, pero hai certas bases que non se poden superar. En calqueira caso, non vamos a entrar nestas disquisicións, están as propostas feitas. Presentadas polo jefe de servicio personal, están dictaminadas na comisión de pleno e o que procede aquí é, en base a eso, votar. Ben, en canto ao resto, este é un debate xurídico que xa tivo lugar. Non vamos a volver ao mismo debate. Simplemente recordar que é unha ampliación en abstracto da plantilla, todavía non se nomeou personal adicional eventual con ocasión desa ampliación de plantilla. Este personal eventual non só se refire ao personal do equipo de goberno, senón tamén o da oposición. Polo tanto, todo o personal eventual que ten o Partido Socialista, o BNG e Ciudadanos, é personal que entra dentro deste bolseiro. E xa por último, señor Araújo, a mí me sorprende que diga que basta mirar quen estuvo na Rúa do Paseo traballando para o partido e velo agora colocado. Coño, e non está tamén colocado o resto da xente que traballou no resto dos partidos, ou que non somos especiales, ou temos algún tipo de tara que nos diferencie dos demais, cando todo o mundo de toda a vida, o primeiro que se fai é colocar a xente do propio partido, ahora veñen ustedes a criticar que nós fagamos o que fai todo o mundo, todos os partidos políticos habitualmente. Non lle encontro lógica. O normal é que se se chama de confianza, pois se achegue a xente de confianza. Eu non critico que vostede coloque a unha persona do seu partido, nin o BNG, nin o PSDG. A min paréceme absolutamente normal que para facer esas tarefas de asesoramiento especial, que non necesariamente non están vinculadas aos cargos públicos, están vinculadas aos cargos políticos. Eu en ningún momento falei de acto político como xustificación. Estou referindo a que, evidentemente, dende o punto de vista xurídico administrativo, o acto político non conta, pero conta á hora de xustificar o debate político, que é o que me refería que pasou no anterior debate. Nós colocamos a xente que dá a nosa confianza, como vostedes colocan a xente da súa confianza. É dicir, eso non ten por que ser obxecto de ningunha crítica, é o que se sempre se veu facendo. Xa lle dixen no anterior debate, remato, millor colocar eventuales que colaboren connosco que non meter interinos que se queden permanentemente no Concello unha vez que remate a legislatura. Vamos ya rematando, bueno, rematando no, quedan tres intervenciones de este segundo turno. Entonces ahora es el señor del bloque, Luis Seara Fernández, cuando quiera. Moi brevemente, porque o debate xa se deu no pleno pasado. De 14 a 27, eu que non son de matemáticas, van 13. Efectivamente, había 14 persoas como persoal eventual que estaban orzamentadas e estaban xa recoñecidas na RPT do pasado mandato. Vostedes o que fixeron foi incrementar noutras 13, efectivamente, dentro das posibilidades que o marco legal lle ofrece, pero pasaron de 14 a 27. E non foi tampouco ningunha novidade, porque eso xa o anunciaron cando empezamos, bueno, cas primeiras negociacións para falar da composición dos grupos, etcétera, etcétera. Por tanto, non é ningunha novidade, non? Eso ten un sobrecoste, nós xa dixemos que era absolutamente inasumible por parte do Concello, pero é que ademais o persoal que vostedes contratan está desenvolvendo tarefas para as que non teñen competencia e en moitos casos convertíndose en auténtica policía política, en auténtica policía política. E iso é absolutamente inadmisible, absolutamente inadmisible. Efectivamente, o persoal de confianza é de confianza e os grupos pois escollen a xente que está no seu entorno, solo faltaría, claro. Eu non vou a ter na oficina do bloque unha persoa do Partido Popular ou de Democracia Ourensana. Pero outra cousa é o papel e o traballo que desempeñan esas persoas. E iso é absolutamente cuestionable e criticable, independentemente do gasto que eso orixina, porque vostedes viñeron aquí e fartáronse de falar de que tiña que ser un goberno eficaz, eficiente, con menos burocracia, porlle coto ao despilfarro, e ao final acabaron facendo xustamente o contrario. Porque teñen moitos compromisos que cumplir e ao final acábanse convertendo nunha oficina de colocación. Vostedes son unha oficina de colocación, que xogan ca xente, por certo, en función de si cuando me interesa e cuando non me interesa. Por lo tanto, esa é a cuestión que vimos a debatir. Da cuestión xurídica, eu creo que quedou meridianamente claro que a legislación que é de aplicación é a legislación galega, e despois tamén quedou meridianamente claro, porque eso sí que non o dixo, señor Caride, é que un acto político é absolutamente inxustificable porque non se contempla no noso ordenamento xurídico a día de hoxe. Polo tanto, eso sí que estaría ben, non o aclarou, pero incluso lle damos a posibilidade de que o volva a aclarar e lle cedemos un novo turno de intervención por a nosa parte. Moitas grazas. Penúltima intervención del señor de Ciudadanos, el señor José Araújo, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. A política de persoal eventual deste goberno municipal é moi peculiar. Xa o denunciaba a CIGA fai poucos días que había persoas sin dar de alta na Seguridade Social traballando na alcaldía. No pasado pleno vivimos unha experiencia singular, é que preguntamos ao señor alcalde para quen traballaba a persoa que hoxe tamén está no salón de plenos, que manipula a cámara, e díxonos que hasta onte traballaba para o Concello de Ourense. Descoñecemos si ese día estaba asegurado en algún lugar, porque lle preguntamos expresamente si estaba asegurado en Democracia Ourense, perdón, en Auria Televisión, que vén sendo o mesmo, e non o afirmou. Hoxe afirmamos aquí que o persoal eventual vai a costar 2 millóns de euros mínimo, 2 millóns de euros máis que o que costaba o persoal eventual anterior. O alcalde afirma que vai a costar moitísimo máis, porque está mal calculado, non sabedes calcular, non incluístedes a Seguridade Social, vainos costar moitísimo, moitísimo máis. A ver, non sei que grado de tolerancia ten a sociedade ourensana para asumir todo este tipo de cuestións. Eu quero pensar que chegado o momento nos colocarán a cada un no seu lugar, porque me parece increíble e inasumible que se trate con tan pouco respeto e con tanta chulería unha cuestión que afecta directamente aos bolsillos de todos os veciños e veciñas. Pensen o que poderíamos facer con 2 millóns de euros en este concello en materia social, en materia de transporte, cantos autobuses poderíamos comprar, en materia de infraestructuras, en todas as áreas do concello, en materia cultural, máis de 2 millóns de euros que vai a gastar este goberno para levar o máximo, que parece ser que lle permita a lei, o persoal eventual. E o señor alcalde falla o subconsciente cando di é que os anteriores funcionaron mal porque non tiñan tanto persoal eventual. Así funcionaron. Está dicindo que con este persoal eventual van a funcionar mellor e di, porque, mire usted, non están feitos nin presuposto, nin están feitas un montón de cousas. Pero claro, é que o persoal eventual non pode elaborar unhos presupostos. O señor alcalde non lle está dedicando o tempo que lle ten que dedicar ao Concello de Ourense, desaparece constantemente do Concello, a pesares de ter dedicación exclusiva, iba a introducir ese debate dentro do salón de plenos, finalmente esquivouno, pero o certo é que non está no Concello. Ás probas me remito, o día que se celebra o patrón da Policía Nacional, o señor alcalde non está no acto da Policía Nacional, a pesares de ser un día importante, e, sin embargo, o Partido Socialista o cacha aparcado en carga e descarga en outro lugar da cidade, evidentemente non estaba na alcaldía. Metemos un montón de asesores que teñan entretido ao Concello, xa hai moitos funcionarios que se empezan a preocupar porque hai un montón de asesores que dunha forma temeraria preguntan por datos incluso confidenciales, intentan averiguar cuestións que non lle compete a este persoal de confianza. Bueno, o do camarote do que facíamos referencia se vai quedar pequeno comparado como se vai a desenvolver esta cuestión do día a día do Concello de Ourense. A cousa promete. E eu pediríalle ao señor alcalde, si pode ser, que dentro dese persoal eventual, e xa que intervén en todos os puntos do orden do día, si nos podería aclarar hoxe precisamente para quen traballa o Cámara de Auria Televisión. Primero no es de tu incumbencia, pero si quieres pregúntale o denúncialo a la Seguridad Social, como ya creo que ya hicieron algunos de tus compañeros. Pero en cualquier caso, ¿a ti qué te importa? ¿A ti qué te importa dónde trabaja este señor? Yo te voy preguntando a ti cuando con la gente dónde están asegurados. ¿A ti qué te importa dónde trabajan? Preocúpate del ayuntamiento y pregúntate por qué no hiciste nada en los últimos 4 años, que infraestructura está totalmente parado porque tú eras el responsable y no hiciste nada. Eso es lo que tienes que preguntar. Mira, utilizas mentiras constantemente. Primero, yo no dije que el anterior gobierno no funcionara porque no tuviera personal eventual suficiente. Yo dije Hice referencia a tu pregunta capciosa. ¿Qué dijiste? Hice referencia a tu pregunta capciosa. Te trato como considero. Si quieres, pues me denuncias. Entonces, hice referencia a tu pregunta capciosa. Y en esa pregunta capciosa tú dijiste, ¿cómo no pudieron funcionar sin mantenimiento puntual? Yo te dije, es que no funcionaron. Con esto no te estoy diciendo eso. Bueno, puedes decirte lo que quieras. Y respecto del coche, me hace gracia la referencia que tiene del coche, porque dice, oiga, el señor Jácome no estaba en el ayuntamiento porque el coche estaba aparcado en la calle Concordia. Pero ¿qué pasa? Yo tengo, donde esté el coche, tengo que estar yo siempre. Fíjense cómo razona este señor. Donde está el coche, tengo que estar yo siempre. Pues así actúa este señor. Vaya forma de razonar. Vamos ahora con el último turno, que tiene el señor Wilson Jones, el último turno. Pero un dato, antes dije, dije, oiga, a lo mejor usted nunca pagó una nómina. Dije a lo mejor, porque yo no conozco realmente su actividad privada para saberlo o no. En cualquier caso, el señor Jones dijo, sí he pagado. Pues efectivamente, yo me quito siempre los sombreros, me quito siempre el sombrero ante las personas que trabajan en el sector privado, con lo durísimo que es trabajar en el sector privado y tienen que pagar nóminas. Así que realmente me quito el sombrero ante la gente que realmente que vive del sector privado. Señor Wilson Jones, su turno cuando quiera. Grazas de novo. Sí, efectivamente, paguei nóminas e bueno, acepto as explicacións que acaba de dar. Antes, cando daba os datos, xa incluía o 32,60% da Seguridade Social, que é o mesmo porcentaxe que viña arrastrándose dende outro mandato. E sí, é certo, non son 48 meses, tampouco son 40, porque levamos 3 meses e medio, pode ser 44, nin para vostede nin para min, de acordo? Ben, xa para entrar no fondo do debate político, nós temos claro unha cousa, que este incremento do personal eventual o que manifesta é unha incapacidade e ineptitude do actual equipo de goberno, porque, repito, si ese persoal eventual, ese incremento, non vai poder desenrolar tarefas administrativas, senón puramente políticas, entón, se eu teño que redoarme de tanto asesor político para que me asesore en todo, a mellor que o problema o teño eu. Antes tamén, aquí saíu a colación varias ocasións si o PSOE había metido aquí máis de 100, 100, o sea, o siguiente pleno seguramente son 200. Pero aquí non escoitei nin unha sola crítica por parte de xente tanto do Partido Popular como da Comunidade Ourensana, e, por certo, tanto o señor Caride como o señor Ojea, como o señor Pumar, está na Diputación, da recente sentencia que bota abaixo 69 nomeamentos de concurso interno na Diputación. Ni unha crítica. Ah, non hai nada que decir. Non hai nada que decir. Bueno, pois perfecto. Por último, para rematar xa, vou ler simplemente tamén unhas liñas que chamaron a atención na páxina de Democracia Ourensana, que din: justicia garantista ou paralizante. Como din os yanquis, porque é moi proclive a estas refraneiros ou citas yanquis, too much east is west, de todo o que está demasiado al este es oeste. Entón quero preguntar si cando Democracia Ourensana ía unha e outra vez á xustiza a denunciar todo o denunciable, si a xustiza era garantista ou era paralizante. Si só a xustiza paralizante é ahora, si a sentencia do Tribunal Supremo de Galicia que revoca os 69 nomeamentos na Diputación, eso é xustiza garantista ou paralizante, porque xa non o sabemos, xa non o sabemos. Nada máis, vamos a votar en contra. Bien, antes de votar, unas pequeñas reflexiones rápidamente. El personal de confianza, mucha gente no entiende lo que es, mucha gente cree que son asesores y realmente no son asesores, no es gente que está para dar consejos, gente para hacer trabajos varios, que efectivamente, como tienen razón algunos, hay trabajos propios de los funcionarios que realmente no pueden hacer. Pero el otro día me ponía un ejemplo alguien muy claro, ¿no? Nosotros no tenemos chofer porque entendemos que un gobierno municipal hay vías que salen mucho más barato que tener un chofer pendiente, pero yo entiendo perfectamente que muchísimos políticos tengan un chofer y que tienen que ser chofer de confianza. Tiene que ser personal de confianza. ¿Por qué? Porque en el coche oficial vas hablando temas que no pueden oír quien no sea de tu equipo de confianza. ¿Por qué decimos esto? Porque el hermetismo 100% no existe. Aquí ha habido gente en registro que cuando se entregaba un papel por registro se mandaba ya por WhatsApp al Partido Socialista, al partido del PP o a Ciudadanos, a quien fuera. Es decir, el auténtico hermetismo es mucho más difícil que se produzca cuando son funcionarios que realmente no son gente realmente de confianza. Por eso el personal de confianza es realmente fundamental. Pero yo aquí voy a decir algo muy, muy importante. Uno, nosotros no nos consideramos enchufes. Enchufes es lo que hizo el PSOE o lo que hicieron otros partidos, que es meter a gente que se queda aquí de funcionario o de falso funcionario, de funcionario temporal, lo que quieran, le llaman funcionarios interinos, durante toda la vida. Eso sí es una traición y una puñalada al erario público. Ahora, venir como se hace en cualquier equipo profesional, con tu staff, pues nosotros estamos totalmente a favor de esto y voy a explicar por qué. Primero, a mí me llama la atención que ustedes, Ciudadanos, Bloque y Partido Socialista, no cuestionen que aquí había 14 14 personas de confianza ya en plantilla. No lo cuestionaron nunca. Oiga, según su criterio, esos 14 son enchufados. No cambien el criterio. Son unos asquerosos enchufados, entre comillas. ¿Por qué? ¿Por qué son unos enchufados los que van a entrar ahora y los 14 que había antes no? Le digo por qué. Porque ustedes están utilizando lo que se llama falacia antiquitatem. Lo que ocurre hasta aquí, lo que ha ocurrido hasta la historia es correcto. Y solamente criticamos lo nuevo. Oiga, esto es una aberración. A mí yo esto lo entendí perfectamente ya hace años. Yo, como bien dice el señor Vilarín, yo soy una persona sin estudios. Y cuando llegué a Estados Unidos, en mi más tierna infancia, llego allí y me enteré que había un examen para acceder a la universidad. Pero claro, el examen para acceder a la universidad en España, ¿saben qué? Hay que tener cumplidos 25 años. Y en Estados Unidos, con 18 años ya se puede hacer. Y claro, es cuando uno reflexiona y dice, joder, es que es verdad, ¿por qué en España ponen el límite de 25 años para hacer el acceso a la universidad? Si tú eres un tío listo, ¿por qué vas a esperar a los 25? ¿Por qué no lo ponen a los 24, a los 23, a los 22, a los 21, a los 20? ¿Qué cosa más absurda? Pues este es el debate de aquí. ¿Dónde es lo correcto que 14 asesores es lo correcto? ¿Por qué no uno, o dos, o tres, o 27? Segundo, nosotros vamos aquí a meter el máximo que permite la ley. Si ustedes creen que es injusto, Partido Socialista, cambien la ley, impidan que ayuntamientos como el de Ourense tengan 27 personas eventuales. Si lo consideran tan injusto, cambien la ley, que son ustedes los que pueden hacerlo, no nosotros. Nosotros simplemente vamos a hacer lo que la ley nos permite hacer. Y le voy a decir algo más, mire, esto va a costar al Ayuntamiento de Ourense, si es un incremento de 13 personas, va a costar un dineral. Claro que va a costar un dineral. No es gratis. La gran pregunta es si van a ser buenos para Orense o no. Vamos a ver en este mandato si lo ponen bueno o no. ¿Cuál es mi visión? Mi visión es una visión muy yankee, muy de la empresa privada, pero que la empresa privada es lo mismo decir que un equipo deportivo. Porque un equipo deportivo tú llegas y funcionas como la empresa privada. Hay que hacer esto, esto y esto, dentro de la legalidad. Pues sería ideal llegar aquí con un staff de 13, 27 o 30. Es más, ahora vamos a contratar a funcionarios temporales por programa durante 2 o 3 años. Ojalá se pudiera contratar todo personal eventual y que no fueran temporales. ¿Por qué? Porque con tu propio equipo se trabaja muchísimo mejor. No digo con tu propio equipo de tu gente, de amiguismos, de amigos, no. Hablo con la filosofía de un equipo deportivo, de una empresa privada, o lo que me decía el otro día una persona, me decía, la Guardia Civil es el mejor cuerpo de policía de España. ¿Por qué? Porque funciona como el ejército. Funciona como el ejército. Es decir, dentro de la legalidad, pues como un equipo deportivo, se da una orden y se cumple. Aquí ustedes saben, yo he criticado mucho el sistema funcionarial, pero no critico los funcionarios, se puede decir algo más y ya termino el debate. Si funciona bien este concello, no, que no funciona bien. Si algo funciona en este concello, es gracias a que hay unos funcionarios que, pudiendo ser vagos, deciden no serlo, porque es gente altruista. Entonces, me llama la atención cuando hay funcionarios que, pudiendo pasar de todo y yendo muy despacio en cada trámite, deciden currar. Y me quito el sombrero ante esos tíos. Por eso funciona este ayuntamiento. ¿Por qué? Porque aunque hay funcionarios vagos que se escaquean, hay otros que sin realmente estar obligados por ley a currar al tope, lo hacen. Y yo me quedo realmente pasmado con estos funcionarios que realmente son impresionantes. Entonces, si funciona bien es porque algunos funcionarios deciden hacerlo porque podrían hacer eso, lo que llaman de brazos caídos o de bolis caídos, no sé qué. En fin, lo importante de este incremento que hoy hacemos, que va a ser personal de confianza, es si va a ser bueno al cabo del mandato o no. Si hacemos un mal mandato, esto es carísimo y es una estafa. Si hacemos un buen mandato, compensa, obviamente. Nada más, vamos ya a votar en este punto, con lo cual es el punto 8.3. Votos a favor. Votos en contra. Abstenciones 0, con lo cual queda aprobado este punto. Y nos vamos ya con el punto 8.4, es el último punto en el que Ana Morenza estará en este pleno porque tiene que marcharse, pero va a hablar ella. Y primeramente, como esto de aquí está sin dictaminar, tenemos que votar, un segundo por favor, que está sin dictaminar y hay que votar la rectificación si quieren en el orden del día. Entonces, la inclusión en el orden del día. Entonces, vamos a primero votar esta inclusión en el orden del día, por favor. ¿Votos a favor? El PSOE no sabe qué hacer. Bueno, dos. Votaron dos del PSOE a favor. ¿Votos en contra? No. Y abstención? Fixeron unha escabechina aí que non se sabe o que votaron. Bueno, hubo siete del PSOE que se abstuvieron, al parecer. Dos que votaron a favor y siete que se abstuvieron. Bueno, pues queda incluído no orden del día y para el señor secretario en este tema. Cual señor secretario quiera. Proposta da concelleira delegada de Facenda. Aprobada pola Xunta de Goberno Local do Concello de Ourense en sesión extraordinaria e urxente celebrada o 30 de setembro de 2019 o proxecto de modificación orzamentaria 2MCMD 2019 Do Consello Municipal de Deportes utilizando a figura dos suplementos de crédito e a súa posterior elevación ao Pleno da Corporación para a súa eventual aprobación, corresponde a esta concelleira delegada impulsar a tramitación deste expediente, polo que, consonte disposto no artigo 13 das bases de execución do orzamento, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación orzamentaria dos orzamentos do Consello Municipal de Deportes utilizando a figura dos suplementos de crédito de acordo co siguiente contido. Créditos que se adoptan figura en la proposta de la concelleira por un importe de 75.615,60 euros. Y el punto segundo y el tercero es lo que hemos repetido en dos puntos ya anteriores del orden del día, que creo que no hace falta que vuelva a repetir. Muy bien, pues gracias. Ahora va a ser Ana Morenza quien, por espacio de 5 minutos, por favor, cuando quieras, Ana Morenza. Buenos días de nuevo. Voy a pedirles un favor personal. Yo, por motivos personales, tengo que ausentarme lo que queda de pleno. Debí haber pedido el debate conjunto, ya que la 413 del Concello y la 413 del Consello Municipal de Deportes, los argumentos son los mismos. Entonces, les voy a pedir, por favor, si es posible, omitir el debate y pasar directamente a la votación, ya que el debate, repito, es el mismo que se llevó en el primer punto. Gracias. Señor Seara, por favor. Señor de Ciudadanos, señor del PSOE, no hay problema. Con lo cual pasamos a votar directamente, ¿no? Bueno, entonces votamos a favor. ¿Votos a favor? Pero votasteis en contra del... Ah. Vale. ¿Votos en contra? Vale, abstención cero. No, me equivoqué yo. Fue un fallo mío. Me equivoqué yo, sí que habían votado a favor perfectamente. Bueno, pues nada más. Se podría decir que aquí termina el pleno, en cierto modo, porque ahora vamos ya con las... Todo lo que hemos visto hasta ahora son votaciones realmente vinculantes, legales, ejecutivas, como quieran llamarle, y ahora vamos ya con lo que es el debate plenario. Ahora entramos en las mociones, que básicamente es un debate plenario, son mociones no vinculantes y básicamente lo que se busca es ver los posicionamientos. Lo digo porque muchísima gente, o a veces la prensa, intenta decir que se cierran aquí acuerdos para llevar a cabo cuando realmente no es así. En cualquier caso, entramos ahora con las mociones, quedan 7 mociones. Si son 3 horas, pues saldremos de aquí en torno a las 2:30, 3 de la tarde más o menos, si tarda en torno a media hora más, sobre las 2:30, 3 saldremos de aquí. Con lo cual quedan exactamente unos 4 horas de pleno desde este momento. Moción conxunta do Grupo Municipal do Partido Popular e do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa ao funcionamiento autonómico local. E para elo ten a palabra en son mocións que empezan con 5 minutos. Flora Moure, cando queiras. Buenos días a todos. Entendemos que es necesario traer a este pleno el debate sobre la deuda que mantiene el Gobierno en funciones del Partido Socialista con las comunidades autónomas y con las entidades locales, que afectan a los ciudadanos directamente. Y es necesario para explicarle a los vecinos las consecuencias de la parálisis de la Administración general a la que nos ha llevado el Partido Socialista en estos últimos 4 meses y que ha desembocado en unas nuevas elecciones. Y a día de hoy aún entendemos más necesario que el Partido Socialista explique en este salón de plenos las noticias con las que hemos amanecido en el día de hoy. Le leo directamente el titular del Mundo, dice hoy: Hacienda engañó a las comunidades y les negó hace 7 días la financiación anunciada ahora por Sánchez. El Ministerio advirtió por carta el pasado viernes a los consejeros de que había importantes restricciones para pagarles. Ocultó hasta el mitin de Sánchez, que ya ha resuelto cómo dar entregas a cuenta estando en funciones. Señores del Partido Socialista, el Gobierno del señor Sánchez ha utilizado la misma coartada de las comunidades autónomas para bloquear el dinero de las entidades locales. Están pendientes las entregas a cuenta del año 2019 y también están pendientes el importe de las liquidaciones definitivas en la participación en ingresos del Estado en el 2017. Las entidades locales, ayuntamientos y diputaciones han de garantizar los servicios públicos esenciales y a día de hoy no tenemos constancia oficial de que el Gobierno va a solucionar los impagos de los 700 millones que tiene con Galicia, poniendo en peligro esos servicios. Única constancia a través de la prensa, porque, como ustedes saben, hace un par de días el señor Sánchez En un mitin, por cierto, en Valencia, aseguraría que actualizaría las entregas a cuenta antes de las elecciones. Curiosamente, en un acto electoral. La congelación de recursos por parte del Gobierno de Sánchez causa un perjuicio muy importante, y no lo digo yo, sino que lo dicen los propios militantes y autoridades socialistas. Mire, el propio presidente de Castilla-La Mancha, el socialista Emilio García Page, hizo una advertencia muy clara hace escasos días. Dijo: se está poniendo en riesgo el estado de bienestar y serán los ciudadanos quienes acaben por sufrir las consecuencias. Al margen de las militancias políticas e incluso de las simpatías políticas, exijamos lo que es nuestro. Después de muchos meses diciendo que no se podía pagar un gobierno en funciones, la ministra de Hacienda hace 2 meses justificaba que no se podía actualizar la financiación que reciben las comunidades autónomas porque tras consultar con la Abogacía del Estado, ésta le respondía que no se podía aprobar el correspondiente Real Decreto. El grupo del Partido Popular en el Congreso, el pasado 26 de agosto, solicitó que se le hiciera entrega de ese informe y un día después, el martes 27 de agosto, la ministra dice que se basó en informes verbales y que esperaba recibir en breve un informe escrito en este sentido. Con esta afirmación, la ministra puso toda la presión en un cuerpo de funcionarios de élite como es la Abogacía del Estado. Ese mismo día, El País publica ese informe de 13 páginas que, curiosamente, avalaba la tesis de la ministra Montero. No conocemos ese informe porque no nos lo han entregado, pero si, como dice la ministra en funciones, se basa en que, leo textualmente, el Gobierno en funciones ha de ejercer sus tareas sin introducir nuevas directrices políticas ni, desde luego, condicionar, comprometer o impedir las que deba trazar el que lo sustituya, no parece muy sólido y le voy a decir por dos razones. Primero, porque sea cual sea el próximo Ejecutivo, está obligado por ley, por el artículo 11 de la Ley de Financiamiento de las Comunidades Autónomas, a entregar los anticipos a cuenta de las comunidades. Y, en segundo lugar, porque todas las medidas aprobadas en los viernes electorales por el Gobierno en funciones de Sánchez incumplirían este criterio. En cualquier caso, los españoles no se merecen estos juegos de trilerismo que ustedes utilizan. No se olviden que el 70% de esos recursos que están destinados a sanidad, a educación y gasto social, incluida la dependencia. No se está perjudicando a las comunidades autónomas ni en las entidades locales, sino a todos los españoles. Esto es todo en mi primera intervención. Muchas gracias, Flora. Siguiente intervención por parte del Bloque Nacionalista Galego, Luis Seara. Bo día de novo. Bueno, eu creo que detrás desta reivindicación hai un pouco de cinismo e un moito de victimismo. Digo isto porque vostedes amagaron coa presentación dun recurso xudicial para reclamar a débeda de 700 millóns do Goberno central que quedou en niso, en amago. Algo que, por certo, si fixo Cataluña. Miren, o problema non vén dado polo feito de que un determinado goberno bloquee os fondos destinados ás comunidades autónomas, porque nese sentido tanto ten PSOE como PP. O problema é máis de fondo, o problema ten a ver co marco estatal de financiamento que non contempla a nosa realidade como país. Esa é a verdadeira cuestión. E hai tres cousas para as que non fai falla ser experto en economía para entender. A primeira, que o lóxico é que os nosos impostos os recademos e xestionemos nós, porque ninguén mellor que os propios galegos e galegas sabemos cales son as nosas prioridades e as nosas necesidades como sociedade. Eu vivo nunha comunidade, son un inquilino, pero a min non me di como teño que xestionar o meu patrimonio presidente da comunidade. Eu contribúo ás derramas que fan falta, pago para os servizos comúns, pero insisto, a xestión é miña. Eu sei cales son as miñas necesidades. A segunda é irrefutable. Os datos confirman que alí onde hai un modelo deste tipo, que é o modelo de concerto que defende o Bloque Nacionalista Galego, favorece claramente o desenvolvemento económico dese territorio e os mellores exemplos, creo que isto é absolutamente incuestionable, son Navarra e País Vasco, que teñen no concerto económico a clave da súa capacidade e potencia económica e financeira. E a terceira, que tamén é importantísima, é que ese mantra dos partidos estatais sobre a Galiza pobriña, subvencionada, Que vive da caridade do Estado e que vive grazas á solidaridade territorial é unha auténtica mentira. Podemos velo, entre outros casos, coa produción de enerxía, por exemplo, para ver que é xusto ao revés. Somos un país rico con un inmenso potencial e único que fan falta son modelos que se axusten á nosa realidade territorial. E o estado das autonomías agravou máis, aínda se cabe, esa desigualdade e só favorece a Madrid, a centralidade, creando un inmenso burato negro que medrou como nunca neste tempo polo efecto do centralismo. En consecuencia, que propoñemos desde o BNG? Nós propomos modificar o actual sistema de financiamento autonómico, rematar con ese modelo de café para todos que resultou gravemente prexudicial para os nosos intereses e pór en marcha un modelo de concerto económico Galiza-Estado que aportaría 3.500 millóns de euros adicionais aos que hoxe temos para financiar servizos públicos, activar os sectores económicos e facilitar a creación de emprego. E eu fágome unha pregunta. Se o modelo de concerto económico é un modelo exitoso para Euskadi e Navarra, por que non pode ser para Galiza? Por que Feijóo non o quere para Galiza? O modelo de concerto económico permitiría que sexa Galiza quen reparta os recursos fiscais entre os concellos galegos, o que permitiría dunha banda incrementar o volume global dos recursos destinados aos concellos e doutra aplicar criterios de reparto acordes á realidade local galega negociados co municipalismo galego, de xeito que se tiveran en conta factores que hoxe non se teñen en conta, o avellentamento, a dispersión poboacional e o número de núcleos de poboación, tendo en conta que temos a metade de todos os núcleos de poboación que hai no Estado. Estimamos que o concerto económico permitiría incrementar en case 140 millóns de euros a asignación aos concellos. No BNG pensamos que o control dos recursos tributarios xerados nun territorio é clave para promover un modelo de desenvolvemento propio. Galiza non pode renunciar a un novo sistema de financiamento se pretendemos ter como país capacidade real para marcar as nosas prioridades e dar respostas ás necesidades reais da sociedade galega. Por iso exiximos a modificación do sistema de financiamento autonómico e que Galiza conte con plena autonomía financieira e plena capacidade normativa de xestión. Temos, ademais, unha realidade concreta que nos penaliza con este modelo de reparto. A maior porcentaxe de poboación avellentada, como xa dixen, o maior índice de dispersión e a metade dos núcleos do Estado español. Darei algúns datos na segunda intervención. Moitas grazas. Moitas gracias, Luis. Por parte do Grupo de Ciudadanos, Pepe Araújo. Gustaríame facer algunha referencia ao que pasou no debate anterior, pero como non está nin o señor secretario nin o señor alcalde, pois deixareino para os próximos minutos. Hoxe Democracia Ourensana e o Partido Popular <clears throat> traen aquí unha moción que desde o punto de vista da oportunidade política parece encaixar perfectamente, e é que o Goberno do Estado está a bloquear a financiación das comunidades autónomas, por suposto da comunidade galega, e eso afecta directamente aos veciños e veciñas galegos e, por suposto, aos veciños de Ourense, non? É un debate que se nos escapa deste salón de plenos, donde pouco ou nada podemos facer, pero sí é importante, sobre todo en precampaña electoral, matizar quen é quen en cada lugar e que está facendo cada un polo beneficio dos seus veciños, non? E ao igual que o señor alcalde non está nos temas do Ourense, non está nos temas do Concello de Ourense, por moito que lle moleste, pero a realidade é a que é, para eso contrata tantos asesores, para el estar a outras cousas, pois igual que pasa eso en Ourense, isto é unha réplica do que pasa no goberno do Estado. No goberno do Estado, onde hai unha persoa que non foi capaz de chegar a ningún acordo con ningunha formación política, que foi alongando en moitos meses unha agonía que está a convertir España en un lugar donde empeza a recesión económica, donde empeza a baixar o turismo, donde empezan a incrementarse precios, donde empezan a pasar cousas negativas para as exportacións, donde a produción industrial baixa e un longo etcétera de cousas, e mentras o presidente do goberno actúa como un modelo desfilando por todo o país de mitin en mitin, e é precisamente un mitin político donde anuncia algo, como decía a señora Moure, que anteriormente había negado ás comunidades autónomas. E isto é unha situación lamentable que eu espero que se solucione nos próximos días. En todo caso, eu tamén espero que os veciños e as veciñas que de Ourense. nas próximas eleccións fagan o que teñen que facer precisamente para mudar esa situación. E é que é imposible así poder quitar adiante un país como España, unha comunidade como a Comunidade Autónoma Galega ou un concello como o Concello de Ourense. Os concellos necesitan equilibrio financieiro, as comunidades tamén, teñen que atender un montón de servicios e ademais díronlle a excusa perfecta ao señor Feijóo, que sempre presume de números, para eclipsar todos os problemas que ten a comunidade autónoma ahora sin resolver, e é precisamente donde o señor Feijóo, que é unha persoa hábil desde o punto de vista do debate político, se leva centrado nos últimos días, nas últimas semanas, para olvidarse de todo o que acarrea como problema da súa gestión a comunidade autónoma. Centrouse única e exclusivamente no bloqueo do Estado e así xa non se fala de outra cousa en Galicia, non? Algo, desde logo, preocupante. En todo caso, temos que dicirlle aos propoñentes da moción que lle temos que dar a razón e que votaremos a favor desta moción. Ben, moitas gracias. Pepe Araujo, por parte do Grupo Socialista. Rafa Villarino. Non sei. Sí. Hola, bo día a todos e a todas. Bueno, a campaña política entra tamén nesta sesión plenaria. Sabemos que esta é unha moción fabricada noutro lugar, trasladada a este lugar, e feita simplemente porque veñan as eleccións. É unha moción que ademais empeza neste caso a representante do Partido Popular a nomear un artigo de prensa, pero mira, artigos de prensa haille xustamente moitos e en dirección xustamente idéntica. Montoro congela más de 4.000 millones a las autonomías hasta que se aprueben los presupuestos de 2018. Bueno, a ver, todo o mundo sabe que se non hai orzamentos é moi difícil facer previsións. Sabe vostede, bueno, saberán todos vostedes que cando se paga, cando se fan unhas entregas a conta, faise pois, sobre unha previsión. Esa previsión de recadación de impostos. Despois o que se fai cada 2 anos revísase cando se liquidan os presupostos e despois eses cartos que se enviaron ás autonomías se foron insuficientes, o Estado aporta máis, e se foron insuficientes, ou perdón, e se foron máis que suficientes, devolven as propias autonomías ao Estado. A ver, non hai presupostos, e non hai presupostos porque non nos aprobaron o Partido Popular, non nos aprobou tampouco, neste caso Ciudadanos, nin Esquerra Republicana de Cataluña. Non hai orzamentos, eso mismo foi o que dixo Montoro, non Montero, Montoro dixo no seu momento isto que lle acabo de ler. Claro, eu teño que coincidir co compañeiro do BNG dicindo que hai cinismo nesto, ya ve, tamén coincido co voceiro, neste caso Ciudadanos, que hai oportunismo. Eso que se trae a esta sala donde ademais non lle competen este tipo de decisións. Pero, a ver, é cando menos chamativo que nun concello que leva 4 anos sen orzamentos, 4 anos deixando xustamente a cidadanía sin tantos servizos, resulta que ahora por 4 meses, ao mellor, de retraso, non? Nas entregas a conta, se veña aí que rasgarse as vestiduras e dicindo que todo esto vai a levarnos a un desastre de incalculables consecuencias. Tan incalculables consecuencias non pode ser nun concello con 103 millóns de euros que ten ahora mismo nas súas contas para dispor para os cidadáns. Vai afectar moitísimo ao Concello de Ourense? Eu creo que non. E na Xunta de Galicia tampouco lle afecta moito, porque de feito hoxe mesmo tamén na radio, precisamente, nun artigo de prensa, decía o presidente da Xunta de Galicia que a pesares de esto vai a aumentar o gasto. Como pode aumentar o gasto se non ten recursos? Mire, os concellos de Galicia, eu fun alcalde 12 anos, estamos fartos de sufrir neste caso a Xunta de Galicia. Cando nós tiñamos que facer entregas a conta, todos os concellos, para pagar as brigadas antilume. Cando nós tiñamos que facer entregas a conta durante un ano para pagar os obradoiros de emprego. Cando non chegaban os ingresos para pagar os servicios sociais, sabe por qué? Porque foron xustamente as administracións locais, case sen recursos, as que se encargaron de todo. E ninguén creou ningún tipo de problema. Isto é un debate falso, un debate oportunista, un debate traído aquí sin ningún tipo de efecto. Aquí teño que coincidir tamén co alcalde, que precisamente agradécese a súa ausencia. E teño que dicir que todo eso é a única realidade que temos aquí, e o demais non é máis que fume. Moitas gracias. Pasamos ao segundo turno de intervencións por parte do propoñente da moción, Flora Moure, 4 minutos. En contestación al señor Seara del Bloque Nacionalista, tengo que decirle que nosotros ya anunciábamos desde el Partido Popular que no era una novedad que el Gobierno de Pedro Sánchez renunciara a reformar el sistema de financiación autonómica que llevábamos años trabajando en ese cambio. En todo caso, Galicia mantuvo siempre su apuesta por reformar el sistema de financiamiento, con unas propuestas que son muy conocidas por todas. Defendíamos un principio de suficiencia y el derecho de todos los ciudadanos a recibir los mismos servicios con independencia de dónde residían. Defendíamos que el objetivo era financiar personas y no financiar territorios. Por eso es necesario ponderar correctamente factores determinantes del coste de prestación de esos servicios públicos, como la dispersión y el envejecimiento. Y Galicia ya se sumó a otras comunidades autónomas y, de hecho, se firmó un convenio con otras comunidades autónomas de distinto color político y precisamente se trabajó durante mucho tiempo para que se llevara a cabo esa reforma en el financiamiento autonómico. Como usted sabe, obviamente, la decisión del gobierno de Pedro Sánchez obedecía ni más ni menos a saber claramente que no iba nunca a tener apoyos suficientes para llevar a cabo los presupuestos del Estado. Mire, señor Villarino, ustedes quieren convencer a la ciudadanía de que esto es un tema electoral. El tema electoral es suyo. Nosotros llevamos desde el mes de julio pidiendo encarecidamente al Gobierno central en funciones de Pedro Sánchez que aclare cuál es esta situación y, curiosamente, no se podía hacer el pago hasta que llegan la convocatoria de elecciones. Es en ese momento cuando se falsifica de alguna manera esa información, porque dígame usted cómo se justifica que el día 27 de septiembre el Ministerio de Hacienda contestara a la comunidad autónoma, creo que es de Andalucía, porque lo dice claramente la prensa en el día de hoy, además con una foto incluso de la carta con el sello del 27 de septiembre, cuando ya estaban convocadas las elecciones, y niega que se pueda efectuar. Curiosamente, 2 o 3 días más tarde, Pedro Sánchez, en un mitin electoral en Valencia, curiosamente dice que va a intentar hacer esas entregas a cuenta, porque claro, tendrá que hacerlo antes del 10 de noviembre. Qué curioso que haya entrado el periodo electoral para que se pueda solucionar este problema que venimos reclamando desde el mes de julio. Mire, y es más, le voy a decir, ¿no creen ustedes falsedades con lo que pasó en el año 18 y la situación del 2018 con el señor Montoro? Mire, en enero del 2018, el ministro Montoro avisó a las comunidades autónomas de que se prorrogarían las entregas a cuenta hasta que no entraran en vigor los presupuestos de ese año. En aquel momento, el propio ministro Montoro se comprometió a aprobar esos presupuestos y, de no ser el caso, que se actualizarían las entregas vía decreto ley. Montoro cumplió su compromiso y los presupuestos se aprobaron el 28 de junio del 18 y las comunidades autónomas cobraron hasta todos los euros que tenían que cobrar. Le voy a hacer una advertencia que me ha parecido muy interesante, que ya le hizo a ustedes el señor Alberto Núñez Feijóo en el día de ayer. Esta es su oportunidad de rectificar. Si vuelven a cometer el error de bloquear una parte de la deuda, la equivocación no solo será intencionada, sino malintencionada. Por lo tanto, le propongo que rectifiquen ustedes en sus propuestas. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Flora. Turno de intervención del Bloque Nacionalista, Luis Seara. Señora Moure, eu creo que podemos coincidir os dous en que Euskadi e Navarra son os territorios máis desenvolvidos do Estado. Eu creo que eso está fora de toda dúbida. Se vostede di o que di, e dixo que efectivamente defenden un modelo de financiamento que teña en conta unha serie de... Eu o que non sei é porque non aceitan a proposta do BNG de modelo de concerto, que é exactamente o mesmo modelo que está a levarse a cabo neses territorios que son, digamos, o paradigma de territorios desenvolvidos a nivel socioeconómico. Pero bueno, o problema é de modelo, non é de si goberna o Partido Popular no Estado ou de goberna o PSOE. Tanto ten, xa o dixen antes, é un problema de modelo. Mire, na Galiza vimos padecendo un sistema de financiamento local controlado desde Madrid que non se adecúa ás características do noso país e non atende ás nosas necesidades. Ademais, o recorte de recursos e financiamento dos concellos foi de tal magnitude que moitos deles pasaron case á inanición, limitándose a pagar o gasto corrente e actualizar os pagamentos atrasados. Iso limita moitísimo, como non pode ser de outro xeito, a capacidade de intervención dos concellos para poderen actuar, particularmente ante as cada vez máis frecuentes situacións de emerxencia social e deso aquí sabemos moito, en Ourense, para facer fronte ás novas necesidades sociais, ao desemprego, á pobreza e á exclusión de cada vez máis amplos sectores populares. E voulle dar un dato que creo que é absolutamente ilustrativo. O Estado destina de media 50 euros menos por habitante para os concellos galegos, 194,94 en 2014, que para os municipios españois, 243,52 no ano 14. Entre 2004 e 2014, os concellos galegos recibiron 1.400 millóns de euros menos dos que lle correspondía. Os concellos de Galiza son discriminados no reparto de fondos do goberno central e cada persoa veciña dunha vila ou dunha cidade ou dun concello pequeno recibe 50 euros menos que a media estatal co actual sistema de reparto. Da contía total dos fondos para os concellos chega aos municipios do país o 5,05%, a pesares de representarmos o 5,8% da poboación total. En termos per cápita, cada concello recibe 209 euros por habitante frente aos 259 da media estatal. E esta situación de discriminación agudízase no caso das grandes cidades galegas. Un exemplo. Málaga recibe o mesmo financiamento do Estado, 230 millóns de euros, que as sete grandes cidades galegas xuntas, 232,6 millóns de euros, pese a que estas case a duplican en poboación. Existe unha constatación palpable sobre a insuficiencia dos recursos económicos cos que contan os concellos para atender o elevado número de servizos que prestan á veciñanza, por certo, cada vez máis e ademais sin recursos. É precisa, polo tanto, unha reforma do financiamento local. É preciso modificar o actual sistema de participación nos ingresos do Estado e é preciso promover e aprobar unha lei galega de facendas locais que constitúa o marco de referencia do financiamento municipal que promova a autonomía financieira tanto no que fai referencia á ordenación como á xestión dos tributos. Moitas grazas. Moitas gracias, Luis. Por parte do Grupo de Ciudadanos, Pepa Araujo de novo. Sí, bueno, gracias. Eu quixera poñer enriba da mesa no debate político a excusa que o Partido Socialista dá ao presidente da Xunta de Galicia para camuflar a xestión autonómica. Eu insisto en que Pedro Sánchez está a outras cousas que non sexan gobernar este país. A verdade é que temos un país espectacular, porque a pesar de todo eso sigue tirando para adiante, a pesar de todos os conflictos que hai, entre eles os territoriales. E despois temos un goberno autonómico que leva nas últimas semanas falando constantemente do bloqueo que o Estado lle fai nas contas autonómicas, non? E así camufla todo aquilo que non fai. E é que, como decía o señor do Partido Socialista, son sempre as administracións locais as que teñen que sufrir o día a día da xestión. É a Xunta de Galicia a que pon constantemente unha pistola ás administracións locales para quitar adiante cuestións que logo nunca se dan cumplido porque dan uns plazos que son imposibles de cumplir e ao final a administración local a que acaba pagando sempre o pato. Por exemplo, este concello non conta con brigadas para a loita contra o lume, entre outras cousas porque o trámite administrativo é tan farragoso por parte o que obliga a Xunta de Galicia que un goberno donde o goberno está a outra cousa menos o que ten que estar, evidentemente non consigue cumplir con ese trámite administrativo e, polo tanto, é imposible que o Concello de Ourense teña brigadas. Polo tanto, afortunadamente o tempo acompaña, pero se non acompañara, se viñera unha climatoloxía, como veu fai nada, que no mes de outubro ou no mes de novembro houbo uns incendios terribles, pois teríamos un serio problema porque non houbo unhas brigadas que estiveran desbrozando. Quen di eso, di en materia social, que lle pon condicións inasumibles aos concellos, quen di eso di en calquera convocatoria que fai, que a presenta hoxe, tes que xustificala xa mañán. O sea que isto, unha administración como a autonómica que cerra as súas contas no mes de setembro, que cerra, polo tanto, sempre cumple porque asfixia constantemente aos proveedores, a partir de setembro non admite ningunha factura, pois agora encontrou a excusa perfecta do goberno do Estado, non? E a mí eso me parece francamente inxusto, porque o noso territorio ten uns problemas tremendos que poderían estar ben atendidos se a Xunta de Galicia fixera o seu traballo, independentemente do goberno do Estado. Pero en todo caso, o que é inasumible é que si ten unha administración dereito a percibir uns ingresos, un goberno por o feito de estar a outras cousas, por estar de mítines, nos teña bloqueados esos ingresos. Así que vamos a votar a favor desta moción. Moitas gracias, Pepe. Por parte do Grupo Socialista, Rafa Villarino. Dalle, dalle. Sí, ahora, bueno. Ante todo agradezco o tono do debate, que máis aló das diferencias que sen dúbida temos todos, pois é un debate civilizado. E teño que dicir que, bueno, que non se pode soplar e sorber ao mesmo tempo, non? É dicir, non se pode queixarse dunha cousa e queixarse tamén da seguinte. Neste caso, o Partido Popular leva tempo queixándose, neste caso, de que non houbera pois esa partida presupuestaria do Estado para facer as entregas a conta, e agora que o presidente do Goberno en funcións e a propia ministra din que foron capaces de encontrar un mecanismo que pode, de algunha maneira, superar as trabas que puñan os informes, neste caso da Abogacía do Estado, resulta que tamén se queixan e o tildan de electoralista. Bueno, de que nos queixamos? Queixámonos de que non hai, queixámonos de que hai, a cuestión é queixarse. E bueno, esa queixa ademais non ten fundamento, porque antes fixen unha alusión ao que lle pasa aos concellos, as administracións locais máis castigadas e as que cumplen co déficit, e as administracións que están a carón da xente, coa Xunta de Galicia, pero que poderíamos dicir da Deputación de Ourense, que leva 32 anos sen facer entregas a conta a todos os concellos que non son do Partido Popular? Xa nos queixamos desto na Deputación Provincial cando se fixo ahora unha modificación de crédito donde van para os concellos do Partido Popular 6 millóns de euros e para os dos partidos socialistas 600.000, para os do Bloque Nacionalista Galego 81.000 euros. 32 anos queixándonos e sobrevivimos, e sobrevivimos. Miren, as entregas a conta que se están neste tempo, pois, bueno, un breve tempo tamén é certo, sen entregar, preocupan fondamente ao Partido Socialista, como tamén preocuparon ao Partido Popular, estou seguro no que no seu momento. É o obxectivo do partido, de calquer partido que este gobernando, facerlle chegar ás outras administracións recursos cos que desenvolver todas as súas funcións, nomeadamente, pois, no caso dos servizos sociais, que é un dos temas máis relevantes. Había unha traba, como vostedes ben saben, porque xa lle pasou ao señor Montoro, e esa traba que tamén afectou neste caso, se houbera aprobado uns orzamentos, estaría superada. E queda hasta o 10 de novembro, pero tamén se encontrou un mecanismo legal que permite que esa traba que había, neste caso da Abogacía do Estado, sexa superada. Non hai máis. É un debate sen recorrido, é un debate que nós entendemos que ven porque hai unhas eleccións, que se nos pode acusar ao Partido Socialista de utilizar as entregas a conta agora antes das eleccións. Claro que sí, pero non nos vamos a facer despois se hai posibilidade de facelo antes, non se vai demorar no tempo. Que se pode acusar ao Partido Popular de que fai electoralismo con esta moción? Sí, porque levarán moitos meses con esto, pero a moción preséntana agora, xustamente agora. Entonces, non vamos a discutir por esto, as posicións hasta as de voto xa están absolutamente prefixadas. En todo caso, agradezco o tono, agradezco tamén os puntos en común que temos a pesar de votos en distintas direccións, solo vou anunciar que o Partido Socialista obviamente vai votar en contra. Pasamos entonces a votar, por favor, este punto. Votos a favor. Votos en contra. Y abstención ninguna. Con lo cual, queda aprobada esta moción. Nos vamos ahora a la moción 8.6, que es una moción del Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Gallego respecto da lacra da violencia machista. E vai falar nesta moción, comezando por un espacio de 5 minutos. Cando queira, vai falar Ruth Reza. Esta moción que presentamos dende o Bloque Nacionalista Galego é unha moción para demandar máis recursos, tanto económicos como materiais, por parte do Estado, tamén por parte do Concello e tamén por parte da Xunta de Galicia na loita contra a violencia machista. Antes de nada, queremos eloxiar pois o traballo desenvolvido polo movimento feminista galego nas mobilizacións que encheron as rúas das vilas galegas, e queremos que esta corporación tamén recoñeza o éxito que acadaron estas mobilizacións. Ademais deste acaído recoñecemento, pois agora que o grupo de goberno está ou debería estar na elaboración dos orzamentos municipais para o vindeiro ano, pensamos que se debería garantir un aumento dos recursos económicos e materiais para o Centro de Información Municipal á Muller. Pois despois de 4 anos de goberno do Partido Popular, O Centro de Información Municipal á Muller atópase funcionando baixo mínimos. Hai unha traballadora social, oi, perdón, disculpa, hai unha asesora xurídica e unha psicóloga directora, que son as traballadoras, que neste momento están atendendo pois as máis de 300 usuarias que levan neste ano 2019, ademais de levar a cabo a programación e tamén as actividades do centro. Por iso, dende o BNG, queremos reclamar que dende o grupo de goberno se comprometa a contratación de, ademais das que están agora, dunha psicóloga máis e tamén dunha traballadora social. Tamén queremos reclamar que se recuperen as actividades e os programas de conciliación e que tamén se recuperen os programas de prevención da violencia machista. E tamén que haxa un aumento nas axudas que se destinan ás asociacións que traballan na loita contra a violencia machista e na prevención tamén da violencia machista. Se queremos que as mulleres deixen de ser asesinadas, pois haberá que poñer cartos para que isto non aconteza. Por eso tamén reclamamos ao Estado e ao Goberno central que haxa un incremento alo menos no dobre das axudas destinadas ás administracións locais dentro do Pacto de Estado. E ademais que se teñan en conta á hora de repartir estes fondos non só o número de habitantes, como se está facendo agora, sino que tamén se teña en conta a dispersión poboacional, o avellentamento e o alto número de grupos poboacionais. Ademais, tamén queremos reclamar por parte do ao Goberno do Estado que se cumpra o protocolo de Istambul, porque neste momento non está a ser cumprido. Con respecto ao Goberno da Xunta de Galiza, en Galiza temos unha lei propia, que é do ano 2007, unha lei galega, para a prevención e o tratamento da violencia de xénero. Esta lei, dende que está gobernando o Partido Popular, dende que está de presidente Alberto Núñez Feijóo, nestes últimos 10 anos está sendo incumprida sistemáticamente. Entonces, o que tamén demandamos é que esta lei se cumpra e, ademais, que haxa un compromiso claro dun % dos orzamentos da Xunta para o vindeiro ano, para o ano 2020, que sexan dedicados ese 1% á loita contra a violencia machista. E iso é o que pedimos. Decir que non sei se se pode facer, que queríamos modificar no punto C, que pon impulsar as medidas oportunas e poñer para dar cumprimento ao convenio do Consello de Europa. Bueno, si se pode. Xa está, remato. Muy bien, pues vamos al siguiente turno. Señor Araujo. Ah, un tema sobre el señor Araujo, que antes se levantó, no sé si lo digo porque a lo mejor mucha gente, gente que nos sigue a través de los medios de comunicación no se dio cuenta. Yo soy una persona que a veces trato de usted, a veces trato de tú, normalmente en la calle con todos ustedes hablo de tú, entonces para mí me resulta a veces difícil cambiar el registro. Y dije que yo aquí le llamaría dentro de la legalidad como considere. No tengo ningún problema en tratar a las personas que lo quieran de usted, pero muchísimas veces me va a salir el tú. Si cada vez que le trate del tú se va a levantar, pues usted mismo lo decide, claro. Tiene usted entonces su turno, por favor, 5 minutos cuando quiera. Bueno, agradézcolle a explicación. Eu fixen a promesa de non quentarme neste salón de plenos e non entrarlle a vostede ao xogo nin á provocación. Penso que non me ofende que me trate de tú, senón que insisto en que debemos manter as formas porque estamos sendo exemplo ou non para os veciños que nos ven. Entonces, quer dicir, a mí non me ofende que me trate de tú, sino que neste escenario, e sendo vostede o presidente e o moderador do debate, penso que debe manter vostede as formas e tratarme de usted igual que eu a vostede. Quer dicir, é unha cuestión de formas. Por o demais, non me ofende que me trate de tú. O sí que o que me fixo levantarme, tiña ganas de ir ao baño, aproveitando cando me... Ah, exactamente. Aproveitando que vostede di... Pues eso aclárelo. Porque que no se iba tan enojado, que era porque tenía que ir al baño, porque salió disparado detrás de usted, señor Villarino, a hablar con usted, y no creo también que quisiera ir al baño, pero bueno. Poden seguir. Pero eu non me importa aclarar as cousas, é dicir, en ese momento, aproveitando que tiña ganas de ir ao baño, digo, voume, así non me quento, e non lle dou unha mala contestación ao señor alcalde que non o merece por ser alcalde. Logo a nivel sincronizar esas salidas al baño. Pero aclarado, quédalle aclarado que é por non quentarnos, verdad? Perfecto. Vale, unha vez falado desta cuestión, da que non deberíamos estar falando, que é a do respeto, sí que é acaecido a moción que trae aquí hoxe o Bloque Nacionalista Galego, e coincidindo con todos os seus argumentos, a min simplemente me van a permitir que añada algunha cuestión que me parece importante. Falando de mobilizacións, esta é unha reflexión que levo facendo moitos anos, na que poden ou non coincidir, eu espero que coincidan. Eu penso que é un tema que preocupa a toda a sociedade e é un problema de toda a sociedade, independentemente da ideoloxía, non? É un problema tremendo, porque aquí estamos todos os meses manifestándonos, se manifesta a sociedade porque hai constantemente crimes, non? Hai un montón de mulleres pasando situacións de auténtica angustia porque uns obsesivos, unsos criminales, as están perseguindo constantemente. E é un tema que temos que parar como sociedade, e non existe un mecanismo perfecto para paralo, pero eu sí que apetecíame en este punto poñer en valor a todos os corpos e forzas de seguridade do Estado e a todos os que están a traballar de algún xeito desde diferentes sectores para frenar esta situación que a todas luces parece casi imposible de frenar por todas as variantes que ten, pero que como administración temos que loitar para facelo. Aquí en Ourense, fai nada, poucos anos, díuselle o premio precisamente a unha persoa que leva traballando moitos anos e ao seu equipo, ao señor Pardinas, que me apetece poñer en valor neste momento, o recoñecer o traballo, recoñecer o traballo tamén da congregación relixiosa que tanto se ninguneou da casa de acollida, que me parecía inxusto por a labor que estaban a facer. A min, unha cousa que me chirría da proposta do BNG é cando dicen municipalizar o tema da acollida, non? Digo, se non somos capaces de atender as bombillas que se funden na cidade todos os días, encargarlle ao Concello que municipalice unha cuestión tan delicada como esta me parece canto menos que temeraria, non? Temeraria. E aí a congregación relixiosa, a propia Iglesia, a través de diferentes traballos, de diferentes colectivos, fai un traballo increíble que me apetecía poñer en valor. E despois hai outra cousa, falando de mobilizacións. A min quedoume grabadísimo, non consigo eliminalo da memoria, o día que o Concello, con un xurado donde cada un votou o que lle dio a gana, votou a favor de darlle o premio Clara Campo Amor ao señor Pardinas, na porta do liceo, acristalada, vin a un grupo de persoas desproporcionadamente airadas, insultando e berrando na porta do liceo en contra da entrega daquel premio. E eu aquel día pensei, isto é un mundo ao revés. É un mundo ao revés. Estáselle dando un premio a unha persoa que está a traballar para loitar, erradicar este problema que ten a sociedade, e un grupo de mulleres están a insultar o premio, a persoa e o xurado que decidiu libremente entregar ese premio. Eso me fai pensar que temos que mudar e para as cousas fundamentales, para as cousas trascendentales, temos que ser todos un pouquiño máis flexibles e non intentar acaparar políticamente unha cuestión que é de todos. Insisto, a favor da moción, pero consideraba que era importante facer esos matices. Impresionante, pese a que hablamos de otro tema al principio, clavó el tiempo. Bueno, pues ahora va a hablar, por favor, Eugenia, del Partido Popular, 5 minutos representando al grupo de gobierno, cuando quieras. Buenos días, gracias, alcalde. Buenos días a todos y a todas. Este es un tema preocupante, un tema que no se puede ni banalizar ni trivializar. El grupo de gobierno hemos entendido de esta moción lo fundamental, que creemos que es no dar un paso atrás en la lucha contra la violencia de género, unirnos todos juntos para disminuir y finalizar con esta lacra que todos los días viven muchas mujeres, no solo de Orense, no solo de Galicia, sino también de toda España. Es un problema global. Y la segunda parte de la moción que nosotros así entendemos, de este espíritu que creemos que tiene, es el reivindicar los presupuestos y la financiación. Pues claro que sí que estamos de acuerdo, tanto a nivel del Concello, como a nivel de la Xunta, como a nivel estatal. Hay que invertir recursos económicos y personales para luchar contra este problema. Y ahora voy a pasar a lo que es la moción en sí. Y me baso en datos que están sacados del Observatorio contra la Violencia de Género. A día 2 de octubre, en España murieron 46 mujeres. De esas, el 80% no presentaron denuncia. Y esto es una preocupación, es un dato que a mí me llama la atención. Solo 9 de esas 46 formularon una denuncia. Esas mujeres dejan huérfanos, 28 huérfanos a día de hoy. De esas mujeres, el 75% vivía con sus parejas, no con sus exparejas, con sus parejas. Y además, mayoritariamente, 7 de cada 10 es madre. Son datos reales, datos que sacamos de la España de hoy. No son opinables porque están sacados de una estadística. Y detrás de estos números hay nombres, hay personas que sufren esta realidad. La violencia machista, la violencia contra las mujeres, no entiende ni de ideologías, ni de ayuntamientos grandes o pequeños, ni de ciudades, ni de comunidades. Es un problema transversal. Da igual la clase social que uno tenga, da igual la formación económica, la situación económica, da igual la edad, porque afecta a todas las mujeres y a muchas familias de esta España. Esta es la realidad. Por eso nos unimos a esta moción pidiendo financiación. También nosotros tenemos que aportar nuestros recursos. Tenemos que pedir a la comunidad autónoma y al Estado, con el Pacto de Estado, que aumente los recursos. Porque las cifras nos dicen que lo que estamos haciendo no es suficiente. Por eso nosotros nos unimos y hicimos la enmienda que les presentamos, buscando el consenso. Cogimos parte de una moción presentada conjuntamente por BNG y por PSOE en la Diputación de La Coruña, porque tenemos que estar unidos contra esto. No podemos empezar con los temas o con disputas entre nosotros. El segundo punto, donde la moción del BNG habla del CIM de Orense, lo hemos modificado porque no solo es un problema de Orense, aunque yo en el segundo turno sí que hablaré de los recursos municipales. Esas 46 mujeres que han muerto en manos de sus asesinos vivían en un concello, como Orense, Madrid, Barcelona, Sevilla, Valga, da igual el tamaño. Tenían una administración local que era su administración más cercana. De ellas, el 80% no fueron capaces de pedir ayuda a la red municipal, o nosotros no fuimos capaces de detectar esa situación en la que estaban viviendo. Nosotros, como administración local, tenemos desde el CIM, las trabajadoras sociales, hospitales, fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Es una red que tenemos la obligación de detectar y de ayudar a estas mujeres al salir de esta lacra. Creo que voy fuera de tiempo y en mi segundo turno profundizaré más. Gracias y los Pues no iba fuera de tiempo, si no se lo hubiera dicho. Pero bueno, no pasa nada. Intento ceñirme porque siempre me paso un poco. Bueno, Partido Socialista creo que va a hablar ahora, ¿no? Y va a hablar una de mis preferidas, Concha García Lozano, cuando quiera. Alcalde, concelleiras, concelleiros, bos días a todas e a todos. Como ben di no seu argumentario, no argumentario da súa moción, o Bloque Nacionalista Galego, Tanto en Galicia como no resto de España, os grupos feministas han capitaneado a loita e o clamor da situación de violencia machista que sofren día a día as mulleres. Toda España, e Galicia en concreto, convertíronse durante as recentes convocatorias do 8 de marzo en unha referencia mundial na loita por a igualdade e a erradicación da violencia machista. Esa violencia é, sin dúbida, un dos principais desafíos para a nosa sociedade e debe de abordarse como unha absoluta prioridade e, dende logo, como unha cuestión de Estado. Dende o ano 2003, no que empezaron os rexistros oficiais, han sido asasinadas por as súas parellas ou exparellas 1022 mulleres e máis de 28 menores soamente desde o 2013. No que va de ano, efectivamente, doña Eugenia, levamos 46 mulleres e hai casos inda que están en fase de investigación. Frente a esta cruel realidade que siguen a padecer moitas mulleres víctimas desta violencia e súas fillas e seus fillos, vemos como determinadas forzas políticas de ultradereita cuestionan a propia existencia de esta violencia, plantexando unha regresión nos consensos e nas políticas de prevención e de erradicación. Por iso é importantísimo non só impedir calquer paso atrás na loita contra a violencia machista, sino avanzar na aplicación das medidas acordadas no Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero, que contempla, entre outras cousas, a transposición ao noso ordenamento dos compromisos adquiridos no Convenio de Estambul suscritos por o noso país no 2012 e que entrou en vigor no 2014. O Partido Socialista ten demostrado o seu compromiso férreo por a igualdade entre mulleres e homes e na loita contra a violencia machista. E por iso, cando entrou no goberno, o goberno socialista o que fixo foi facer efectiva unha transferencia de 120 millóns de euros ás comunidades autónomas e aos concellos. E desa partida, 20 millóns de euros foron para os concellos no 2018 e no 2019 40 millóns de euros que, además, se distribuirían vía transferencia finalista e directa a través de outras entidades locais. Pero, ademais, tamén se puxo en marcha unha serie de medidas urxentes. E por qué? Para poder desenrolar de verdad ese pacto de Estado contra a violencia machista. E esas medidas urxentes para que servían? Para modificar áreas que eran importantísimas para que realmente ese pacto de Estado sirvira para axudar ás mulleres que son víctimas desta violencia. Un deles, a Lei de Bases de Réxime Local, devolvendo aos consistorios competencias en promoción de igualdade e de loita contra a violencia machista. Porque está claro que isto ten que ser unha responsabilidade compartida, por lo tanto, teñen que ser tamén as comunidades autónomas e os concellos. A Lei de Medidas de Protección Integral para ampliar os mecanismos nos que as mulleres podan acreditar a súa situación de violencia machista que hasta ahora solo se facía vía sentencia. O Código Civil para que os menores expuestos á violencia machista non requiriran do permiso do maltratador para recibir esa atención psicolóxica. Porque sí, compañeiros todos do Pleno, hasta ahora era necesario o permiso do pai e da nai. Como se pode concebir que se o pai é o agresor e o maltratador teña que dar permiso para que o seu fillo sea atendido psicolóxicamente? Que as víctimas non tuveran a obriga de declarar contra o agresor para recibir protección xurídica e social como a este ese momento era. E, además, fortalecer a asistencia xurídica co fin de mellorar que as víctimas no proceso penal podan designar urxentemente abogados e procuradores de oficio. Non cabe dúbida que queda moito que facer e hai todo un traballo por diante, pero temos que ser conscientes que si queremos que o pacto de Estado funcione, hai que atreverse a poñerlo en marcha, hai que adaptar unas medidas urxentes e hai que votar a favor. E a esas medidas urxentes, Ciudadanos e Partido Popular non votáchedes a favor. Non votáchedes a favor, porque se levaba por un real decreto e non queríais. E era necesario, porque o goberno de Rajoy tiña o pacto de Estado aí moi bonito, presentado, pero sin desenrolar. E as mulleres, as súas fillas e os seus fillos necesitan que as medidas sean reais. Nada máis mi primeira intervención e sí decir que na segunda falaré da parte que concerne e que atinxe o Concello de Ourense. Moitas gracias. Me encanta, hace una primera parte y luego nos anticipa de que va a ser la segunda. Está muy bien. Bueno, vamos ya con el último turno de cuatro intervenciones. Por favor, Ruth Reza, del Bloque Nacionalista Galego, cuando quieras. Hola, bo día. A ver, nós presentamos esta moción. Perdón, un segundo para el tiempo. Hay una enmienda también, si quiere pronunciarse sobre si aceptan la enmienda o no. Vale. Non podemos aceptar a emenda. Non a podemos aceptar porque queremos compromisos reais. Vemos que a emenda é moi xenérica. Nós non podemos renunciar a pedir esa traballadora social e esa psicóloga, porque son demandas do servizo. É algo ao que non imos renunciar. Queremos ese compromiso real e orzamentario que se necesita. Despois, tampouco podemos renunciar a demandar o dobre do que se está adicando ás administracións locais polo Pacto do Estado, porque foi o prometido. Simplemente por eso. Destinouse a metade do prometido. Entón, non queremos renunciar a eso que se prometeu que se iba a destinar. Tampouco podemos renunciar ao convenio de Estambul. Falaba de 46 mulleres, pero é que son máis. Según son 86, oh, perdón, 80 feminicidios e asesinatos. Porque, por exemplo, María Elena e Sandra no triple asesinato de Valga non contabilizan. Por eso é necesario que se cumpla o convenio de Istambul, non queremos quitalo da moción. Queremos que siga aí, que... E tampouco podemos quitar, a ver, que si quitamos a parte na que se está incumplindo que por parte da Xunta de Galiza a lei galega contra a violencia de xénero, pois é que estamos mentindo, porque se está facendo. Queren que quitemos eso para un lavado de cara. Bueno, pero é algo que se está facendo, porque non pode aparecer? Claro, e queremos que se cumpra, non, neste momento non se está cumprindo porque non se pode determinar que sexa o 1% do orzamento o que se adique. Son medidas claras, reais, efectivas, non son palabrería que despois que se queda en nada. Si realmente hai un compromiso, que sexa un compromiso real, sobre cousas reais, obxectivas. Eso é o que estamos pedindo. E despois decirlle, bueno, respecto a Ciudadanos, que dixo que era un problema que preocupa a toda a sociedade. É verdade que é un problema que preocupa a toda a sociedade, independiente de ideoloxías. Bueno, aí non estamos tan de acordo. Tanto o Partido Popular como Ciudadanos pactan con forzas que negan a violencia machista e a violencia de xénero e que lle chaman violencia intrafamiliar, que a queren volver a meter dentro da casa. Polo tanto, sí que depende das ideoloxías, non... E despois, respecto do premio, pois é que nós pensamos que ese premio ten que ser unha oportunidade para visibilizar as mulleres. Non é por outra cousa. Xa hai moitísimos homes levando premios ao longo de toda a historia. Pois simplemente queremos que valga para eso. Claro que se recoñece o traballo que fan os homes tamén, pero eso é o que jo, é que hola, alcalde. É que durante toda, bueno, tiña que dicir algo, porque durante toda a moción estou escoitando cuchicheando e penso que se está falando de algo importante. Por eso que Estamos hablando de algo importante también de esta moción y de la enmienda. Le pido disculpas por si oírme cuchichear porque despista. Le pido disculpas, eh. Vale. Pois nada, era eso. E así. Xa está. Moitas Pero vamos, tampouco foi durante toda la moción, eh. Creo que foi un ratito pero bueno, <laughs> tampouco exagere. Bueno, vamos ya con el siguiente turno, que sería de Ciudadanos, de Pepe Araujo y José Araujo, cuando quieras. Eu casi agradezco que saia vostede de vez en cando, que se vaia, digo, porque volve relaxado e así e moi moderado, eh? Non sei se foi porque saíron un montón, si lle chamaron a atención por dicir, oye, que te estás pasando, que a xente non quere ese tipo de escándalos. Vale, en todo caso, agradécese esa moderación. Eu chámame a atención que. Moitas cousas. En referencia ao posicionamento da portavoz do Bloque Nacionalista Galego, a ese tema que introducín no debate do Premio Clara Campoamor, chámame a atención que non se respete a decisión dun xurado, non? E sobre todo que se insulte ou se agreda esa decisión e non se condene, porque se estamos falando de respeto, de ausencia de violencia e demais, a violencia non se combate con violencia. Despois hai outra cousa que tamén me chama poderosamente a atención nun tema que preocupa a toda a sociedade, eu penso que é un problema que preocupa a toda a sociedade, que cando se fai a concentración os primeiros lunes de mes na Praza Mayor, haya tan pouca xente na concentración. É algo que sempre reflexiono cando estou aí, que haxa tan pouca xente, porque todo o movimento que xira en torno a esto, pois tamén podían participar en esa concentración. O Bloque intentou en algún momento monopolizar esta cuestión. Non digo que os que están agora de concelleiros o fixeran, pero había unha concellera moi activa aquí, que era doña Jimena e tal. Eu teño unha imaxe que tampouco se me pode borrar, nunha ocasión na que colgaron uns maniquís da pasarela do centro comercial Pontevella como unha especie de denuncia, e aparecían uns maniquís colgados, non? E aquelo a min viñame á cabeza imaxes do que pasa en países árabes, o que fan con aqueles que condenan e aparecen colgados, non? Ou en México, cando colgan a xente decapitada nas pontes, non? Digo porque si vamos a centrar quenes son os enemigos desta cuestión, e os enemigos son os agresores, non son os partidos políticos que manifestan o seu traballo. É evidente que hai que dotar de medios as concellerías e que ahora mesmo a concellería responsable non ten medios suficientes para facer o seu traballo. É evidente. Así que centrémonos en dotar de medios e logo eu penso que entre todos temos que facer un exercicio de respeto ao que existe e ao que está a traballar ahora mesmo para erradicar este problema que todos consideramos que é un problema fundamental. E creo que deberíamos facer un esforzo por aprobar por unanimidade esta moción. Non sei se teñen que ceder os señores do Partido Popular e de Democracia Ourensana para apoiar a moción do BNG, ou ten que ser o BNG o que ceda para apoiar a moción, a emenda do Partido Social, de, perdón, de Democracia Ourensana do Partido Popular. Pero en todo caso, eu penso que deberíamos aprobar por a totalidade do pleno un tema que ten que preocupa tanto á sociedade. Así que nós aceptamos calquera das dúas posturas. Bueno, más que aprobar la moción, lo que importa sería llevarla a cabo, porque usted sabe muy bien que una moción no es vinculante y no sirve de nada, pero bueno. Creo que es Eugenia, que ahora va a hablar en el último turno, antes del PSOE, cuando quieras. Gracias. No queremos esconder nada modificando vuestra moción, Ruth. Hablar del problema del CIM de Orense, que podemos hablar, y yo trataré estos temas, o podemos traer otra moción y hablar en concreto del CIM, es desvirtuar el título que vosotros le dais, invertir para intentar luchar contra esta lacra, para intentar disminuir estas muertes a manos de los hombres. Ese es el mensaje que nosotros captamos. No tenemos más interés, podemos hablar, y yo hablaré del CIM. En cuanto a los recursos, claro que no llegan porque no estamos solucionando cosas. A nivel de Estado, el Pacto de Estado, nosotros pedimos más. A nivel de Xunta también pedimos más, pero quiero recordar que en el presupuesto del 2019 en Xunta de Galicia, si juntamos lo que está de violencia machista en igualdad y conciliación, que no depende de igualdad, depende de política social, pero tú y yo sabemos como madres que la conciliación es vital para las mujeres, para que tengan una salida. Ahí el presupuesto está por encima del 1% del presupuesto general. Pero queremos más, porque se necesitan más, porque los resultados nos demuestran que no llega lo que estamos haciendo. En el CIM, que es la parte de la Concejalía de Igualdad, claro que faltan recursos. Tenemos una jurídica, tenemos una psicóloga, tenemos dos funcionarias a mayores que hacen una labor ejemplar. Necesitamos una educadora especialista en violencia de género, que estamos solicitándose y que se tiene que reunir el tribunal para eso. Necesitamos una trabajadora social para ahí. Pero las cosas no se consiguen de un día para otro, porque la contratación depende de una trabajadora que no está metida en la RPT, depende de otros factores. ¿Eso significa que no se está haciendo labor de trabajadora social? Sí, Se suple con las trabajadoras sociales de las UNIS, porque trabajamos en equipo. Y la Concejalía de Igualdad y de Política Social tenemos que atender a esas mujeres que bien dan el paso y denuncian y acuden a nosotros y buscamos el asesoramiento, el acompañamiento en todo este proceso y más allá, con distintos programas que hay a día de hoy en la concejalía, se trata de buscar una salida más allá de esa denuncia. A las que no se atreven a denunciar en la comisaría, se les anima, se les escucha, se le da apoyo psicológico y otro apoyo social dentro de la concejalía. El programa Coeduca es un programa fantástico que tuvo esta concejalía. A día de hoy no se está desarrollando. No porque no creamos en él, es que los técnicos y yo, como responsables de esa concejalía, buscaremos los mejores programas para la situación que vivimos. Las aulas de igualdad, el programa Coeduca, como dijimos el otro día en el Consello da Muller, del que yo salí satisfecha, porque tenemos que trabajar todos juntos, aportando ideas y a lo mejor salir de ahí e irnos a las escuelas, e irnos a las asociaciones, e irnos a los distintos grupos sociales que forman Orense, para intentar buscar una solución. Buscando distintos formatos, no solo a lo mejor con talleres que también, con charlas que también, el audiovisual. Quiero hacer una mención al audiovisual, que tiene un impacto sobre los jóvenes, sobre los mayores. A veces ver un documental o una película nos abre los ojos ante una situación, nos conmueve por dentro y podemos ver que estamos siendo víctimas de algo. Y aquí, hoy, hay ayer en el IES As Lagoas y hoy en Maristas, hay un audiovisual Orballo que trata la igualdad dentro del audiovisual. Yo, mis felicitaciones. Mis felicitaciones a todos esos medios y a todos los que estén dispuestos a aportar ideas para trabajar conjunto frente a esta lacra social. Nada más, muchas gracias. Y vamos ya con el último turno, que es de, por favor, Concha. Gracias, alcalde. Concelleira, con todo o meu respeto, fíxese que como lle importa ao seu partido a conciliación, como é vital, como acaba de decir, que eliminaron o programa de monoparentales. Monoparentais, mellor dito. Eso, na máis comenzar o anterior mandato. En canto a invertir, claro que hai que invertir, pero en recursos humanos. Por eso o Grupo Municipal Socialista, no anterior mandato, trouxemos unha moción no mes de xullo de 2016 en a que demandábamos unha traballadora social, unha psicóloga e unha educadora social ou axente de igualdade. E por que unha psicóloga? Porque non se pode estar en misa e repicando. E porque a directora do CIM, que además é encargada da área de igualdade, o que non pode é ter que atender a unha muller que ten que dedicarlle tempo e que ese tempo sea de calidade e, además, exercer as funcións de directora do CIM e responsable de igualdade. Por eso, despois solicitamos unha traballadora social polo mesmo motivo, porque non se pode desvestir un santo de unha unis e traer unha traballadora social pa poder ter a persoa no CIM que é onde fai falta. E a educadora social a solicitamos porque entonces habíase xubilado a persoa que estaba. Nos 4 anos nada se fixo máis que desvestir santos e andar tapando buratos. En esa moción tamén o Grupo Municipal Socialista falábamos dos programas que advertíamos que eran necesarios para a promoción e a dinamización comunitaria. Falábamos do programa Coeduca, igual que ahora, sin desenrolar. Falábamos do Banco do Tempo, literalmente desaparecido. Un programa tan importante como o programa do Banco do Tempo. Falábamos das aulas de igualdade xa entón. E falábamos tamén desos días conmemorativos do 8 de marzo, Día Internacional da Muller, do 23 de setembro, Día Internacional contra a Trata e Explotación de Mulleres, o 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación de Violencia contra as Mulleres, que foi o que falamos outro día no Consello Municipal de Igualdade, pero falábamos que fai falta no que ese día hai actividades, e haya bandeira, e os políticos nos coloquemos detrás para a foto, e haya colores, e globos, e todas esas cousiñas. Falamos de toda unha serie de políticas que hai que desenrolar para que realmente podamos educar en valores de igualdad a toda a cidadanía e de calquera edade, E de calquera edade. Por eso é tan importante e todas esas colaboracións. En canto a posible remunicipalización de a Casa da Acollida, pois sería estupendo. Pero en todo caso, En todo caso, si non hai remunicipación, o que non se entende é o penoso que foi que esa casa de acollida era xestionada por este concello e se pasou a patata quente á Xunta. A Xunta tuvo que collerlla porque non quedaba outra que unha capital de provincia non tuvera a casa de acollida. Pero eso ocurriu porque non foron capaces de elaborar unos pliegos acordes ás necesidades desas mulleres e de seus fillos e, además, que foran atractivos para calquer fundación ou empresario estuvera interesado en participar desa licitación. Pero o máis curioso é que a día de hoxe un se pregunta como pode ser que non houbera maneira de sacar adiante unos pliegos e que acollera e que a Fundación Amaranta, que é a que o levaba, o seguira levando, cando a Fundación Amaranta é a que está levando ahora coa Xunta a casa de acollida. Que curioso, non? Pois eu para iso teño unha resposta, porque este concello, en esos 4 anos, de momento, vou dicir en esos 4 anos, tiña fama dun concello mal pagador, irresponsable, e pouco serio. Porque é a mesma fundación que estaba entón, está ahora coa Xunta. Si non podemos remunicipalizar, que sería o ideal, si tenemos que traballar, si temos que traballar en facer unos pliegos, acordes ao servicio que se ten que dar e atractivos para calquer empresario. É unha obriga da Concellería de Igualdade, é unha obriga deste concello con todas as mulleres. Moitas gracias. Vamos a aprobar, por suposto, a moción. Muy bien, pues entonces, antes nada decir que llama la atención una moción en la que hemos contado aquí hasta 13 puntos distintos. Entonces, realmente esto da para casi 13 mociones. No sé, claro, hacer una moción, traer aquí un libro en lo que realmente lo que se pide, es un poco publicidad. Creo que va a ser motivo también de que en otras mociones posteriores que hay en este mismo pleno votemos en contra, porque nosotros creemos que no es normal aparecer con una moción que, por muy importante que sea un tema tan importante, hombre, lo desgloses en 13 puntos. Válgame Dios. No sé. Bueno, ya digo, porque da para muchas mociones. Entonces el tema, votamos primero la enmienda, ¿no? Entonces, votos a favor de la enmienda. Votos en contra. Abstención. Vale, pues entonces queda aprobada esta moción con la enmienda de Democracia Ourensana y del Partido Popular. Sí. Vamos al siguiente, entonces, punto del orden del día, que es unha moción del Grupo Municipal Socialista para instar a Xunta de Galicia ao nomeamento, mellora en promoción do Camiño de Santiago Vía da Prata Camiño do Sueste ou Camiño Mozárabe e a inclusión da variante que discorre polos barrios de Canedo Beiro como trazado oficial. Un segundiño que temos aquí un problema técnico porque non sale esto, pero bueno, intentamos solucionar. Entón, quen vai falar polo Partido Socialista, por favor? Javier Rey, cando queiras. Gracias, señor alcalde. Esta moción pretende contribuir a facer unha diagnose. Sí. Sí. Vale. Esta moción, como decía, pretende contribuir a facer unha diagnose seria da situación do turismo na noso concello, explicar a enorme potencialidade que ten os nosos recursos e seguir exixindo unha vez máis que se cumplan as mocións aprobadas no mandato anterior. Evidentemente podemos entrar en análisis estadísticos que non merecería moito a pena, pero todo o mundo sabe que tanto a economía do Estado como a economía galega dependen en gran medida do sector turístico, hasta o punto de que o 10% da economía galega está basada no sector turístico, con casi 110.000 postos de traballo que se xeneran de forma directa. En Ourense algo menos, pero sí é certo que si facemos un análisis dos últimos datos de turismo, aínda que son mellores do que había, non deixamos de estar no furgón de cola do conxunto do Estado. Según o INE, e se nos comparamos únicamente coas provincias do interior, xa non vou entrar coas provincias de costa, coas provincias do interior, Ourense está a cola de prácticamente todos os índices de pernoctacións e de ocupación turística. Co cual, a pregunta que nos xurde casi sempre é a mesma, é dicir, si isto é así, estamos condenados a que sea así ou temos capacidade para que non sea así? Hoxe traemos unha moción cun punto moi concreto, podíamos ter moitos máis, donde entendemos que se non cuidamos os nosos recursos ou nosas potencialidades, é probable que non podamos salir dese furgón de cola ou mellorar. No que respecta ao tema da Ruta da Plata, vamos a falar primeiro do tema xeral. Según os datos que temos últimamente, falan por sí solos. A Oficina do Peregrino di que tan solamente de todas as rutas que hai en Galicia, que son 10 as rutas xacobeas, utilizan esta ruta o 2,97% dos turistas totales, cando fai uns poucos anos eran casi o 3,50%. Últimamente pernoctan nos primeiros semestres do ano no albergue de peregrinos en torno a 20 personas por día, cando fai uns anos o facían 35. Si falamos en términos porcentuais, podíamos entender que isto se debe a que, bueno, as demais rutas melloraron moito e nós perdemos puntos porcentuales, pero que non é así. O triste desta historia é que a única ruta das 10 que hai homologadas que perde peregrinos e que perde usuarios é a Ruta da Plata, a nosa, a que pasa pola nosa provincia. E, como digo, son máis de 10. Últimamente, a Xunta de Galicia anuncia que vai a facer unha serie de inversións basadas en mellora da sinalización, do mantemento, etcétera, pero que o único que queren decir é que durante estes anos, de facto, reconocer que non se fixo absolutamente nada e que estaba completamente abandonada hasta o punto que eran os propios amigos da Ruta da Plata, os propios usuarios, os que procedían a limpiar algúns tramos desta ruta. O sea, estaba completamente abandonada. Si tú, como administración, eres incapaz de cuidar o que é teu, é normal que os datos canten por sí solos, non? Si xa falamos nunha variante local, que é o que vemos hoxe tamén a tratar aquí, que é a zona que vai entre Canedo e Beiro, todos sabemos que cando chegamos a Ourense podemos ir pola zona de Cudeiro, poden ir os peregrinos pola zona de Canedo e Beiro, pero os que se atreven a ir por esa zona teñen que pasar auténticos problemas de seguridade, porque está nun estado lamentable. É dicir, moitos peregrinos que deciden ir por esa ruta xóganse literalmente a súa integridade física. Xa sin contar as consecuencias que teñen colaterales, é dicir, se tú vas por esa ruta e atopas un estado lamentable, cando lle teñas que contar a xente que poda vir potencialmente a Ourense a visitarnos, dirás, é que está feito auténtica basura, é dicir, non vayas por ese concello porque non cuidan o que é seu. E xa sin entrar xa en outro tipo de consideracións, como o que falábamos na moción, cando traxo, creo que era Ourense en Común, que falaba de que, bueno, de que ao non entrar nas rutas homologadas, os veciños daquela zona non teñen dereito a unha serie de subvencións. Pero bueno, xa sería unha terceira consecuencia que tamén ten o seu valor, aínda que priorizamos, evidentemente, o que é a seguridade en primeiro lugar, e en segundo lugar, a por impresión que das para alcanzar maior número de ocupación turística. Dito todo isto, decir que o Camiño de Santiago pola Ruta da Plata, que é a nosa ruta, ten unha enorme potencialidade, pero potencialidade en moitos sentidos. Transcurre por 250 quilómetros pola zona de Galicia, é dicir, a que máis quilómetros transcurre. É unha ruta única para percorrer a cabalo ou a facelo en bicicleta. Evidentemente, no próximo ano santo sería unha oportunidade de luxo, aproveitando o Xacobeo 21 e a chegada do AVE, para poder promocionala de forma adecuada. Dicir que ten uns recursos naturais etnográficos de excepción. Aos que nos gusta a historia, por alí pasou Almanzor cando viña coa súa infantería para facer as súas intrusións en Galicia. Retornaron as campanas desde Córdoba para a Catedral de Santiago. É dicir, temos un montón de potencialidades desde o punto de vista histórico, etnográfico, natural, desde o punto de vista que o queiramos ver, para que esa ruta vala para aumentar exponencialmente o número de ocupación turística e o número de pernoctacións. Pero eso sí, hai que cuidala. Das poucas labores que pode facer a administración de verdad para mellorar o turismo é ser facilitador, cuidar o que é teu. Evidentemente, o estado que se atopou nestes últimos 10 anos co goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia foi un auténtico desastre. Muy bien. Esto no remata esto de aquí. Vale, pues a Luis Seara, por favor, cuando quieras. Bueno, o primeiro que vou facer, señor Rey, é negar a maior, non? E negar a maior no sentido de que, a respecto de que a chegada do AVE e o Xacobeo sexan a solución, non? A estadía, a permanencia, a duración das estadías dos visitantes na nosa cidade. No caso do AVE, por unha razón moi sinxela, non? Porque non se fixeron os deberes e temos todavía moitas cousas por facer, non? Non estamos preparados. No caso do Xacobeo, bueno, pois porque é papel mollado, unha suma de xeneralidades, froito dunha espiral de propaganda detrás da que non hai proxecto, nin modelo de Xacobeo, nin modelo de país, nin modelo de nada. E o que é peor, non hai vontade de diálogo tampouco, non? O Xacobeo é un plan baseado en xeneralidades e promesas repetidas que non ofrecen garantía algunha de que este evento poida ser impulso da máis mínima transformación social. Un sumatorio de desexos, eso sí é certo, e propósitos difíciles de creer, pero sen calendario de execución e sen concreción orzamentaria. Os datos, como din vostedes na moción, son irrefutáveis. A Vía da Prata, principal camiño de Santiago que atravesa a provincia de Ourense, perde persoas e estáncase. Hai un estudo da Universidade de Santiago de Compostela, presentado no ano 18, que di que cada persoa que fai o camiño gasta de promedio 50 euros por día. Si facemos este cálculo, tendo en conta que hai 6 etapas que percorren a provincia de Ourense, estaríamos falando de 300 euros, máis menos, o que sinala un impacto de máis de 2,7 millóns de euros na provincia. En todo caso, o Concello ten entre as súas responsabilidades a da sinalética da rota e do seu territorio. Do mesmo xeito, tamén pode facer, e debe facer neste caso, proposta de variantes á Consellería. Como xa se indica tamén na moción, no pasado mandato aprobouse por unanimidade unha moción en relación con esta cuestión, non? E eu sí que quero facer aquí un pequeno aparte, non? Porque os técnicos fixeron os deberes, quen non fixo os deberes foi a administración local, pero os técnicos sí que fixeron os deberes. E ademais hai un problema, que a Xunta de Galiza non recoñece o pretendido trazado alternativo da Vía da Prata que se bifurcaría da oficial na Ponte Vella para continuar pola costiña de Canedo, un territorio que ben coñece o señor Araújo, e converxer con aquela nas terras de Cea. Este trazado alternativo, que quere potenciar o acordo do devandito pleno do 3 de xullo, discorre sobre un trazado seguramente medieval, un camiño a Santiago de Compostela polos chaos de Amoeiro e o porto da Cusanca, como cita a investigadora Elisa Freire Priegue. Este mesmo trazado alternativo aparece recollido no PXOU do 86, sen facer referencia ao Camiño de Santiago en ningún momento, clasificando, xunto con moitos outros, como solo urbán de protección especial de reserva viaria. A modo de conclusión, eu creo que é importantísimo potenciar esta rota alternativa como rota xacobea, algo que xa debería de estar, ademais, feito. Cecais o pulo definitivo sexa a integración na rede de camiños xacobeos, para o que preciso acometer os labores seguintes. Desde o punto de vista histórico, xa se falou aquí, é necesario tamén darlle contido histórico a ese camiño. Desde o punto de vista estratéxico administrativo, valorar a vontade de outros concellos que percorre para primeiro identificar e despois apoiar e potenciar este trazado fora do noso termo municipal, buscar sinerxias e traballar en colaboración cos concellos limítrofes, tamén moi importante, e en función do resultado, evidentemente, solicitar a inclusión nas rutas xacobeas. Estamos falando, insisto, de unha cuestión que máis alá da cuestión, digamos, placenteira de percorrer o camiño, ten tamén un impacto económico, como xa dixen, de primeira magnitude. Nada máis nesta primeira intervención. Sara, señor Araújo, de Ciudadanos, cuando quiera. Uy, ya. Gracias, señor alcalde. Ben, eu entendo que a moción debería xirar en torno ao impacto económico que provoca o camiño por aqueles lugares por onde pasa, non? E despois a maiores, o señor Rey fixo unha exposición da realidade da cidade de Ourense, do término municipal de Ourense. Eu penso que como administración local e logo tamén a administración autonómica, pero aí sí hai un choque de intereses, pero sí que a administración local, Concello de Ourense e logo os concellos por onde vai discurrindo este camiño deberían unirse para chamar a atención sobre a decisión que toma o peregrino cando decide vir cara a Ourense ou decide ir cara a outro lugar. Quero dicir que si pretendemos como cidade vivir o que algún sector, o sector que está máis directamente relacionado co turismo, poda ter ingresos relacionados co Camiño de Santiago, deberíamos centrar a nosa atención como administración en convencer aos peregrinos que elixan vir por Ourense cara a Santiago. E iso é unha labor que se podería facer desde a administración local, insisto, porque a administración autonómica ten aí un conflicto de intereses, aínda que tamén é verdade que os camiños do norte están todos saturados de peregrinos. De feito, teñen auténticos problemas para aloxarse aqueles que non madrugan o suficiente, teñen problemas para encontrar onde aloxarse, non? Aquí en Ourense é moito máis fácil aloxarse porque a maior parte das veces dos días os albergues están valeiros ou están con prazas, non? E ademais hai un montón de empresarios que decidiron dar o seu paso, crear máis plazas hoteleiras. Me consta que algún empresario que xa o fixo, ourensán, está en camiño de crear outro espacio hoteleiro na cidade e hai moitas esperanzas en torno ao camiño. Eu penso que Ourense deberíalle facer un monumento ou outorgarlle o nome a unha rúa ou unha praza e a Asociación de Amigos do Camiño da Vía da Prata, porque hai un montón de homes e mulleres que levan un montón de anos defendendo a Vía da Plata, xente de Ourense que, como decía o señor Rey, Se dedicaron a limpiar camiños, se dedicaron a señalizar, participan en todos os foros, desde a educación, desde a humildade, pero facendo un traballo increíble. E penso que como administración, e vaia por diante, se alguén quere coller o guante, que como administración deberíamos facerlle un recoñecemento a esos veciños que levan facendo ese traballo. Pero eu insisto que deberíamos tamén como administración local e o resto dos concellos por onde transcurre o camiño, deberíamos facer o posible para inclinar os peregrinos a que viñeran por a nosa zona. Por qué? Porque somos o mellor que se pode atopar un peregrino quer dicir, por exemplo, a cidade de Ourense, cando chegan os peregrinos, moitos deles descoñecen as potencialidades termales de Ourense, cando chegan e ven as zonas termales, se quedan abraiados, non? E moitos deciden incluso quedarse máis días en Ourense. Eu digo porque de primeira man me coñezo o tema por a miña experiencia empresarial. Asegúrolles que hai un montón de persoas que chegan a Ourense e descoñecen o potencial termal que temos. No pasado, a min un técnico municipal me había suxerido un tema que podemos aproveitar tamén e incluso aproveitar aqueles que chegan a Santiago que veñan cara a Ourense, unha vez que rematan o camiño, que veñan a Ourense como descanso do guerreiro a pasar uns días despois de haber feito os quilómetros que moitos deles pois, se pasan un mes ou máis camiñando e vir precisamente a disfrutar dos nosos espacios termales. E despois, entraríamos no detalle do recoñecemento deses camiños que de por sí se utilizan como camiño de Santiago, como a Costiña de Canedo, o que transcurre por a carretera de Vigo e que vai a desembocar en Cea, e que ahora mesmo, aínda que non está recoñecido, de feito, utilizan peregrinos a diario, non? Aí me consta que don Jesús Vázquez, ao mellor nos podería ilustrar, ou a quen vaya a falar da moción, no pasado sí que se fixeran xestións para que no próximo na próxima descripción de Camiños de Santiago aparecera ese incluído. Pero en todo caso, eu perdonen que insista tanto en que o que temos é que convencer aos peregrinos que veñan por o camiño que desemboca en Ourense cidade e logo que transcurran cara a Santiago por Cudeiro ou por a Costiña de Canedo. En todo caso, é unha cuestión menor. Non é menor o que afirmaban na moción cando se referían ás posibles subvencións que vayan a cobrar os veciños por reparar as súas vivendas. Eso sí que non é menor. Bueno, muy bien, creo que ahí el señor Arujo ha estado muy rápido de reflejos, que se ha dado cuenta que cuando pasa el tiempo yo voy a avisar concluyendo, al darle aquí se mengua también el sonido porque abren dos canales y se dio perfectamente cuenta que estaba, con lo cual es un buen sistema muy discreto para avisar. Cuando bajen, cuando ustedes noten que su volumen baja, es porque he pinchado yo aquí. Bueno, pues ahora va a hablar Flora Moure. Ups. Y cuando quiera Flora, pincha. Muy bien. Buenos días a todos de nuevo. En primer lugar, agradecer al Partido Socialista la presentación de esta moción, porque evidentemente nos ofrece la posibilidad de hablar de la situación turística de la ciudad. La Vía de la Plata, efectivamente, es un trazado que cuenta con un importante potencial de crecimiento gracias a la posibilidad de un procedimiento de gestión nueva, que es a crear sinergias con otros recursos turísticos y sobre todo termales potenciales que tiene nuestra ciudad. Como todos conocemos, la gastronomía, el patrimonio, nuestra propia cultura, nuestro propio comercio, nuestra sociedad. Y ese es uno de las claves que ha diseñado la Xunta de Galicia en el Plan Estratégico Xacobeo 21. Es decir, incide exactamente en que la Vía de la Plata tiene esas peculiaridades, esas fortalezas, la posibilidad de hacer un crecimiento con una gestión que vaya acompañada del tema turístico. Y hablando de esto, me gustaría preguntarle al señor Javier Rey dónde sacan sus datos turísticos, porque precisamente yo ayer, tratando de verificar un poco la documentación de este pleno, me encuentro con noticias fantásticas. Mire, ayer mismo conocíamos los datos del turismo. Galicia bate récords, no lo digo yo, lo dice la prensa, y es la segunda comunidad autónoma, solo superada por Asturias, que registró un mayor incremento de viajeros en los 2 meses estivales. De este récord destacamos además que casi el 20% de los que nos visitan son extranjeros y además Ourense ha aumentado su tirón en un 19%. Y estos datos los recogían, ya le digo, ayer todos los medios de comunicación. Y no solamente se refieren al periodo estival, sino que también se señala que hasta el mes de mayo, en lo que le llaman una temporada media, también tuvimos unos récords históricos de turismo en Galicia. Mire, hasta el mes de septiembre de 2019 se han atendido 32.991 personas en la Oficina Municipal de Turismo. Hay un incremento de 2.440 personas respecto a los datos de septiembre del 2018. Ustedes quieren ver y que otros vean el vaso medio vacío, pero la realidad es que las cifras son muy buenas y eso significa que estamos en el buen camino. En segundo lugar, ustedes hablan de algo que es muy importante y es la llegada del AVE y su coincidencia con el Xacobeo 2021. Respecto a esto, tengo que decirles que ya desde la Xunta de Galicia y el Concello de Ourense se lleva años trabajando en la llegada de la alta velocidad y usted lo sabe perfectamente porque a raíz de una moción presentada por su grupo municipal, en el mandato pasado se elaboró un plan estratégico municipal para la llegada de la alta velocidad, en la que me consta que usted trabajó muchísimo junto con otros participantes de todos los grupos municipales que tenían representación en el Concello. Por cierto, un plan estratégico municipal elaborado por la Universidad de Vigo, del que salieron más de 40 medidas que le constan a usted fueron implantadas en más de un 80%. Y por otra parte, también les indico, como ustedes bien saben, que desde el año 2016 somos miembros de pleno derecho de la red de ciudades AVE, que le proporciona al Concello de Ourense la posibilidad de participar en acciones turísticas muy importantes. Les aconsejo una visita a la web de Red de Ciudades AVE, que les va a encantar. Coincidimos exactamente con ustedes en que ese binomio Xacobeo 2021, llegada de la alta velocidad, va a ser un mad mix perfecto. Y coincidiendo con el señor Araújo, quisiéramos destacar la importante labor que realiza la Asociación de Amigos de la Vía de la Plata, Camino Mozárabe, que además estos días han sido noticia, porque junto con la Diputación de Ourense van a llevar a cabo una importante labor de señalización en los caminos. Nos consta que han trabajado muchísimo Es más, documentándome y dándole las gracias desde aquí al exconcejal del Partido Popular, a don José Luis Rodríguez Cid, que de alguna manera dirige esa asociación desde hace muchísimos años con una labor maravillosa. Me ha puesto en antecedentes que ya desde los años 89, 90, fue precisamente la Asociación de Amigos de Vía de la Plata la que trazó las dos variantes a las que aludíamos antes, tanto la de la Costiña de Canedo como la de Cudeiro. Esto es todo en mi primera intervención. Bueno, pues ahora siguiente turno de Javier Rey. Bajamos a 4 minutos la segunda intervención. Cuando quiera, Javier Rey. Cuando usted, doña Flora, fala do tema estadístico, o primeiro que teríamos que decir é que hai que dicir toda a verdade. É dicir, é verdad que melloramos os datos, pero tamén é verdad que seguimos nos farolillos roxos de todas as estadísticas. É dicir, se usted compara coas outras provincias de Galicia, usted sabe o que hai. Estamos moi atrás de Coruña e de Pontevedra, xa non digamos de Lugo. Se o compara co conxunto de Estado, provincias do interior, xa vamos a omitir a costa, e tamén vamos a omitir Madrid. Das 24 provincias do interior, Ourense atópase máis ou menos no quinto pola cola. É dicir, que melloramos, pero melloramos da marxinalidade. É dicir, que eso é un dato que é irrefutable e se pode comparar. Pero bueno, usted fixo un relatorio á súa maneira e tal, pero tamén voulle dicir o que falamos na moción, que é da Costiña de Canedo, que é o que de alguna forma nos afecta de maneira directa. Nós tuvemos acceso a un documento interno da Xunta 2019-1117, donde a Axencia de Turismo de Galicia da Xunta de Galicia, Consellería de Cultura e Turismo, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, respecto aos trazados alternativos, di: enténdese que os tramos alternativos que se atopan recollidos no proxecto de Pelamios, Costiña de Canedo e por Oseira, cuxo trazado non figura no plan autonómico nin nos instrumentos de planeamento urbanístico ou de ordenación do territorio, non poden ser avalados pola Dirección Xeral e, polo tanto, non se consideran axeitado colocar sinalización oficial do Camiño de Santiago neles. Podo seguir co ese documento, pero bueno, tampouco, como teño pouco tempo, non vou ler moito máis. O que está dicindo é que non van a reconocer a variante da Costiña de Canedo. Si eso é mentira, ese documento interno, ao final non se estima por motivo que sea, si é unha boa noticia, pero o que quero ter claro é que o Partido Popular sigue reafirmándose en que vai a ser o seu goberno amigo da Xunta de Galicia o que lle vai a reconocer ese trazado, lle vai a dar oficialidade e vai a situar a sinalización, porque temos a constancia documental de que, cando menos, están planteando que eso non sea así. Polo tanto, que vamos a intentar recuperar ese camiño, que vamos a facer canto antes e que vamos a facer ben, e que os peregrinos podan disfrutar dunha ruta segura en condicións. A min gustaríame escoitar na segunda intervención que eso vai a ser así. E de verdade, dáme unha alegría, non habría ningún inconveniente. Ademais que o faga de forma pública e notoria aquí no pleno do Concello de Ourense. Tamén dicirlle que os datos da Ruta da Plata son irrefutables, porque estamos, mira, solamente superamos a Muxía Fisterra e creo que a Ruta de Inverno, por moi pouquiño, eh. O sea, das 10 que hai, somos a terceira pola cola. E a este ritmo, en moi pouquiño tempo vamos a ser a última. Estamos xa en posición de descenso directo, por decirlo dunha forma clara. E como, mira, co tema do que decía Luis Seara, de que isto era unha oportunidade, pois creo que é unha oportunidade do AVE, ou debería sela, debería sela. Mellor non é, pero debería sela, igual que o Xacobeo debería selo. Por qué? Porque unha das cousas que ao mellor non dixemos aquí é que un peregrino que queira ganar o Xacobeo ten que facelo como mínimo desde Ourense. É dicir, temos o AVE a piques, bueno, vamos a supoñer que nos próximos meses, no próximo ano, poda chegarse desde Madrid en 2 horas e media aproximadamente. Falamos de 8 millóns, 9 millóns de personas, máis outros millóns de personas de Andalucía, de Castilla-A Mancha, tal, que estarían moito máis preto da nosa cidade. Podían vir a Ourense, desde Ourense, ganar a Compostela, porque é o primeiro sitio que está homologado. Pero claro, para eso hai que facer un plan de promoción, para eso hai que ter o camiño adecentado, para eso non podemos ter a Ruta da Plata abandonada durante 10 anos. O sea, non pode ser que ahora cheguemos a prisa e correndo a ver se conseguimos antes do ano Xacobeo 2021 que isto sea unha ruta digna. Porque a administración probablemente non poda facer milagros, pero o que sí pode facer con temas turísticos é ser facilitador da iniciativa privada, é dicir, ter as cousas cuidadas, ter as cousas adecentadas, ter os sitios en condicións. E o que non pode pasar é que teñan que ser os amigos da Prata os que limpen un camiño. É dicir, porque eso estamos dando como algo normal, pero que é de todo menos normal. É que é de todo menos normal. Como que os veciños collan e póñanse a limpiar unha ruta do camiño. É dicir, tiña que ser a administración que tuvera o camiño impoluto. Porque ademais, repito, é das potenciales turísticas importantes que temos no Concello de Ourense, que na provincia, que poden ser aproveitadas. Espero que me des a boa noticia, porque ademais, de verdad, que gustaríame que fora así. Sí. Vamos ya con el siguiente, que es el señor del bloque, Luis Seara Fernández, por favor. Señora Moure, na súa intervención veuse tan arriba que faltoulle levitar. Por un momento pensei que iba a sair disparada do asiento. Deu unhos datos, no, dígollo en torno de broma, pero deu unha serie de datos que desde logo en abstracto, que batimos os récords de visitantes. Home, a min o que me gustaría é que nos explicara, por exemplo, cantas pernoctacións houbo, sería un dato a ter en conta, a que tipo de estadía obedece, si é porque facía mal tempo na costa ou viñeron porque realmente ven en Ourense un atractivo importante, que impacto económico tivo, e iso ademais non contradí os datos que xa se deron aquí. Non ten nada que ver que haxa un número determinado de visitantes a Ourense co feito de que o Camiño da Prata está perdendo camiñantes e é neste momento o camiño que máis perde de todos. O sea, esa é unha realidade que vostede, desde logo, foi incapaz de contestar, non? E tamén sería bo escoitar os camiñantes, porque seguramente entenderíamos por que veñen por un sitio e por que non van por outro, ou por que veñen por un sitio e non veñen por outro. Claro. Cales son as razóns polas cales escollen o camiño de inverno, que medrou exponencialmente máis que ningún, por exemplo, e non veñen por a vía da Prata, claro. Eso é o que hai que escoitar. E eu creo que fai falta un traballo que está por facer, desde o meu humilde punto de vista, e é o traballo de informar aos veciños e veciñas de que significa o camiño, porque aquí algo se apuntou, pero saben os veciños e veciñas cales son, digamos, as vantaxes e os inconvenientes de que cataloguen un determinado camiño como camiño xacobeo? Sábeno? Eu creo que sería bo facer ese traballo de pedagoxía desde a propia administración local. Porque os camiños teñen un área de servidume e tamén un área de cautela. Polo tanto, eu creo que sería, insisto, bo e razonable que se fixeran. Hai escasos días, que tamén se dixo aquí, o presidente da Diputación, que se reuniu ca Asociación de Amigos da Vía da Prata, da cal pois o presidente é un ex ilustre concelleiro do Partido Popular, dicía que vai a facer ou vaise facer un novo plan estratéxico que analice as potencialidades. Home, nós non queremos máis plans estratéxicos, eh? Plans estratéxicos esta cidade ten, o sea, xa non caben nos caixóns. O plan factor, o plan estratéxico, o plan non sei canto, que identifican perfectamente cales son as nosas potencialidades, cales son as nosas riquezas e as nosas debilidades. Pero é que xa non necesitamos máis, non? Iso é perder o tempo e engañar a xente. Nós o que necesitamos son compromisos, e os compromisos significa dotación orzamentaria concreta. A partir de aí, como deso hai pouco, a partir de aí podemos falar. Do resto, pois, nada, nós imos a votar favorablemente a moción do PSOE. Es curioso el bloque que hable de turismo. Cuando ellos estuvieron aquí, crearon aquella empresa de turismo que fue un auténtico desastre. Y además metieron de director general de turismo a una persona del partido. Esta persona, señor Seara, que estaba en ese partido, es la misma que hoy criticó, que dice que Democracia Ourensana va a meter directores generales y asesores que no son funcionarios y que además es gente del partido. No es imposible ser más hipócrita, pero bueno. No es imposible ser más hipócrita. Ciudadanos, cuando quiera, por favor. Moi ben apuntado por parte do teniente de alcalde ou alcalde este tipo de cuestións. Volvendo ao Camiño de Santiago. Está claro que precisamos máis peregrinos e para eso temos que facer un esforzo por promocionar o que temos, non nos temos que inventar nada, os recursos son maravillosos. Solo por poñer un exemplo, os peregrinos camiñan cara a Costiña de Canedo por a carretera de Vigo. Só con levalos en paralelo á carretera de Vigo, por o que é a pista que coñecemos como pista vermella, e que vayan vendo a Chavasqueira, o Muíño da Veiga ou Outariz, xa eso provoca miles de fotos ao final do mes que vai a invitar a que outros peregrinos elixan vir a Ourense. Por poñer un exemplo, que se me acaba de ocurrir agora, en relación co que ten que ser promocionar o que temos, que insisto, non nos temos que inventar absolutamente nada. O que si necesitamos, doña Flora Moure, é máis peregrinos, vale? Porque unha vez que veñen, disfrutan da cidade, lles gusta, pero necesitamos máis. Por eso é importante facer esa captación e poñer en valor a nosa alternativa con respecto a outras. E o que sí está claro é que a Xunta de Galicia lle dá prioridade a outros camiños. Porque se a Xunta de Galicia, como afirmaron aquí, que ao mellor poden vostedes desmentir, non fixo os deberes de incluir esta variante dentro do que se cataloga como Camiño de Santiago, despois de fai tantos anos que se lle propuxo, desde logo é un síntoma máis de que a Xunta de Galicia pasa de Ourense. É un síntoma máis. Eu aínda así gustaríame que o desmentiran. En cuestións menores, que non son tan menores, hai que mellorar a señalización, porque a señalización é a que invita tamén a camiñar máis a gusto, disfrutar máis do espacio. E despois, evidentemente, si podemos incluir esta ruta para que os veciños disfruten das axudas que hai para rehabilitación de vivendas, pois moito mellor. Se poden facer moitas cousas, pero eu insisto moitísimo que si quedara claro ese mensaxe, só ese mensaxe, e calara en todos nós, sobre todo nos que teñen capacidade para gobernar neste momento, de convencer aos peregrinos de que veñan por Ourense, ganaríamos hoxe un montón e asegúrolle que lle faríamos un beneficio tremendo á hostelería local. Graciñas. Sí, me quedo con las palabras que ha dicho el señor Araújo. Dice que la Xunta de Galicia, pues que es un síntoma más de cómo pasa de Orense. En todos los años que militó en el Partido Popular nunca le oí decir eso. Y la Xunta de Galicia mantiene el mismo marchamo. Eso demuestra que usted no es una persona de fiar, porque critica o no dependiendo del partido donde esté. Vamos ya con la siguiente intervención, que es de Flora Moure. 4 minutos, cuando quieras. Ay, espera. Ya. Muchas gracias, señor alcalde. Señor Rey, desde el cariño, como habitualmente me venía diciendo a mí siempre su anterior portavoz, usted habla con la boquita pequeña cuando siempre dice en las mociones que vamos a hablar en positivo, pero después ustedes quieren ver y entender los datos y los datos son lo que son. Yo no me los he inventado, ¿eh? Los datos son los que son y no los que ustedes querían que fuera. Yo entiendo que esa es su labor. Decir que todo está mal, que todo está mal, que hay que arreglarlo y que todo está mal. Pero mire, yo no me he inventado los datos están aquí. En respuesta a la pregunta que ustedes me formulaban, es que usted se la ha contestado usted solo, porque cuando ha leído ese párrafo del informe que usted habla de patrimonio, ha dado la clave del asunto, y la clave del asunto es que esa variante del camino no forma parte en el Plan Xeral de Ordenación Urbana. Lo acaba de leer usted mismo. Yo no lo sabía exactamente, pero es que de la frase que usted ha leído lo dice claramente patrimonio, que no se puede incluir esa variante porque esa variante no está incluida en el Plan Xeral de Ordenación Urbana. Y volvemos al eterno problema. Tiene usted la respuesta la tiene usted y nosotros cuando podamos aprobar, que no se preocupe, que será en breve. En respuesta al señor Seara, mire, los datos están aquí. Si usted quiere que yo le lea todo esto, puedo hacerlo. No dispongo de tiempo suficiente, pero están a su disposición en la Concejalía de Turismo y además le sorprendería, porque yo sinceramente me he quedado asustada de la cantidad de datos que hay aquí, superimportantes. Mire, no solo medimos el número de personas que vienen a la oficina de atención municipal, porque sería un absurdo. Medimos todos los datos con comparativas, cuándo vienen, cuándo no vienen, si las visitas son guiadas, si no lo son, si vienen por primera vez, si han venido más veces, cuántos días están, de todos los países que llegan, si son peregrinos, si son otros turistas, si es familiar, es decir, están a su disposición. Y ya le digo, ustedes están en su misión de ver los datos lo que son, pero yo en mi misión estoy a explicarle a usted cuáles son. Y por lo que usted hablaba del presupuesto, sí que hay un presupuesto, y muy importante de la Xunta de Galicia. Le aconsejo que a usted que lo lea. Mire, en el plan Xacobeo del 2021 hay una actuación precisamente para el camino de la Vía de la Plata que actuará en más de 230 kilómetros gracias a una inversión de 1,6 millones de euros. Es una mejora del estado del trazado de la ruta que va a ser fundamental para poner en valor este camino. Por outra parte, les recuerdo, por si usted no lo recordaba, que la Xunta invirtió 800.000 euros en el mejor albergue que hay de peregrinos de la red de la Xunta de Galicia y que fue una clara apuesta del anterior mandato del Partido Popular junto con un apoyo muy claro del presidente de la Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Y para terminar, le tengo que añadir que no solamente para el Camino de la Plata, sino para todos los caminos, hay una inversión. Está dotado el presupuesto de 4,7 millones de euros que permitirá impulsar 350 iniciativas de toda Galicia y se llama O Teu Xacobeo. Por lo tanto, no diga usted que no hay presupuesto. Claro que lo hay. Para ustedes nunca hay nada, pero hay muchas cosas. No solo lean la letra pequeña, vayan ustedes a los presupuestos de la Xunta de Galicia y verán que hay una apuesta muy decidida por el Camino de la Plata, por la Vía de la Plata. Y en contestación también al señor Rey, mire, nosotros no decimos que el camino lo tenga que limpiar cualquier viandante que vaya, cualquier peregrino. No, nosotros estamos poniendo en valor la labor que precisamente gente muy implicada en ese camino ha hecho y no la está haciendo ahora, la viene haciendo desde el año 89. Y le insisto en que la Oficina Municipal de Turismo y la Concejalía de Turismo siempre han puesto en valor esas dos variantes, porque no hay nada más que ver, que yo lo traía por aquí, pero ahora con tantos papeles no lo encuentro, pero se lo enseño después, que en el trazado que aparece en todos los documentos de la Oficina de Turismo, aparecen perfectamente definidos los dos trazados. Con la aprobación del Plan Xeral de Ordenación Urbana, posiblemente podamos intentar que ese camino, si es viable, pueda ser delimitado. Muchísimas gracias. Muy bien, pues pasamos entonces a votar. ¿Votamos a favor de esta moción? Sí. Entonces, ¿votos a favor? Vale, por unanimidad. Vamos ahora con la moción 8.8, moción do Grupo Socialista sobre a defensa do mapa de titulacións do Campus de Ourense. Creo que vai falar o portavoz do PSOE, o señor Rafa Villarino. Son 5 minutos neste primeiro turno. Cando queira. Non sei se xa, moitas grazas. Bueno, esta moción ten por obxecto, como é claro e notorio, defender a universidade no campus de Ourense. Unha universidade nun campus de Ourense que está novamente, esta cidade e esta provincia, unha vez máis, que está esmorecendo por completo e os indicadores son terribles, miremos por onde miremos, vemos ahora que esta universidade pois sufre unha vez máis unha nova agresión, unha universidade na que temos experiencia do que pasa cando se comparten titulacións. Podemos empezar fai moitísimos anos Cando estaba Psicología aquí nos seus 3 primeiros anos, e a Universidade de Santiago reclamou en exclusiva, intercambiando aquelo por un grado que era psicopedagoxía, que así pasou o que pasou, compartiu Ourense con Coruña e desapareceu en ambos lados, cunha titulación que non tuvo futuro. O certo é que repetidamente todos os campos universitarios de Galicia teñen máis peso que este. E digo este porque xa non só falo das universidades, que a de Vigo teña menos peso que a de Santiago, que todo o mundo sabemos que é así, pero é que o campus de Ourense en concreto é o que menos pinta en todo o panorama académico galego. Que facer ante isto? Pois miren, non nos valen solucións como coller unha titulación que ninguén pediu, como é Relacións Internacionais, e situala compartida con outros campos. Tampouco nos vale que noutros campus teñan, por exemplo, compartido neste caso turismo, e menos nos vale aínda que unha titulación como a de informática, que o propio reitor da Universidade de Vigo dixo que era incomprensible que a matrícula que tiña desaparecera e se fora para unha titulación que é a empresa tecnolóxica que está en Lugo. A ver, o secretario xeral de Universidades, que vostede coñece ben, don Jesús, é o artífice deste movimento, dun movimento incomprensible, de un movimento que dana perigosísimamente este campus. E ademais, en todo este ámbito vostede ten moito que dicir, porque vostede foi o responsable de Educación e o presidente da Xunta de Galicia é de Ourense. E ambos os dous tiñan que estar defendendo nomeadamente este campus, pero non por ser de Ourense, senón porque cando hai unha discriminación hai que facer todo o posible para que esas cousas cambien. Claro, ahora temos a cuestión do máster en aeronáutica. Un máster en aeronáutica que quere tamén unha facultade, neste caso, que é a de Enxeñería de Camiños de Coruña, para compartir. O seguinte paso, como vostede moi ben sabe por experiencia, é que o grao que hai ahora mismo en Enxeñería Aeroespacial pase a ser compartido. Sabemos todo que é así, que esta aproximación ao máster ten ese sentido, porque de feito xa presentaron a proposta de viabilidade económica para a titulación na Universidade de Coruña. Xa a presentaron á Xunta e foi rexeitada. Pero van a volver a seguir presentando e vai a seguir competindo para compartir un máster e despois conseguir unha titulación. Que máis temos que facer? Pedir a implicación de todos, claro. Nós desde aquí sabemos que podemos facer unha presión limitada, porque nin a Universidade de Vigo, nin a de Coruña, nin neste caso ningún outro ámbito académico ten forza suficiente para cambiar unha decisión que pertenece exclusivamente á Xunta de Galicia. Na Xunta de Galicia hai que facer forza. Vostede ten esa capacidade. Vostede, ademais, no Senado é o responsable de universidades. Bueno, ahora está a cousa en funcións, supoño que non sei se se repetirá vostede na mesma candidatura e se terá a mesma encomenda chegado o caso. Pero o que sí é certo é que temos que defender o que é noso. E temos que defendelo facendo que retorne, tal e como di a moción, que retorne o doble grao de informática e ADE, que tiña moitísima matrícula, que tamén o grao en enxeñería, en este caso aeronáutica, tamén sexa algo exclusivo para que a titulación sexa exclusiva. Mire, vamos no cuarto curso, este ano, precisamente. Este ano remata con 50 alumnos por curso, é dicir, o máximo, con 200 alumnos en cola, e ademais que a primeira promoción que co máster vai ter dereito a unha titulación dunha enxeñería superior. Defendamos isto, defendamos que o turismo sexa así tamén e traigamos tamén máis iniciativas. Acábase de aprobar no pleno de Ribadavia o grao de enoloxía, que xa pedira a Salvaterra en Pontevedra e fora rexeitado. Aquí temos 4 denominacións de orixe, non unha. É unha titulación asentada no territorio. Esa e máis cousas temos que defender para que este campus, que dá emprego a máis de 500 persoas e ten 4.500 alumnos, non esmoreza como o resto da provincia. E de momento nada máis. Grazas. Muy bien. Pues ahora vamos ya con Luis Seara Fernández, representando al Bloque Nacionalista Gallego en esta moción. Teño que recoñecer a modo de autocrítica que nos faltou axilidade, porque tiñamos que ter presentada unha emenda de engádega, pensábamos que podíamos facer in voce, bueno, dixéronos que o regulamento do Concello é máis restrictivo que o regulamento da Diputación. En todo caso, terémolo en conta para futuros plenos, non? Como xa se dixo, no ano 17 presentábase a mellora do mapa de titulacións no sistema universitario de Galiza para o período 17-21. Este era, en palabras do conselleiro, un primeiro paso nun camiño de mellora continua para lograr un sistema moderno, adaptable aos cambios e dar resposta ás demandas da sociedade. A pregunta é, este mapa de titulacións axuda a construír a Galiza do mañá? Axuda a construír a universidade que queremos? A universidade que precisa este país? Contribúe a vertebrar o territorio e a discriminar positivamente Ourense? Pensamos que non. Unha oferta de titulacións moderna e adaptada á sociedade constitúe un dos alicerces fundamentais desa universidade galega do futuro, que tamén se asenta nun financiamento estable, nun modelo de investigación da vanguarda e nun plan de excelencia que brilan pola súa ausencia. De momento, o saldo non pode ser máis negativo. O que ten acontecido en Ourense non é novo, é a sempiterna discriminación, e iso evidénciase na precariedade sufrida por varios dos graos da Universidade de Vigo ou coa supresión do doble grau en Informática e ADE, porque turismo xa non se imparte en exclusiva no campo de Ourense. Quedamos con dúas titulacións exclusivas polo momento, Ciencias Ambientais e Ciencia e Tecnoloxía dos Alimentos. Xa veremos ata cando. Deberíase discriminar a favor dos campus periféricos. O criterio de manter as ratios de novo alumnado debería contemplar as especificidades dos propios graos e tamén a realidade das cidades no que se imparten, a realidade do país. A Xunta sacou unha cifra máxica hai anos na que para que un grau sexa viable cómpre ter 45 alumnos. O sistema é absolutamente perverso para os campus periféricos. Vigo, con máis de 350.000 habitantes, precisa 50. Ourense, con menos da terceira parte, 45. A duplicidade levaría a perder alumnos polo que debe manterse a exclusividade dos estudos aeronáuticos en Galiza, xa se dixo aquí. O centro fixouse en Ourense, entre outras cousas, como compensación e eliminación de física, e tamén porque aquí está a maior empresa aeronáutica galega que é Coasa, cuns 400 traballadores e traballadoras, e sobre a que pivota gran parte do sector en Galiza. E tamén na que a Xunta invertiu unha importante cantidad de diñeiro no seu equipamento. Polo tanto, insisto que sería moi importante que tivéramos a exclusividade. A duplicidade do máster podería acabar desvalorizando a escola ourensán a favor da cidade herculina, o que ocasionaría menos alumnos e profesorado que viven e consumen en Ourense, pero tamén a perda dunha importante oportunidade para convertírmonos nun referente que puidera incluso atraer a outras empresas do sector para que se instalen cerca do núcleo formativo dos profesionais expertos en aeronáutica. E quérome referir a algo que decía eu ao principio, que debimos de ter presentado unha emenda de engádega. Falaba o señor Villarino da titulación de enoloxía, pero que a titulación de enoloxía non é gratuita, é a cambio de suprimir a de enxeñería agrícola. Por certo, unha enxeñería agrícola que ten 20 alumnos en Ourense, que parece que non é viable, que ten 23 en Lugo e parece que alí sí é viable. A Xunta ofrece a cambio de eliminar enxeñería agraria e implantar a de enoloxía, cargándose unha das titulacións con sinatura e con maior porcentaxe de inserción laboral, e iso é, para nós, absolutamente inaceitable. Iso non é facer políticas de discriminación positiva en ningún caso. E tampouco se xustifica, ademais, desde o punto de vista económico. A eses efectos estánse impartindo tres titulacións polo prezo de dúas. Enxeñería agraria sae gratis. Por que unha titulación que non ten coste económico pretende pecharse? Alguén xa apuntaba por aí algunhas razóns. Desconfía e acertarás, e ao mellor pode ser que teña que ver con que o director xeral de universidades sexa profesor no campus de Lugo. Mais nada nesta primeira intervención. Mea. Señor Araújo, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Xa no pasado pleno debatimos sobre esta cuestión. Eu no seu momento afirmei que a proposta do Partido Socialista parecía que era a que máis profundizaba na problemática do campus e, por suposto, que seguimos pensando que é importantísimo manifestar o noso apoio como grupo a esta petición. Eu que levo oindo falar moito de que esta parte do pleno non vale para nada, bueno, levámoslo oindo falar todos, vexo como o señor alcalde que o que manexa esa teoría de que a parte das mocións non vale absolutamente para nada. A min gustaríame que neste punto o goberno se cargara de razóns para xustificar ante os que estamos aquí e sobre todo os que nos están a ver por televisión de cales foron as xestións que fixo o Goberno municipal para defender o campus de Ourense desde o pasado pleno hasta o actual pleno, porque o debate en sí mesmo ven seguindo os mesmos parámetros, pero aquí sí que podería pasar que o Goberno municipal fixera algún tipo de referencia a algún tipo de xestión ou nos diera algún tipo de noticias. Eu daquelas, no pasado pleno, ante unha moción que presentaran en conxunto Democracia Ourensana e o Partido Popular, dixen que igual era moi desconfiado cando pensaba que esa moción a presentaban porque a continuación iban a dar unha roda de prensa para anunciarnos que había a Xunta de Galicia adoptado algún tipo de decisión inclinando a balanza cara ao campus de Ourense. Non pasou eso durante todo este mes, non nos dieron ningunha noticia, sinto non haber acertado en beneficio desta cidade, pero vexo que agora o alcalde, pois ante este tema, bosteza e non lle pon ningún interés. Descoñezo tamén si a concellera de Educación vai defender hoxe esta moción ou a vai a defender outra vez de forma así moi por encima o señor alcalde mandándonos así un zasca ao resto dos membros da corporación. En todo caso, o que sí é verdade é que si existe un elemento que pode vertebrar a nosa cidade e a nosa provincia é o campus de Ourense, que o campus de Ourense sae sempre perxudicado con respecto ao reparto, con respecto a outras provincias, que non se debería permitir a entrada a Ourense a un rector se non defende o campus de Ourense, que se quede en Vigo, e que non se debería permitir a entrada de ningún responsable do goberno galego en Ourense se non vén a defender os intereses de Ourense. Fíxense que estamos a falar de temas trascendentales, fundamentales para a nosa provincia ou para a nosa cidade. Vimos de falar do camiño da Vía da Plata, vemos claramente que benefician os outros camiños perxudicando o camiño de Ourense, polo tanto prescinden de defender os intereses de Ourense, e agora estamos a falar dun campus donde todos os campus aparecen reflexados como beneficiados dos repartos das titulacións e a Ourense e véñenlle con rebaixas. E para un grado que pode ter unha repercusión tremenda na nosa economía local, resulta que ahora hai un máster e o máster pretende levalo á Universidade da Coruña, que sempre saíu beneficiado dos repartos. Así que eu pregúntome, e eu supoño que todos os membros da oposición acompañaríamos gustosamente aos membros do goberno á Xunta de Galicia para dicirlle si de unha vez por todas nos van a beneficiar en algo ou van a seguir machacando o campus de Ourense. En todo caso, habría que mandarlle un caluroso saludo a todos os profesionais do campus que fan un traballo increíble no día a día e aqueles que están dando a cara precisamente para defender os intereses de todos os ourensanos, non os seus intereses como profesionales que xa os teñen cubertos porque cada un ten o seu posto de traballo asegurado, sino para defender os intereses dos veciños e das veciñas de Ourense, porque outra das fontes de ingreso que ten esta cidade son aqueles alumnos que veñen de fóra e, evidentemente, se non nos diferenciamos non vai vir ninguén de fóra. Así que a min gustaríame que neste caso o goberno municipal fora o máis firme posible na defensa e non bostezara con esta cuestión. O sea, que el señor Araújo acaba de decir que la Xunta de Galicia que no siga machacando al campus de Orense. ¿Me está diciendo que ya lo machacaba cuando usted era concejal del PP y usted no dijo ni pío? Uy, qué malo, uy, qué malo. Puedes contestar, ¿por qué no, hombre? Por Dios. Hay que hacer esto divertido, si no, válgame Dios. Cando eu, según vostede, non defendía os intereses de Ourense, vostede a min non me escupía, pero pouco menos. Me agredía, nos agredía, agredía ao Partido Popular. E de repente a vostede van e o compran e a vostede lle empeza a valer todo o que fai a Xunta de Galicia. Como xa está comprado, parécelle ben a resposta. La respuesta es muy buena, pero sin embargo está también basada en falacias como usted las que acostumbra siempre y mentiras. Nosotros, como usted bien sabe, somos los que más reivindicamos y luchamos contra la discriminación de Orense y esa discriminación sigue perpetua en Orense. Entonces, lo que nosotros vamos a hacer, y mi responsabilidad como alcalde, es intentar revertir esa situación. Por eso me he reunido con el presidente Feijóo para tratar inversiones para Orense ciudad, igual que en la Diputación. Es decir, la Diputación de Orense lleva años gastando el dinero en personal y en muchos ayuntamientos de la provincia, pero muy poquito en Orense ciudad. ¿Cuál va a ser nuestra participación del señor Caride, del señor Armando Ojea, que estén en la Diputación? Pues conseguir inversiones para Orense ciudad, que la vamos a conseguir este mandato. Lo mismo con la Xunta de Galicia. Si la Xunta de Galicia durante los próximos 4 años no revierte la situación y Orense no recibe una discriminación positiva, obviamente tendremos un problema. Yo le aseguro que yo no voy a ser como usted, que voy a tener la boca callada. No seré como usted cuando en el Partido Popular callaba todo. Eso lo hacemos. Y luego le contaremos también lo que hemos hecho en avances sobre la universidad. Ahora va a hablar mi compañera de Democracia Ourensana, Maite Rodríguez, defendiendo al grupo de gobierno, para acabar ya el primer turno. Cuando quieras. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos. Neste caso, eu como concelleira delegada vou ser a responsable de replicar esta moción. Espero que a réplica lle sirva a vostedes. Neste caso non vai ser don Jesús Vázquez o que tome a palabra, inda que a pode tomar cuando o considere oportuno, claro que sí. Bueno, primeiro de todo dicir que nós concordamos coa esencia, evidentemente, coa esencia da moción presentada por o Grupo Socialista e xa adiantamos que imos votar a favor desta moción. Pero primeiramente gustaríame puntualizar que efectivamente son as universidades como entes autónomas as que teñen a facultade ou a potestade de poder seleccionar os títulos que consideren oportunos, pero que vai ser a universidade como órgano coordinador o que ten a posibilidade e a facultade tamén de propoñer o mapa de titulacións para a nosa comunidade autónoma de Galicia. Nós, desde logo, dende o grupo de goberno e desde a nosa competencia municipal, pois claro que instamos tanto a Xunta de Galicia como a Universidade de Vigo a tirar por o noso campus, a reforzar o mapa de titulacións deste campus de Ourense, evidentemente que estas titulacións sexan atractivas, que sean unhas titulacións atractivas no sentido de que permitan captar o maior número posible de alumnos, pero que ao mesmo tempo estas titulacións pois teñan unha repercusión no tema, na cuestión do mercado laboral, é dicir, que haxa unha boa inserción laboral, que en definitiva tamén é o que se pide, o que se necesita para a nosa cidade. Isto evidentemente témolo claro e creo que todos estamos de acordo. Respecto ao que dicen vostedes na moción, concertamos totalmente con recuperar o doble grado de ADE Informática e tamén ter en exclusividade para Ourense o máster en Enxeñería Aeroespacial. Como acaba de decir moi ben o señor Villarino, a primeira promoción de os primeiros titulados en Enxeñería Aeroespacial van salir no ano 2020. Sería moi desexable, como todos entendemos, que tuviéramos aquí o máster en aeroespacial para que estos futuros egresados pois tuveran a posibilidade de cursar eses estudios na nosa cidade e non tuveran que marchar a outras cidades, como temos claro que está aí no aire. Que máis temos que dicir? Bueno, evidentemente, nós, como cidade tamén, en concreto en tema universitario, precisamos unha discriminación positiva en tema de universidades. Eso tamén o temos todos moi claro. Que máis dicir con respecto a eso? Que se deberían engadir moitas veces algúns xa non digo titulacións, pero sí máis plazas a aquelas carreiras, aquelas titulacións que teñen máis demanda. Eso sería moi importante. Repito, a discriminación positiva para o campus de Ourense é, por suposto, buscar titulacións que sexan atractivas para os estudantes e que permitan esa inserción no mercado laboral, que é o que se busca en definitiva. E de momento nada máis na primeira intervención. Empezamos pues aquí el segundo turno y va a volver a hablar, ahora ya con 4 minutos, el portavoz del Partido Socialista, el señor Rafael Rodríguez Villarino. Bueno, en calquer caso, máis alá de que en algunhas cuestións pois todo é matizable, non agradecemos o apoio, entendemos que é o apoio dos grupos deste salón de plenos. A proposta, unha proposta que é positiva para todo o mundo. Si teño que clarificar unha cousa, as universidades, como día a representante neste caso do goberno, a través de Democracia Ourensana, pode propor, pero quen dispón finalmente é a Xunta de Galicia. E nós podemos instar para que propoñan, pero neste caso é algo no que imos da man, é dicir, non hai ningún tipo de dúbida E eu, ademais, por adiantar con respecto ao que é, neste caso, a titulación de aeroespacial, non?, co máster en aeronáutica, que hai 20 alumnos, para que se vexa un pouco o éxito desta titulación, que en terceiro curso xa están facendo prácticas en empresas como pode ser Coasa, Galpor, Faurecia, pero empresas que xa están fora de aquí, como pode ser Indra, Utigal. Ten un acordo con Boeing e ademais están traballando no aeroporto de Rozas, que é un aeroporto estatal que está en Lugo, no que se investiron ademais fai non moito tempo máis de 3 millóns de euros, e alí están traballando os alumnos con xente de Indra, de Babcock, que neste estamos falando dos que traballan dende a Xunta nos temas dos incendios forestais, ou da empresa do Instituto Nacional de Técnica Aeroespacial, que é a que xestiona o lugar. É dicir, non podemos pedir moito máis para unha titulación que é unha titulación de éxito. Nós, con respecto ao que di o voceiro do BNG, nós si propomos neste caso enoloxía non é para quitar outra titulación. No, que logo entendín mal, entendía que como era unha cousa a cambio da outra, non, en ningún caso, non Enoloxía parécenos unha titulación que se podría defender polas catro denominacións de orixen e porque está asentada no territorio. Esa planificación nós tamén a botamos en falta, é dicir, que facer aquí? E ademais temos algunha idea máis ao respecto, nós temos algunha idea máis para, neste caso, formular algún tipo de proposta de graos tamén para esta cidade e esta provincia. O que pasa é que estamos tendo contactos desde fai tempo e por manter o respeto con respecto a eses contactos e non difundir cousas tal e como foi a nosa palabra, tal que respetarémolo, no seu momento pois pediremos tamén o respaldo de todo o arco que se encontra neste salón de plenos para defendelo. Son cousas que sempre van a ir no noso beneficio. Son cousas nas que deberemos loitar porque si recoñecemos todos como xa se fixo, non pasou outro día na Deputación Provincial, que dicían que estábamos co victimismo de eso, de que provincia discriminada, estamos moi orgullosos de Ourense, vamos a ver, sinceramente, a palabra orgullo é unha palabra que non me gustou nunca. Para algunha xente, ademais, non saben que orgullo vén do catalán orgull, porque algún que dice que soy moi orgulloso, non? Pero estás falando en catalán, eh? Entón, voulle dicir que a vanidade non axuda a nada, e o que axuda realmente é a axuda entre todos. Neste caso, pouco máis que engadir, non vou a gastar o meu tempo hasta o final, ni moito menos simplemente, pois nada, que creo que temos que seguir por esta liña e apostar por novas titulacións que cómpren para desenvolver esta provincia. Moitas gracias. Sí, señor Vilariño dice que el orgullo no le gusta mucho, pero cuando se trata de enarbolar que el PSOE tiene 100 años de historia, enseguida sacan la palabra orgullo de 100 años de historia, pero bueno. Vamos ya con el siguiente turno, que es del BNG. Para esta moción de 4 minutos tiene el turno. Despois de 4 horas e algúns minutos de debate, é probable que un se explique mal ou incluso que outro interprete mal. No, eu referíame a que a Xunta de Galiza o que pretende é, como moeda de cambio, suprimir enxeñería agrícola en Ourense, trasladala a Lugo a cambio de implantar enoloxía. Esa é a cuestión. En todo caso, creo que estamos todos de acordo en que hai que apostar por fortalecer o campus de Ourense, polo tanto, eu pídolle que aposten porque se manteña o máster de aeronáutica en exclusiva en Ourense, pídolle que non sucumban ante esa proposta de querer eliminar enxeñería agrícola, que, insisto, provoca ademais unhas posibilidades de inserción no mercado laboral altísimas a cambio de enoloxía, non? Porque sería vestir un santo para desvestir outro, non? Algunhas cuestións que creo que merecen a pena coñecer. Bueno, o 60% do alumnado do campus é de fóra de Ourense. Hai graos en Galiza, como algún en Vigo, concretamente en Enxeñería Naval, que precisamente pola súa especificidade e pola súa conexión coa realidade está considerado como grau singular e mantense con 10 alumnos. Bueno, si eso pode facerse en Vigo, perfectamente se pode facer en Ourense con graos que teñen un encaixe na realidade do territorio. O feito de ofertar máis graos pode facilitar que o incremento da oferta académica permita ter máis alumnos que van a unha titulación ou outra dependendo das prazas ofertadas e tamén para aqueles que pasado un ano deciden mudar de grao. Por certo, non computan o novo alumnado que vén da formación profesional, que é un alumnado que ademais se incorpora e se incorpora de unha forma moi notable, non? Pois non computa. Graos achegados á terra, falábamos aquí, señor Villarino, con futuro laboral no país, defendendo os sectores estratéxicos de Galiza, por eso enoloxía é absolutamente, que é de catón. Que se poda impartir no campus de Ourense, tendo en conta que aquí temos 4 das 5 DOs do país, non? Non fomentemos ou non criemos futuros emigrantes superformados para as empresas de Alemaña ou de Inglaterra, non? Formémolas aquí para que traballen aquí no país e para que xeren aquí valor engadido, non? E, polo tanto, dar alternativas de estudos á mocidade de Ourense dos arredores, que eu creo que é tamén moi importante cando estamos falando dunha provincia que ten unha situación demográfica absolutamente tremenda, non? Polo tanto, eu creo que tamén desde aí se poden facer moitas cousas. Mais nada, nós vamos a votar a favor. Hubiéranos gustado, bueno, presentar esa emenda de engádega, porque creo que é importante tamén, e é digamos, unha cuestión que lle deixamos como deber ao goberno municipal de non aceitar como moeda de cambio unha titulación a cambio de suprimir outra. Moitas grazas. Muy bien, pues ahora va a hablar el portavoz del Ciudadanos, el señor Araújo, cuando quiera. Doña Maite, vexo a vostede moi iluminada, pero con un discurso moi derrotista. Eu casi coincido coa teoría do señor alcalde de que esta parte do pleno non vale para nada. Si realmente nun tema que tratamos fai un mes, a día de hoxe non podemos decir nada novo por parte do goberno municipal, evidentemente isto é gastar horas, gastar minutos en falar de temas que despois non van a aportar nada productivo para a nosa cidade ou para a nosa provincia. E eu sí me gustaría percibir por parte de vostedes, e insisto, que eu creo que toda a corporación estaría disposta a axudalos a introducir no debate un discurso no que vostedes, que hoxe son unha ferramenta importante para o Partido Popular, a aproveiten en defensa dos intereses de Ourense. O señor alcalde fala dos próximos 4 anos e eu digo, pero vostede pensa que o Partido Popular vai a revalidar a maioría absoluta para nos próximos 4 anos aportarlle a Ourense o que non lle aportou na actualidade según o que vostede manifesta, non? Porque eu, hasta o de agora, como fai constante referencias ao meu pasado político, dicirlle que o que era disciplinado, e tiña disciplina de voto, e cando me cansei fume, pero vostede acábase de sumar, eu atrevíame a decir que a vostede o compraron, a un proxecto, e eu penso que vostede ten ferramentas para facer presión, estou convencido si vostede hoxe se pon nas 13 di ao señor Feijóo que quere unha discriminación positiva para Ourense, esa circunstancia se pode dar, estou convencido. Pero si fai un mes falamos dun tema tan importante como o campus de Ourense, resulta que a día de hoxe non nos dan ningunha noticia, ningunha novidade, pois basicamente estuvamos perdendo tempo fai un mes e hoxe volvemos a estar perdendo tempo. E esa é a parte na que a mí me gustaría que nos aclararan si na súa segunda intervención, pois poden decirnos algo de que xestións teñen feito, non? Porque senón a verdade é que non merece a pena nin que veña a Xunta de Galicia, nin que vostedes ocupen os postos que están ocupando e moito menos que o rector da universidade pase por Ourense, que se quede en Vigo, que está fantástico. Bien, pues nos pide resultados en un mes. Los que estuvieron años y años y años nos dicen, a ver, resultados en un mes. Es para alucinar, de verdad. Es para alucinar. Resultados en un mes. Quiere ya resultados en un mes. Las personas que durante décadas, como ese señor, estuvo con la boca calladita sin protestar ante sus jefes de partido. Bueno, vamos con el último turno de Maite Rodríguez, de Democracia Ourensana. Cuando quieras, Maite. Está. Gracias, alcalde. Bueno, gracias. Vamos a ver, nós insistimos nesa discriminación positiva que precisa o campus de Ourense, eso témolo todos claro, e desde logo eu, por a parte que me toca, comprometereime personalmente en que polo menos teñamos a posibilidade de movernos un pouco nesta materia. Faremos o todo posible porque sexa así. Nun mes a verdade é que non houbo moito tempo de traballar e de que nos den unha resposta concreta para poder contar algo sei que. Esa é a cuestión. Tamén teríamos que falar do tema de duplicidades, moitas veces as duplicidades ou triplicidades que están sucedendo en moitos campus, non solamente, non no noso en concreto, pero bueno, en moitos, eso tamén algo que debería ser moi positivo e ser enriquecedor para os campus, porque é unha maneira de competir, a competición entendida, ben entendida, pois sempre saca cousas boas de todos. De todos, tanto dos alumnos como dos profesores, buscando a excelencia, como sucede en outros países, non en España en concreto, pero sí noutros países. En cambio, atopámonos que aquí non sei se a masa crítica de Galicia, que é excesivamente pequena para tantas universidades, pois as duplicidades ou triplicidades que temos a veces en cuanto a titulacións universitarias non son factibles, porque sempre moitas veces non son capaces de convivir entre todas e sempre morren unhas en favor de outras. Entonces, bueno, revisar si tamén o mapa de duplicidades, eso tamén sería moi importante, e desde logo eu, por a banda que me toca, sí que me comprometo a puxar e a presionar porque o campus de Ourense teña dende a competencia municipal, evidentemente, dende a nosa competencia como grupo de goberno, pois, tentaremos que sexa así. Nada máis. Bien, antes de votar, matización muy rápida. Primero, me decía que yo bostezaba, sí, posiblemente sí, pero eso demuestra también cómo el debate se viene un poco abajo a veces, ¿no? En la música es algo fundamental. Yo siempre critico en la música que es un error que el artista se divierta más que el espectador. Mucha gente lo hace, está su rollo con el acordeón tocando y está gozando el artista y los espectadores no. Es muy importante pensar a quién estamos hablando, ¿no? Fíjese que mientras usted me decía que yo bostezaba, no solo yo, en internet ha bajado la audiencia un 20%. Incluso allí se ha ido también, es todo muy proporcional en la vida, incluso allí se ha ido un 20% de esa gente que admiro, que está ahí viendo el pleno ahí arriba. Son muy rápido, me decía Hacía una apuntación sobre el rector y sobre nosotros lo que hacemos. Mire, a veces las cosas no son lo que parece. Por ejemplo, ese señor que está ahí, que es el señor Laureano Bermejo, de Ciudadanos, que parece que todavía hoy no ha hablado, que parece que está sin decir nada, las cosas no son lo que parece, ¿no? Porque ayer estuvo trabajando hasta las altas horas y llegó muy tarde a casa porque estuvo en el Foro de la Toja, como también estaba yo. Entonces, muchas veces las cosas no son lo que parece. Parece que a veces no estamos trabajando en el pleno y estamos haciendo cantidad de horas por ahí en temas que muchas veces son más productivos que estar aquí, ¿no? Entonces las cosas no son lo que parece. Por ejemplo, el rector de la universidad nos ha visitado creo que en dos ocasiones aquí. La última nos ha pedido y nos ha anunciado que van a poner en Orense, implantar la titulación de Relaciones Internacionales y que se va a implantar en el siguiente curso, van a intentar que sea ya en el 2020-2021. Como no tienen espacio suficiente, nos pide al Concello de Orense que la Xunta de Galicia, bueno, que se construya un nuevo edificio, y se va a construir, y que le tenemos que dotar de un nuevo solar o una zona donde construirlo. Pero además, también nos ha pedido que en esa titulación de Relaciones Internacionales, como no da tiempo a hacer el edificio, pues lo quieren para el 2020-2021, que necesitan un espacio allá, con lo cual el Concello a ver si le da una solución, y nos comprometimos a que tendríamos un espacio para esos 40 primeros alumnos que van a venir en primero, los de segundo y tercero, es decir, que mientras no haya nuevos edificios, le vamos a facilitar esos espacios, con lo cual estamos trabajando. Por otro lado, el señor Laureano Bermejo está aquí de testigo. Ayer vino a una conferencia en la que venía un catedrático de Harvard y, aparte de un catedrático de Harvard, también venía el presidente ejecutivo de Telefónica. Y ayer hablaron en el debate sobre la vital importancia que va a tener y cómo va a cambiar todo la inteligencia artificial en el mundo. Pero también fue la conferencia que fuimos también que presidió el rey, igual que ayer, en la universidad en la inauguración de las universidades españolas del curso, que fue el pasado lunes, en el que también hablaban de la importancia de la inteligencia artificial, que nosotros venimos reivindicando desde el año 2016. Bueno, pues está claro que vamos a implantar ese centro de inteligencia artificial en Orense, que va a colaborar la Universidad de Santiago, perdón, la Universidad de Vigo, con el campus de Orense, va a colaborar la Universidad, la UNED, que es la mayor de España, y va a colaborar la Xunta de Galicia y la Diputación aportando fondos. Entonces, nos estamos moviendo y va a ser algo pionero tener el mayor centro de inteligencia, el mayor centro de investigación de inteligencia artificial, tenerlo en Orense, creo que es un orgullo absoluto, y esto está relacionado obviamente con todo este tema de lo que estamos luchando para la discriminación positiva de Orense. Nada más, vamos a votar entonces esta moción. Votos a favor de la moción. Voto por unanimidad, con lo cual ya nos seguimos votando los siguientes restos. Queda aprobada la moción. Nos vamos ahora con outra moción interesante, que es moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á defensa das aguas termais de Orense, que supongo que tiene que ver con el capítulo estrambótico del Partido Socialista, creemos, en el que decía que estaban el agua contaminada, intentando confundir a la gente entre la diferencia entre aguas para bañarse y agua potable. A ver si aquí queda esclarecido si actuaron con malicia o no el Partido Socialista. Supongo que a lo mejor es la intención de la moción. En cualquier caso, vamos ya con 5 minutos en la primera defensa de la moción. Ay, madre mía. Y va, sigue hablando como la señora Agujo. Realmente el señor Bermejo quedó cansado ayer, ¿eh? Gracias, señor alcalde. Do discurso que nos acaba de soltar, eu compro a última parte, e se é así, se se dá esa circunstancia, aplaudirémolo. Eso sí, si o rector lle visita e lle ven a decir o que teñen previsto en Vigo para Ourense, Non é o mesmo que vostede lle reclame ao reitor o que Ourense quere. E esta moción anterior falaba do que Ourense quere para o seu campus, non do que lle sobra a Vigo e non lo veñen colocar a Ourense. Son cousas diferentes. E despois, con respecto á diferencia á intelixencia artificial, eu o que lle digo é que de momento a ver si temos un pouco máis de intelixencia emocional e un pouco menos de intelixencia artificial, que insisto, si eso vai adiante será bo para todos, pero de momento vostedes como goberno intelixencia emocional teñen demostrado bastante pouca. Antes de empezar con la otra moción y para no mezclar los debates. Entonces, usted, según usted, lo que se implanta en Orense es lo que le sobra a los de Vigo. Entonces, cuando implantaron ingeniero náutica, también le sobraba a los de Vigo. Razonamiento muy raro. No todo lo que se implanta aquí es lo que le sobra a los demás. Pero bueno. Continúe, por favor. Si vostede está no seu despacho quieto e lle veñen ofrecendo cousas, vostede non fixo ningún esforzo por conseguir esas cousas. Si quere, paramos o tempo e debatimos sobre esa cuestión. Non? Vale. Bueno, pois entonces vamos á moción que presenta Ciudadanos hoxe en defensa das nosas augas termais. Ben, hai unha cuestión que motiva precisamente que presentemos esta moción e eu penso que foi unha mala interpretación ou unha cuestión na que desde logo non vou a meter o dedo na herida, pero sí foron unhas manifestacións que nos preocuparon como grupo político e das que saímos facendo o noso posicionamento en relación coa situación das augas termais. Non estamos nós aquí para criticar a oposición, estamos para fiscalizar ao goberno e para criticar en todo caso si fai falta ao goberno, pero non á oposición. Pero sí nos pareceu preocupante no seu momento esas manifestacións, eu así llo trasladei na primeira toma de contacto ao portavoz do Partido Socialista, porque alarmar a poboación sobre a situación das nosas augas significaba tirar por terra o esforzo, ao noso parecer, de moitos anos dunha cidade que foi aproveitando con mellor e o peor acerto uns recursos naturais que están aí, que existen desde sempre e que xa fai 2000 anos se aproveitaban por parte das culturas que vivían naquel entonces e que ahora mesmo, desde fai moi poucos anos, se elixiu un modelo de utilización das zonas termales que é o que coñecemos como as termas da Chavasqueira, as termas do Muiño e as termas do Outariz. Posteriormente veu a terma de As Burgas, pero inicialmente as termas da Chavasqueira, o Muiño e o Outariz viñeron a dotar a cidade de uns espacios que non existían. Uns espacios que disfrutan os veciños de Ourense, miles de veciños de Ourense todos os días, e que disfrutan tamén miles de persoas que nos visitan a diario. Menos das que quixéramos, evidentemente, pero todos aqueles que veñen a Ourense, desde logo, traen casi todos na cabeza disfrutar das nosas zonas termales. Non estamos de acordo ou non somos conformistas no sentido de que non podemos quedarnos aí. A cidade ten que evolucionar e así o plantexamos na moción. Teñen que pasar cousas para que a cidade evolucione desde o punto de vista termal. Unha cidade, unha provincia con tantos recursos que está como das primeiras do mundo, desde logo non pode desaproveitar esta oportunidade. E así pedíamos ao goberno municipal e tamén á Xunta de Galicia, tamén ao goberno do Estado, que den pasos precisamente para evolucionar en materia termal. Hai unha cousa que nos preocupa, que é as manifestacións que fixo o alcalde durante todos estos anos, considerando a cuestión termal como un bluff para esta cidade, que non o consideraba como unha cuestión productiva. Supoño que irá mudando ese plantexamento como vai mudando os outros, e se é en positivo, alegrámonos. En todo caso, temos un espacio que hai que desenvolver, como é a zona do entorno das Burgas, temos outro espacio para desenvolver, que ahora quedou liberado, como é a zona do Matadeiro, temos o tan mencionado bulevar termal, e para eso precisamos que se inicien as obras da circunvalación norte para liberar ese espacio, para desenvolver nesa zona un auténtico espacio destinado ao termalismo. Todo eso ten que pasar como cidade, non? Pero mentras non pasa todo eso, o que temos que respetalo e casi facer un pacto de Estado para, desde o noso punto de vista, para defendelo e, por suposto, melloralo. Non somos conformistas e somos, igual que todos vostedes, conscientes das demandas que teñen a diario por cuestións relacionadas coa limpieza, coa vixilancia, coa iluminación e un largo etcétera de cuestións que requiren as zonas termales, que seguiremos abundando na segunda parte da intervención. Muy bien. Señor Araujo, yo no voy a cambiar mi planteamiento sobre si el termalismo es un bluff. Tendrá que cambiar el termalismo para que deje de ser un bluff, que es distinto. Bueno, vamos con la siguiente intervención, que es del Bloque Nacionalista Gallego, también el señor Seara. Pois Cando quiera. Digo que agora ten unha oportunidade pintiparada para vostedes desde o goberno cambiar iso, non? Xa se dixo aquí, acaba de dicir o promotor da iniciativa, que Ourense, si por algo destaca, é por un inmenso potencial na nosa base material e concretamente nos recursos termais, non? Somos, ademais, a capital de unha das principais termais de Europa, non? A segunda en reservas de toda Europa, só superada por Budapest. Por conseguinte, eu creo que temos todos clarísimo que estamos a falar de unha cuestión absolutamente estratéxica. A miña pregunta é, si temos ese inmenso potencial e todos recoñecemos, mesmo a xente de fóra recoñece ese potencial, como é posible que hoxe non sexamos unha provincia e unha cidade punteira a nivel económico? É froito dun meigallo, dunha maldición bíblica? Evidentemente non, me imagino que algo terá que ver cos 32 anos de goberno do Partido Popular dos Baltares na Diputación e tamén cos gobernos tamén do Partido Popular no Concello, con parénteses en algún momento, non? Estamos a falar de potencial termal porque en maio de 2008, e isto eu creo que hai que reseñalo, o Parlamento galego aprobou por unanimidade unha proposición non de lei impulsada polo BNG que tiña un obxectivo único: potenciar os investimentos neste sector coa declaración de Ourense como capital termal. E saben por qué aconteceu iso? Pois iso aconteceu porque no ano 2005, por mor dunhas excavacións non autorizadas no solar de Xardín das Burgas, secouse o caño da Burga. E a única maneira de blindar ese espazo era a través, pois, dunha formulación como era a de capital termal de Galiza e ben de interese cultural do sitio histórico das Burgas. A cotío falamos, insisto, do enorme potencial en materia termal, niso agás Democracia Ourensana estamos todos de acordo, pero o problema non son os instrumentos, porque existen e moitos. O problema son os compromisos orzamentarios para poder desenvolvelos. E hasta aí, de momento, pouquiño, pouquiño. O mellor pacto, señor Araujo, xa está escrito. Está escrito no Plan Estratéxico Termal, por certo, aprobado por unanimidade neste Concello. Pode ser mellorable, seguramente, pero o que hai que facer é polo en marcha canto antes, non? Porque o demais é enredar, é estar falando dunha cousa que nunca avanza. A partir de aí, son os actores políticos, sociais e económicos de Ourense os que deben protexer o prestixio cos seus actos. Falaba o señor alcalde de si esta moción nacía cunha determinada intencionalidade, espero que ese non fora o espírito co que nace por parte do grupo propoñente, mais é certo tamén, e o debemos de facer, e o fago como unha autocrítica, que os cargos institucionais temos unha enorme responsabilidade. Temos unha enorme responsabilidade á hora de xestionar a información e á hora de trasladar esa información cara fora, porque efectivamente podemos acabar provocando prexuicios para os intereses da cidade e para os intereses económicos da cidade. A partir de aí, o único que fai falta é porse a traballar. Hai que desenvolver os proxectos como o do Boulevard Termal, un proxecto que é vital para o desenvolvemento do plan termal, o hotel balneario da antiga cadea ou o desenvolvemento do actual solar do Xardín das Burgas, hoxe convertido nun niño de ratas e culebras, no corazón mesmo da cidade, e tamén esa reclamación da circunvalación norte. Polo tanto, nós vamos a votar favorablemente a esta iniciativa, como non podía ser de outro xeito. Muy bien, creo que hay chicharra en su micrófono. Pero bueno, esperemos que pase. Esperemos que pase o que solo sea cuando habla el bloque. En el siguiente pleno lo intentaremos solucionar, claro. Bueno, vamos ya con el siguiente turno, que es de Flora Moure, ¿no? Del Partido Popular. Cuando quieras. Buenos días a todos de nuevo. Empezaré por dirigirme a los proponentes de la moción y daré respuesta a los demás grupos en la segunda intervención. Señores de Ciudadanos, en cuanto a la defensa de nuestras aguas termales, coincidimos sin lugar a dudas, pero en la exposición de motivos de esta moción hay muchos matices que, aunque son tales, no son menos importantes. Y quisiera, si tengo tiempo, tratar cada uno de ellos por separado. Yo comparto todas las inquietudes que ustedes expresan en su escrito, pero como ya saben, en la gestión del termalismo están afectadas muchas competencias transversales que han de coordinarse. En aquellas que corresponden al ayuntamiento, por esta parte pueden estar tranquilos, porque ustedes saben perfectamente que estamos en esa línea. Pero la planificación de las estructuras termales en aquellas cuestiones que no corresponden al ayuntamiento, ya estamos hablando de otras cuestiones. Como ustedes bien hablan, en el desarrollo de las infraestructuras no solamente pasa por aprobar un plan general de ordenación urbana, sino también en la voluntad de un gobierno central, del gobierno del Estado, que lleva en funciones ya no se sabe cuánto tiempo y que parece que no tiene ni voluntad ni siquiera de gobernar. En cuanto a la rehabilitación que nos hablan de las termas de la Chavasqueira, pues mire, ustedes lo sabrán porque ha sido público y notorio que por parte del Concello se ha tratado de poner en esa rehabilitación cuanto antes en marcha. Ya en el mes de mayo se presentara el proyecto, en el anterior mandato se presentara el proyecto para esa rehabilitación. Nos encontramos, como ustedes bien saben y ya se ha explicado en numerosas ocasiones, ante una nueva normativa de dominio público hidráulico que exige una serie de requisitos que antes no existían para esa autorización. Se están poniendo todos los medios al alcance del Concello. Esta misma semana nos hemos reunido a cuatro bandas con la Xunta de Galicia, los representantes de patrimonio, tanto políticos como técnicos, la Confederación Hidrográfica, la concesionaria y los técnicos del Concello de Ourense, tanto desde Turismo y Termalismo como desde urbanismo, para que ese plan, perdón, que esa rehabilitación vaya adelante cuanto antes. El bulevar termal, la circunvalación norte, depende del Estado, como ustedes bien saben, y desde aquí demandaremos su construcción, porque ya lo hemos hecho muchas veces y en muchas repetidas ocasiones. Pero de momento, ¿a quién nos dirigimos en Madrid? Esperamos que el 10 de noviembre los españoles elijan un candidato a la presidencia del Gobierno, un partido que sí tenga voluntad de gobernar y de pensar en los ciudadanos y no estar pensando en intereses partidistas. Por lo que se refiere a los medios de transporte de los que usted me habla como no contaminantes, bueno, pues usted debería saber que se está trabajando intensamente en un pliego que en próximas fechas estará en contratación. Si no lo está ya, que no lo sé todavía, pero me dirijo hacia el concejal de Infraestructuras, que posiblemente puede facilitarles ese dato. Por lo que se refiere usted al control de las concesiones actualmente en vigor de Outariz y de Chavasqueira y a la vigilancia de las zonas termales, respecto a lo primero, he de decirle que las concesiones tienen designada un responsable ya de los contratos y tenga por seguro que desarrolla su trabajo perfectamente, como lo profesional que es, y ello sin perjuicio de que yo personalmente seré extremadamente exigente con que se cumpla esos pliegos. En el tema de la vigilancia de las zonas termales y entendiendo como aquellas zonas donde se utilizan el agua, como usted dice, sea con patrullas verdes, sea con la policía local o en general y sin etiqueta, se está haciendo un esfuerzo muy importante en tener la máxima eficiencia con los medios de los que disponemos. El ayuntamiento, por iniciativa y con la actuación del Partido Popular en su momento, lo que hizo fue acondicionar una zona de uso inmemorial para el mejor disfrute de los ourensanos y los visitantes de la ciudad. Y al igual que en el resto de las zonas verdes del término municipal y de los bienes de dominio público en general, esas instalaciones son utilizadas por todos los ciudadanos y deben ser ellos los diligentes en la utilización, independientemente de que, lógicamente, el Concello tiene que estar vigilante y es el que se ocupa de esa gestión, que, como les diré en mi segunda intervención, eso es lo que diferencia nuestro destino turístico de otros muchos destinos termales, y es la gestión pública que se está haciendo de esos recursos por parte del Concello. Muchísimas gracias. Bueno, pues vamos ya con la última intervención de este turno, que sería del Partido Socialista. Va a hablar el señor Rodríguez Villarino. Entonces, cuando usted quiera. Bueno, agora sí. Aquí hai varios asuntos, non? Hai unha moción por un lado e por outra parte hai un intro, non? Unha introducción da persoa que ostenta hoxe a representación neste pleno como alcalde, na que fai unha serie de consideracións que veremos se llas contesto hoxe ou se llas contesto outro día, pero non teña vostede dúbida que serán contestadas e debidamente contestadas. Depende de como se poñan as cousas. En calquera caso, vou facer tamén na miña primeira intervención unha valoración desta moción, na que con todo o cariño eu teño que dicir ao representante de Ciudadanos que é un pousado. A moción é un pousado, é un brindis ao sol, e ademais quero dicir que desde o noso punto de vista, que non a vamos a apoiar, vamos a explicar por qué, carece da suficiente entidade como para dar un aprobado a unha moción que pode non ser demasiado útil. Por exemplo, no parágrafo 1 empeza vostede a falar unha cuestión que é a cuestión da calidade, non? A nós preocúpanos moitísimo a calidade das augas, unhas augas que nesta cidade tiñan no ano 2016 a consideración de excelentes, e xa non é o caso. Esa calidade descendeu, é unha calidade que se avalía conforme a parámetros de varios anos consecutivos. No parágrafo 2, que se preocupa vostede pola iniciativa privada para que funcione, nós non somos contrarios á iniciativa privada, claro que non, pero creemos que nunha moción ao mellor non era o lugar para situala. Fala despois tamén no parágrafo 5 de blindar as nosas augas, e nos aí fala tamén de non crear alarma social, non? Nós o que dicimos con respecto a isto que hai que facer é cuidar e potenciar as nosas augas termais neste caso, ser dilixentes e responsables na súa vixilancia, ser transparentes con respecto á súa calidade e ademais todo eso aderezado coa legalidade. Todo eso é absolutamente necesario e dálle desde o noso punto de vista unha consistencia un pouco máis elevada ao que é a moción en sí mesmo. Fala do bulevar termal. E nós aí non só estamos de acordo, sino que dicimos que hai que apostar por algo que nós falamos no noso propio programa político cando eran as eleccións municipais, que era necesario constituir un consorcio co Estado para desenvolver todo o potencial de que falaba o compañeiro Luis do BNG con respecto a que toda esa fortaleza, que toda esa potencial poda sair adiante. Non chega cos nosos recursos, de seguro que non. E é necesario contar cun apoio maior. No parágrafo 7, pois falaba de mecanismos de control, totalmente de acordo, fan falta moitísimos, porque o que non hai ahora é ningún control. Cando digo ningún, é ningún. Estamos falando de lugares abertos 24 horas ao día, sin ningún tipo de separación, que utiliza calquera, e que ademais aí teño que darlle razón ao alcalde cando dixo, non, aquela cousa de vamos a comparar o que temos aquí con esto, non, co mar. E é certo no sentido de que non estamos utilizando, que eu entendo que a mensaxe vai por aí, que non estamos utilizando o potencial que ten toda esta zona, porque realmente é un potencial que, tal e como está ahora mismo, non ten ningunha utilidade. De feito, vén a xente de fora, chega hasta aquí, trae as súas cousas, comida, bebida, etcétera, porque tampouco hai nada ao redor, o sitio que había ardeu. E despois colle, deixa todo eso aí como cadre e se marcha desta cidade sen ademais ter un lugar no que poder facer gasto. Que finalmente algún gasto farán, claro que sí, pero que potencial se está desaproveitando. Nós, por exemplo, nas propostas de acordo, nos proporíamos, se a moción fose nosa ou se hubiéramos feito unha variación, unha modificación da mesma, que non o fixemos, en primeiro lugar, un acordo municipal para garantir a calidade, vixilancia, control e transparencia informativa das augas termais. Nós despois teríamos unha cousa que ao mellor tamén diría o compañeiro do bloque que é nacionalista galego, que sobran os planes estratégicos. No, nós creemos que habría que crear de verdade un plan estratégico termal que convirta a Ourense nun referente nacional e internacional, porque posibilidades ten, o que nunca tuvo foi desenvolvemento. E tamén non hai desenvolvemento porque dubido moitísimo que exista ese tipo de planificación. Terceiro, nós diríamos de axustar as termas ao ordenamento municipal, ao ordenamento autonómico, que ahora está desenvolvendo un novo proxecto de lei, e a normativa en xeral da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que, como sabemos, a rehabilitación, por exemplo, ahora das termas que arderon e todo o demais, están sufrindo precisamente, e van sufrir, que é posible facelo, polo que parecen todos os indicadores, pero é unha cuestión técnica, algún tipo de modificación por os cambios normativos que tamén houbo na Confederación Hidrográfica. E, finalmente, nós proporíamos o punto máis importante de todos estes sería o de crear un consorcio estatal para facer posible que todas as potencialidades termais desta cidade sexan realidade. Eu acórdome un tempo no que aquí houbo algúns concelleiros que foron, pois, non sei, a Karlovy Vary, que foron tamén a Baden-Baden, que se podía ir a outros sitios, para servir de exemplo, non? Tamén Budapest podría ser outro lugar. E concluyendo. Pero aquí, para que eso sexa realidade, fai falta todavía moito. Moitas grazas neste primeiro turno. Bueno, pues vamos ya con la parte final, perdón, los últimos turnos, que son 4 turnos. Simplemente decir muy rápido que mucha gente cree que a veces estamos aquí con el WhatsApp desconectados de la realidad y pasando de todo, al menos los que estamos aquí de diputados, normalmente estamos con el WhatsApp por temas de política. Muchas cosas que hacemos nosotros pues son reflexiones que se ven al momento, pero otras nos las apunta personal de confianza o quien esté viendo el pleno, ¿no? Y me dicen algo muy interesante porque dicen, Araújo dijo antes que los peregrinos que venían a Orense desconocían que había termas. Sin embargo, o sea, antes dijo que los peregrinos que venían a Orense desconocían que había termas en la moción de los peregrinos. Sin embargo, ahora acaba de decir que todas las personas que vienen a Orense vienen exclusivamente por las termas. Entonces, ¿qué pasa? ¿Los peregrinos no son personas o qué? Me preguntan aquí. Bueno, en cualquier caso, tiene ahora su turno, por favor. ¿Qué? Cuando quieras, por favor. Señor Araujo. Unha pregunta, ese asesor está contratado ou sin contratar? Si non está contratado, despedilo. Teno que despedir, porque eu ademais maticei que había... Bueno, si leen ou si ven a reproducción, pois daranse conta. Vale. Eu penso que o Partido Socialista se meteu a pata moitísimo coa valoración que fixo sobre a calidade das augas. Pero eu insisto que non vou a afondar na herida, o que si é bo é a veces unha retirada a tempo é unha victoria. Insistir pode dar lugar a daños maiores, pero unha retirada a tempo é unha victoria. Aquí estamos falando do que temos, que hai que respetalo, e do que queremos para o futuro, que é moito, non? E tamén está nas mans do Partido Socialista esa circunvalación norte, ese bulevar termal, ese desbloqueo da queimada chavasqueira. Eso é algo que poden colaborar precisamente para avanzar en materia termal. A risco de que se me acuse do que sexa, eu, por exemplo, voulles a contar que era usuario das termas da Chavasqueira e a actual concelleira de termalismo, o anterior e os anteriores concelleiros de termalismo sabían da miña boca que había, porque o comentábamos como usuario, a cantidade de queixas que se emiten ou que se emitían, por exemplo, na xestión privada da Chavasqueira, por unha deficiente xestión de ese espacio. Tamén son consciente de que o pliego tampouco dá moitos mecanismos para fiscalizar adecuadamente esa cuestión. E temos un responsable de contrato desde fai pouco. Pero eu afirmo, a risco de que se me acuse do que sexa, de que o xestor da Chavasqueira Outariz pode o facer moitísimo mellor. Isto digo eu porque a min dinmo os usuarios de cando vou alí. E houbo recopilación de firmas de moitos e se presentaron por rexistro neste concello en moitas ocasións. Os que o fixeron estaránme a dar a razón. Ao final, o espacio da Chavasqueira habíano convertido nunha cafetería que na parte de atrás tiña unhas termas e solo estaban pendentes da cafetería, non cuidaban nin a calidade no sentido de o espacio, non cuidaban que estivera, que non houbera ruido, que estivera perfectamente ubicado, a iluminación, o sonido e demais. Esto digo eu, por eso metín na moción, consciente e coñecedor de que disfruto deses espacios. E despois, todos sabemos, como se dixo aquí, que as termas do Muiño, a Chavasqueira ou Taliz se utilizan as 24 horas, evidentemente precisan que a cidade os dote de máis vixilancia, tanto por parte dese que propoñemos con unha patrulla verde, como máis limpeza do entorno, non porque non queden ben limpas as mañáns, que a empresa da limpieza o fai adecuadamente, sino porque o uso é tan exaxerado que precisa que a cidade lle dé unha volta. Si queremos mellorar o que temos, isto é unha crítica constructiva da que non teñen a culpa os que están aquí presentes, pero bueno, que como cidade fomos asumindo unha serie de instalacións que temos que ir mellorando, nada máis. Eu o que digo nesta moción é o que temos, cuidémolo, mellorémolo e avancemos hacia cuestións mellores. E en ese sentido era no que se plantexaba, na que se plantexaba a moción. Lamentando que o Partido Socialista non apoie esta iniciativa, que como puderon comprobar na redacción fun bastante suave, pois seguiremos peleando para que todos podamos disfrutar destes espacios. Pero é moi importante que na nova configuración do persoal exista dentro da Policía Local unha unidade especializada nas zonas verdes e concretamente no entorno do río. Pues ahora va a hablar el señor Luis Fernández Suárez del Bloque cuando quiera. Hai unha frase de Séneca que di errare humanum est, non? Todo o mundo se equivoca, A cuestión é recoñecer que te equivocache, non? Eu creo que aí probablemente donde estivo o quid da cuestión. En todo caso, señor Arujo, a vostede faltoulle tempo para facer un fraga, eh? Faltoulle moi pouquiño tempo. En todo caso, o do termalismo é igual que a fe, ou se cree ou non se cree, non? Dito con todo o cariño, sei que ademais que non me vai a tomar a mal. Digo porque levamos casi 5 horas de pleno e tamén está ben que rompamos esta dinámica, non? No ano 2014, a Xunta de Galiza e a Deputación de Ourense asinou un acordo para executar o plan termal e impulsar o termalismo na provincia, porque o termalismo é bastante máis que o termalismo na cidade, por sorte, non? Ou debía selo, non? Que maravilloso plan que excluía a capital. Bueno, unha capital que ten nada máis e nada menos que 70 surxencias esparecidas por todo o seu territorio. Bueno, pois esta é unha cuestión que efectivamente fala do que eu digo, non? De ou se cree ou non se cree, ou se aposta ou non se aposta. Todo o demais é literatura e non aporta absolutamente nada, non? Aclarou vostede agora, porque era unha pregunta que eu iba a facer, cando falaba vostede de patrullas verdes, eu non sabía si se refería a unidades específicas da policía local, agora parece que o deixou claro, ou a brigadas de voluntarios, porque serían dúas cousas completamente distintas, non? E está ben que sexamos ambiciosos, debemos ser ambiciosos, non? Pero tampouco estaría de máis que empezáramos polo máis próximo e probablemente polo máis necesario. Eu outro día, que fun a un acto á Asociación das Termas, como fun con tempo, tiven tempo suficiente para ir a ver a situación das termas que están por debaixo da estación de autobuses. Bueno, é absolutamente demencial que unha capital que se chama capital termal de Galiza poda ter aquelo naquela situación, non? E é certo que estaba todo perfectamente limpo porque hai un paisano ao que eu lle agradezo desde aquí, desde este micrófono, que ten un especial empeño en ter aquelo coidado. Entonces vai todos os días co seu sachiño, quita as ervas e ten aquelo nunha situación absolutamente... Sí, di o señor Mario Guede que sí, fágalle caso ao señor Mario Guede. Bueno, pois esta é a cuestión, o sea, estamos falando de termalismo en mayúsculas e temos un espazo termal á beira do río, por debaixo da estación de autobuses, que me dá a sensación que non coñece. Vale, perdón. Bueno, que merecería outro trato, non? O plan xa existe, o plan estratégico termal xa existe. O que hai é que dotalo de recursos, pero xa existe. En todo caso, eu fago como proposta a seguinte, non? Eu creo que habería que reformular, en colaboración ca Xunta, o plan estratéxico termal coa finalidade de consensuar a participación directa do Concello na súa condición de capital termal de Galiza, segundo declaración do Parlamento e do resto dos concellos con potenciais termais, non? Elaborar unha relación de proxectos prioritarios de investimento na localidade. Eso sería tamén unha cuestión importante, avalándoas en datos que garantan a súa viabilidade económica e a análise do seu impacto no desenvolvemento económico e social. E acompañar o convenio dun anexo no que figuren os investimentos cos que participará cada unha das administracións implicadas no seu desenvolvemento, establecendo cronogramas concretos e consignacións orzamentarias coas que se van facer fronte. Si non facemos isto, todo o demais é unha mera declaración de intencións. E de declaración de intencións non vive o home e a cidade non avanza. Precísanse, polo tanto, compromisos concretos. Esa sería a nosa aportación a este debate. Nós sí que vamos a votar favorablemente a iniciativa de Democracia Ourensana. Moitas gracias. Perdón, de Ciudadanos. Moitas gracias, Luis Seara. Turno de intervención do Grupo Partido Popular, Flora Moure. Muchas gracias. Bueno, empezando por el final, decirle al señor Luis Seara que yo también comparto esa reflexión que hace que en el termalismo o se cree o no se cree. Y yo tengo que confesar aquí, en este pleno, que hasta hace muy poco tiempo yo era de esas personas que no creía en el termalismo. Y tengo que reconocerle al señor Araujo que de muchas conversaciones que hemos tenido en relación a este tema he empezado a entender cómo es el termalismo de la ciudad y desde aquí le doy las gracias. Y ya le digo, coincido plenamente con usted en que o se cree o no se cree en este tema. Respecto a Ciudadanos, bueno, pues sin que sirva de precedente, en este caso nosotros opinamos igual que el Partido Socialista. Es decir, nosotros cuando nos sentamos a analizar esta moción entendimos que esto es un mare magnum, una ensalada de mil peticiones en las que se mezcla, bueno, pues, demagogia, instar al Gobierno central, instar a la Xunta de Galicia, instar a otras administraciones. Necesitamos centrarnos. Y ustedes me dirán, ¿y por qué no han hecho ustedes una enmienda? Pues que es que esto engloba tantas cosas que es imposible desgranar con exactitud qué cosas quisiéramos añadir. E insisto en que los matices que nosotros quisiéramos darle a esta moción, aunque sean pequeños matices, son muy importantes. Y, por lo tanto, entendiendo que esto es algo así como instar a la Virgen de la Cueva para que llueva. Es decir, son tantas las cosas que no hemos encontrado una manera para poder decirle. Sin lugar a duda, agradecemos el tono en el que se ha hecho esta moción y, por lo tanto, aplaudimos la iniciativa, pero sí que nos hubiera gustado que se matizara punto por punto todas estas cosas. Y creemos que esto puede dar lugar a muchas mociones en el futuro que podamos ir desgranando. Pero, como ustedes comprenderán, después de lo que ha pasado en estos días y en un tono constructivo que no quiero que suene de otra manera, tengo que decirles a los señores del Partido Socialista que su actitud en los días pasados ha sido una broma de muy mal gusto o un triste ejemplo de que en política vale todo, pero eso no es verdad. Quienes creemos en un compromiso político, que somos, entiendo, todos los que estamos aquí sentados, sabemos que no es buena la actitud de quienes se empeñan en desprestigiar los que ocupan en su momento un puesto en el gobierno, creando una alarma injustificada. Nosotros no ignoramos, sino todo lo contrario, tratamos de acometer y solucionar los problemas que se puedan presentar en cada área de gestión. Se lo digo desde aquí, no somos inmunes a todos los comentarios que se hacen ni a todas las indicaciones que nos llegan. Pero mire, con lo que ustedes hicieron en estas semanas pasadas no me han hecho daño a mí. No me lo han hecho a mí, si ustedes creían que con eso me hacían daño a mí, ni al gobierno municipal en este caso. Con su manera de proceder hicieron daño a Ourense y a algo en lo que nosotros creemos y creo que ustedes también creen. Por lo tanto, nos parece una actitud totalmente injustificada y desde aquí les digo que en ningún caso podemos compartir la actitud que ustedes utilizaron. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Flora Moure. Turno de intervención por parte do Grupo Socialista. Paco Villarino. Hola. Bueno, con toda a cordialidade tamén neste asunto, nós non tiñamos pensado intervir hoxe da maneira que vamos a facer, pero non nos queda outro remedio porque as circunstancias obligan. Neste salón o alcalde falou de malicia, unha palabra moi dura para utilizar, cando ademais foi utilizada no seu momento nun medio de comunicación por o presidente do Colexio de Farmacéuticos, que saliu nun medio de comunicación na páxina web e inmediatamente desapareceu despois. O propio presidente do Colexio de Farmacéuticos veu a falar comigo, co anterior e o actual, á sede do Partido Socialista, a amosar xustamente as súas disculpas, porque en ningún momento se refería ao Partido Socialista, se refería a outras cousas. Por eso o medio en cuestión retirou inmediatamente da páxina web as súas consideracións e despois, por outra banda, nunca saliu unha edición en papel. Nunca máis se falou de malicia. Non pode haber malicia cando nós o que fixemos foi ni máis ni menos, concelleira, que solicitar datos para saber en que situación se atopaban as augas de Ourense. E cando fixemos non tuvemos resposta. Non a tuvemos. E solicitamos a análise das augas. E en análise das augas, resulta que sen pedir potabilidade déronnos un resultado de potabilidade. E nós co resultado de potabilidade trasladámolo onde tiñamos que trasladalo, que era a sanidade. E a sanidade non se pronunciou. Bueno, estes días, por fin, chegounos o resultado que vostedes nos mandaron dunha parte, que nós pedimos un ano de analíticas, e mándanos o resultado dos últimos 4 meses. Pedimos. No, nós pedímolo por escrito. Pedímolo por escrito. Bueno, é igual, no igual, pedímolo por escrito. Pedímolo por escrito aparte de pedilo na área. A cuestión está é que os mesmos resultados destas analíticas falan de niveis por riba do aceptable, por riba do aceptable, teño de diante, por riba do aceptable en enterococos intestinais na Chavasqueira, no sitio de baño 2C e en concreto, ademais, neste caso, é en xullo. En xullo. Pero é que tamén pasa despois tamén que temos o mesmo en Escherichia coli e témolo na zona de baño do Muiño, na zona D, tamén o temos en agosto. E tamén temos datos de setembro que demostran o mismo para outros lugares. Pero por si esto non fora suficiente, nós pedimos os datos tamén á Universidade de Vigo. E o primeiro que nos encontramos é que nos responde a Universidade de Vigo que non nos los dá, porque di que eso é unha cousa que non lle atinxe a terceiros. Nós non somos terceiros, nós somos parte desta corporación. E mire por donde, nós pedímoslle cousas a vostedes que non nos deron. E déronnos os resultados parciais dunha serie donde xa di que teñen que tomar medidas e non o fan. E non nos deron un informe que nós sí que o conseguimos, do mesmo responsable, do mes de xullo, no que di que a calidade das augas é moi deficiente. Voulo pasar a vostede, verdad? E sobre todo á prensa. Porque resulta que dá que é moi deficiente en varios sitios, moi deficiente, e advirte que xa noutros lugares lle dixeron que tomasen medidas. Que tomasen medidas. Xa se tomaron, claro. E as medidas que se tomaron foron ningunhas. A primeira medida que había que tomar era identificar a orixe. Despois de identificar a orixe, informar. E cando sale algo como esto, análisis todos os días e a normativa incumplida por completo. Por lo tanto, con toda cordialidade, pídolle a dimisión por engañar a xente, por utilizar estes feitos contra alguén que se preocupou por eles, por ocultar, por seguir a ocultar. E non sei se debería pedirlle por extensión ao alcalde por amparala e sobre todo por dicir por favor, pídela, por decir que eu actúo con malicia. Se actuáramos con malicia non éramos tan transparentes e non amosamos todo o que tiñamos a todo o mundo. Sí, no sé, Flora Moure, si se acepta la dimisión o no. Es una broma. Bueno, pues nada, aquí es lo como es el dicho ese de los pájaros disparando a las escopetas, ¿no? No, ya vergüenza. O sea, las personas que vergüenza, o sea, la vergüenza es que unas personas que intentan engañar a la población utilizando unos análisis de que no es un agua potable, decir que las termas están contaminadas. Cualquier persona con un mínimo de lógica hace el razonamiento que hizo todo el mundo en Orense. Hombre, el agua del mar tampoco se puede beber y uno se puede bañar en él. Es para realmente para alucinar. Este es el rigor y el criterio del señor socialista, del señor Vilariño. Ese es el criterio que tiene. Bueno, pues nada más. Vamos a votar entonces esta moción. ¿Votos a favor de esta moción? ¿Votos en contra? Y abstención ninguna. Es también increíble otro detalle, una moción con 5 puntos. Es también demasiados puntos para una sola moción, pero bueno. A lo mejor si tuviera un punto 2 en concreto y fuera más dirigida, pues saldría aprobada. Vamos ya con la siguiente moción, que es 8.10, moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á aparición da revista Nós e o seu próximo centenario. Una moción del Grupo el Grupo Ciudadanos, 5 minutos tiene, hablará también el señor Araujo y cuando quiera. 7 puntos para aprobar. Eso quere dicir que van a votar en contra. Eu me quedo, a verdade que sorprendido de que non aprobaran a moción anterior. Non o Partido Socialista, que ao final de algún xeito se lles directamente se lles estaba como atacando o seu comportamento, pero que o goberno non aprobara esa moción me deixa sorprendido. Ben, en todo caso, centrándonos na moción do aniversario da aparición da revista Nós, facendo unha breve introducción, quixera dicirlles que cando elaboramos o programa electoral por Ciudadanos, no apartado cultural puxemos especial fincapé en esta cuestión. Me dirixo a don Mario, non sei se vostede será quen defenda este tema. No apartado festivo tamén, e ademais creo que hoxe coincide, se non nos próximos días se vai a falar moito desta cuestión. No apartado cultural pensamos que o centenario da aparición da revista Nós pode ser un elemento que, celebrando adecuadamente esta cidade, esta provincia, nos pode diferenciar do resto do mundo, non? E, polo tanto, como pensamos, igual que pensamos no termalismo como un elemento dinamizador da cidade, xa se falou xa aquí, igual que o camiño de Santiago, tampouco, tamén un elemento cultural e diferenciador e enriquecedor para a cidade como motor económico, pois a celebración da aparición da revista Nós, pois coincidindo coa filosofía coa que aparecía esta revista de posta en valor da cultura galega, sin ningún tipo de exclusión, podendo incluir a calquera que pensara do xeito que pensara, pero que quixera participar, unha revista que fixo que fóramos naqueles anos máis europeos do que xa éramos e potenciáramos máis as nosas orixes, a nosa cultura, a nosa tradición, a nosa etnografía, todo o que xira en torno á cultura. Nos últimos anos tense falado moito da celebración deste aniversario, pero nos contará ahora don Mario que hai feito en esta materia, non? E o que propoñemos para a súa aprobación nos outros puntos era un pouco relacionando coa aparición da revista, relacionando coa xeración Nós e relacionando coa Rúa da Paz, un dos lugares emblemáticos da cultura galega, que propoñemos na moción darlle ese realce de lugar de visita de todos os galegos e utilizando o produto cultural, como neste caso a literatura, como un dos elementos que poda diferenciar a nosa cidade, pois con todo isto facer algo diferente para Ourense. Si temos gastronomía, temos termalismo, temos patrimonio e temos cuestións como o relacionado coa cultura que tantas personalidades nos deu para todo, que nos diferenciaban do resto de Galicia, non? Pois pensamos que sería un tema moi interesante para poñer en valor, e se o teñen a ben, facemos unha serie de propostas como traballar na capitalidade europea da cultura e unha serie de cuestións que están todas vencelladas, relacionadas, e se temos que agrupar puntos porque así aproban a moción, tamén o faríamos, vale? Eso é o que teño que dicir na miña primeira intervención. Muy bien, pues ahora va a hablar, sí, Ruth Reza, del bloque, cuando quieras. Bo día de novo. Para o BNG ve que a intención desta moción é boa. É certo que no ano 2020, dentro de 3 meses, é o centenario da revista Nós, e da revista Nós e da xeración Nós. Pois a xeración Nós sí que é unha xeración que, fronte ao tópico do individualismo, pois foi capaz do individualismo galego, foi capaz de demostrar que o traballo colectivo pois, sí que dá os seus froitos. Nela falan da importancia da xeración Nós para Ourense e tamén para a cultura galega. Lembrar que a labor da xeración Nós foi importante e foi unha labor non só cultural, tamén foi unha labor social, unha labor política, porque a través do traballo cultural o que se conseguiu foi dignificar a sociedade galega, e para todo iso precísase dunha acción política. No punto 3 falan da función do Concello, e sí que é función do Concello impulsar o centenario da xeración Nós e tamén liderar un proxecto no que teñan cabida todos os colectivos e tamén individualidades que desexen participar. Penso que dende hai 2 anos está habendo reunións lideradas pola Diputación e pola Xunta de Galiza, nas que tamén participou o Concello de Ourense, para organizar unha serie de congresos e tamén unha exposición sobre a xeración Nós. Polo tanto, pensamos que 3 meses que quedan non é suficiente para facer algo que esixe o traballo. de varios anos que xa se leva facendo. Respecto ao punto do Burgo Museo, pois tal ou como está plantexado o Burgo Museo é ilegal. Non se pode levar a cabo, pero non pola normativa que exista no Concello de Ourense, sino porque son cambios que afectan a trama histórica do centro histórico, a trama urbana do centro histórico. E despois, pois eso, dicirlle que dende o BNG non imos a votar a favor desta moción, porque chega tarde e presenta cuestións que nos parece que están fora de lugar. Muy bien. Ahora le toca, no, por orden decreciente, ¿no? Sí, ahora va Democracia Ourensana, porque es por orden de menor a mayor en representación, con lo cual va a hablar Mario González de Democracia Ourensana. Pincha, está? Está, ¿no? Uy, no me sale aquí, espera. Madre mía, ya está. Ahora sí. Bueno, bo días a todos. Non sei se sabrán, eu supoño que sí, porque todos ustedes son moi ilustrados. A veces na vida danse certas circunstancias, aquí que a xeración nos díronse unha circunstancia especial, e é que os representantes máis importantes da xeración nos nacen entre o ano 1874 e 1889. En 5 anos de diferencia entre todos eles, que fixeron que corresponderan máis ou menos na mesma época e poderamos nós ahora ter ese legado da xeración nós. Mire, eu vou a facer, basicamente, no ano 2012, eu vou a sacar aquí pequenos recortes de prensa, simplemente me vou a referir a pequenos recortes de prensa. É cando se constitúe a Asociación Pro Centenario de Nós. E además nace con un obxectivo moi, moi, moi noble, que é involucrar a sociedade civil, as institucións, segundo as palabras do seu presidente Camilo Fernández Valdeorras. Sin embargo, naquel momento estaba rixindo o Concello o PSOE, creo que no 2012 estaba o PSOE, verdad? Pois o PSOE non se apunta e non quere liderar ese movimento, simplemente dice que será un compañeiro de viaxe. E a partir de aí non aparecen máis datos desa asociación á cal nós estamos facendo ahora referencia. E eu, sin embargo, estou de acordo na proposta que facía naquel momento xa cando gobernaban vostedes, e é que o Concello é partidario de que sea un acordo global e que sea a Xunta que lidere isto, porque o proxecto da xeneración nos trascende máis aló do que a xeografía ourensana, e creo que son eles os que deben, o que era a Xunta, e eu, repito, apoio a súa proposta naquel momento, que tamén vostede estaba no Concello. E ademais, fíxese, vendo que había perdido forza esa asociación, chegou a dicir que daríalle ou otorgaríalle o principal protagonismo ás fundacións que estaban vinculadas directamente a eses personaxes. Porque ademais, volve a dicir o seu presidente Camilo Fernández que no ano 2017 intentaron renovar a súa directiva e non se presentou ninguén. E ademais tampouco hubo iniciativas sociais e civís para seguir traballando neste tema. E aí ven cando xa no 2000, xa neste ano, o 8/3/19, o conselleiro de Cultura e o presidente da Deputación prescindiron un encontro no que estiveron presentes todas as administracións e entidades culturais para darlle un pulo a nivel xa desde a Xunta de Galicia, que eu creo que é quen debe liderar, porque, repito, o proxecto de Xeneración Nós vai máis aló do que é Ourense, senón é un proxecto global de país. E, bueno, pois vanse a poñer adiante o que é o Congreso Internacional sobre a Cultura Galega, que se vai a facer aquí en Ourense, e tamén se vai a facer unha gran exposición sobre a xeración Nós, que se vai a inaugurar na Cidade da Cultura, pero que vai ter unha itinerancia importante dentro da provincia de Ourense. Eu creo que con eso, máis o que nós podamos facer como accións, xa saben que nós, desde que chegamos á Consellería de Cultura, pensamos reforzar as letras, e así o estamos a facer. Incluso para o ano que ven, a xeración nós, o centenario é o ano que vén, pero pódese celebrar a final de ano, o sea, temos todo o ano. Incluso nós pensamos que estivemos xa, tiven reunións ca Fundación Otero Pedrayo e pensamos facer un acto, incluso tamén co Liceo, pensamos facer un acto central aí. E ben, nós vamos a convocar para o ano que vén os dous concursos literarios que temos aquí, que é o de poesía máis o de narrativa, e ademais vamos a crear outro concurso literario, que é o de relatos, e coincidindo xa hacia final de ano, que probablemente, aunque dependa un pouco dos gañadores deses concursos literarios, para traelos aquí vamos a facer unha grande gala, pensamos que sexa no teatro principal, porque é o lugar donde mellor presenta a situación, a ubicación e incluso o marco, creemos que é importante. Vamos a facer unha gala de entrega de premios cos gañadores dos tres concursos literarios, repito, coincidindo un pouco co Co centenario da Xeración Nós. E pensamos facer algún acto máis. Pensamos facer algún acto máis, incluso pensamos que sexa o Liceo o núcleo central desa celebración. Tivemos xa contactos, repito, ca Fundación Otero Pedrayo, incluso con Sarabela, para poder facer algunha obra de teatro relacionada cos personaxes da Xeración Nós, o sea que non vamos a esquecer que aunque a Xunta vai a liderar este proxecto, porque entendemos, e aí estou de acordo coas iniciativas do goberno anterior, de que é un proxecto xeral e global de país, pero nós tamén, a nivel de concello, vamos a facer actos importantes tamén coincidindo co centenario da Xeración Nós. Moitas gracias, é a miña primeira intervención. Muy bien, vamos ya con del PSOE, señor Rúa, José Rúas Araújo. Moitas gracias. A verdade é que traer mocións que falan da cultura, sobre todo cando tamén levamos unha mañá donde aprobamos tamén por unanimidade cuestións relacionadas co Camiño de Santiago e demais, é moi importante porque a cultura é o mellor xeito de combatir a ignorancia. Antes tiñamos no punto anterior unha cuestión sobre termalismo e parece que hai xente que sigue insistindo en ser contumaces no erro, e a veces a ignorancia é moi atrevida, pero a ignorancia da lei non exime do seu cumplimento, sobre todo cando se está ocultando información á poboación. Vou entrando xa no tema en cuestión, da iniciativa que presenta o tocaio de apelido Araújo, teño que dicir que, en realidade, bueno, este prurito así de galeguismo, no señor Araújo eu coñezo bueno, algo a súa traxectoria, primeiro no Partido Popular, pero claro, despois en Cidadáns, é dicir, estamos a falar da xeración Nós, de Otero Pedrayo, de Florentino Cuevillas, de Risco e tal, e bueno, está ben reivindicar, non, a xente como Otero Pedrayo, que xente que mesmo non se contentaba simplemente cunha autonomía, polo tanto, é de agradecer, sinto de verdade, Ledicia, polo feito de que vostede disfrute deste contaxio, non sei se por proximidade ideolóxica, pero sí alo menos xeográfica, de este galeguismo desde Trasalba con Amor hasta Prado Bo, non? Porque no seu partido, eu ben sei que agora son eleccións autonómicas e, bueno, está ben presentar este tipo de iniciativas que defenden a cultura galega, non? Podemos falar tamén no caso logo tamén no Partido Popular de, igual que desviamos a cultura a Deputación de Ourense, pois agora desviamos tamén a cidade da cultura de Santiago, algo que ten que ver sobre a cultura en Ourense, non? Pero sí é de agradecer, pero sí quixera entrar nunhas cuestións de matiz concretas. Menciona vostede na súa iniciativa, por certo, que hubo unha comisión pro centenario donde había representantes do Concello e das Diputacións. Xa dicía Ramón Cabanillas aquelo de pasar o arado por esas deputacións provinciais covas de prevaricadores, non? Hai unha primeira cuestión, plantexan crear unha mesa de traballo. Vamos a ver, non se trata simplemente de dicir vamos a crear unha comisión, como aquilo que decía cando propoñemos algo hai dous xeitos de facelo que non son incompatibles. Crear unha comisión, que era o que decía Napoleón, cando queiras que algo non se resolva, crea unha comisión, e aproveitar pa botarlle un pouco de cemento onde faga falta, non? É dicir, ben, vamos a ver, unha mesa de traballo, nos acábanos de citar recentemente para renovar unha cousa que se chama Consello Municipal da Cultura, que se creou no ano 1991 e que estaba bastante parado, e esperemos que poda servir como algo eficaz. Lémbrolle tamén que no Parlamento galego se creou unha comisión en novembro do 2017 para a coordinación precisamente a actos relativos á xeración Nós. Claro que pois eso decía, que no, parece que non lo queren levar todo para esa cidade de cultura, seguimos vaciando esta Atenas galega do seu legado cultural e o peor de todo nesta Atenas nos estamos quedando sin atenienses, non? Ese é outro gran problema, non? Pero, bueno, tamén, claro, nesto da cultura tampouco é que estemos dando grandes pasos cos socios de goberno, xa non digo. dende a alcaldía, senón cos socios de goberno do Partido Popular, porque, bueno, históricamente, se facemos unha súa traxectoria, pois prácticamente pasaron da procesión, pasaron de reivindicar as Irmandades da Fala á procesión dos Caladiños de Santiago de Compostela, ao son das cornetas e dos tambores do negocio que alguén ten no concello. É dicir, hai un aspecto que sí que é o segundo, instar ao Concello e á Diputación a que comanden a celebración do centenario. Eu mesmo sí pediría, quer dicir, que hai puntos que non estamos de acordo, pero eu creo que algo, evidentemente, incluso non só a declaración institucional dende o propio Concello, a data está moi preto do 30 de outubro e hai que implicarse, non só que os demais fagan, senón tamén... Correcto. Pero eu coido que sí, neste sentido, pois xa que aprobamos varias cuestións, poderíamos facelo tamén. Propoñer Ourense como cidade europea de cultura. A ver, a capitalidade do... Sí, concluyendo. Sí, perdón, no segundo turno, gracias. Podía concluir, non pasa nada e tal. Simplemente por alusiones, creo que se refería a mí, por la venta de tambores, no sé qué. Creo que debería saber dos cosas. Número uno, que en el momento que yo soy concejal no puedo suministrar al Ayuntamiento de Orense, con lo cual he dejado de facturar, o sea que la política me ha costado dinero, porque al entrar en política en el año 2011 no facturo nada al Concello de Orense. Cuando fui diputado en la Diputación tampoco facturé nada, con lo cual al dedicarme a la política hemos sufrido que no hemos podido facturar ni a Diputación ni a Concello. Pero lo más importante de todo esto es que demuestra que usted no tiene ni idea de que hoy en día creo que usted que lo que antes era un negocio, creo que no se entera de cómo está el mercado, porque hoy en día negocio no es nada. Hoy en día negocio será para los grandes y para internet, porque usted ya no tiene ni idea de cómo está el mercado para decir que es un negocio vender tambores o cualquier cosa, creo que aquí en Orense, sin ser una franquicia, una cadena o internet. Bien, ahora creo que va a hablar el señor Araujo. Con 4 minutos, cuando quiera ya, en el segundo turno. Gracias, señor alcalde. Eu seguramente me expliquei mal. O que pretendíamos con esta moción, evidentemente, decía a portavoz do BNG que chega tarde, nós levamos aquí o tempo que levamos, como grupo consideramos, en base ao noso programa electoral, que temos que ir desgranando aquelas cuestións que nos parecen importantes para a cidade. E unha das cuestións que diferencia Ourense de outras cidades galegas precisamente todo o que ten que ver con aqueles que naceron en Ourense, que desenvolveron a súa vida literaria en Ourense, que temos aí como un valor que nos diferencia do resto do mundo, e polo tanto nos parece importante poñelo en valor. E si resulta que a xeración Nós, que a revista Nós, parten de Ourense, pois pensamos que a administración local ten que collelo como un valor e explotalo o máximo posible, non? E en ese sentido explotalo desde todas as vertintes, quer dicir, desde os lugares donde viviron, donde naceron, donde estudiaron, que eso vale como cando vas a visitar calquera outra cidade e che fan un roteiro, non? Ou como existe o roteiro da Esmorga, ou como existen outras moitas cousas. E iba en ese sentido, non? E Ourense pode ser perfectamente a capital de Europa da cultura, perfectamente. A partir de aí, que a administración provincial faga o seu traballo, pois que menos, e que a administración autonómica asuma isto como un proxecto global de Galicia, pois eso é o que se espera, pero desde logo a esencia da moción partía por aproveitar as potencialidades que ten en materia cultural Ourense e de presumir de Ourense como cidade. Se o Concello anuncia que igual algo facemos, bueno, pois esto non é o que se esperaba, quer dicir, non é o que se espera, ou por lo menos non é a esencia da moción. E se nós creemos o que nos diferencia e traballamos no que nos diferencia, pois desde logo seremos unha potencia no mundo en eso. Se non nos lo creemos, estamos pensando en algo faremos. A mí me sorprende que o Bloque Nacionalista Galego non aprobe unha moción en este sentido, pero bueno, hoxe tampouco o goberno municipal aproba unha moción en positivo do termalismo. O sea que aquí, hoxe, non sei, eu vexo o mundo ao revés, eh? Estarei eu equivocado. Vale, pues ahora, por favor, del bloque, sí. Ruth Reza, Ruth Reza, 4 minutos, cuando quieras. Bueno, dende o BNG, pois, a ver, estamos un pouco, bueno, perdidos non, pero non entendemos, porque non entendemos ben quen presenta esta moción. Se a presenta Pepe Araújo ou se a presenta Cidadáns. E tampouco entendemos outra cousa. A ver, se a presenta Pepe Araújo, el sabe que Porque estivo no partido, vale, porque estivo no Partido Popular hasta ben fai pouco. El sabe que dende o Concello se estiveron mantendo reunións coa Xunta e coa Diputación, porque o exalcalde de Ourense asistiu a esas reunións, supoño que o Concello terá algo que ver con eso e tamén supoño que Pepe Aroujo tiña que ter conocemento deso. Despois, no caso de que sexa Cidadáns, parécenos moi hipócrita. Porque Cidadáns encabeza manifestacións en contra da lingua. Laureano Bermejo foi membro de UPyD. Que? En UPyD, a que era a súa portavoz no Parlamento, pouco menos que nos tildou os galegos de paletos. E se unha cousa fixo a xeración Nós, foi dignificar a lingua galega. Por eso que nos parece hipócrita e chega tarde e plantexa cousas que están fora de lugar. Por eso non podemos apoiar esta moción, tal e como está plantexada. Bueno, e en hipocresía tampouco se queda corto o Partido Popular, sobre todo cando na Diputación de Ourense trouxeron a derradeira lección do mestre e non nomearon nada, absolutamente nada, de que Alexandre Bóveda foi fusilado polo franquismo. Por que ocultan esa información? Por que non a nomean? Bueno, coñeceu todo o mundo, xo lo sei. Bueno, pero tamén poderían telo nomeado. E nada máis, hasta aquí. Grazas. Pois Mario, por favor, de Democracia Ourensana, Mario González Sánchez. Ben, non o dixen antes, pero cando se constituíu a Asociación polo Centenario de Nós 2020, un dos soños que querían era que Ourense se convertise na capital europea de cultura. Sin embargo, como vostedes saben, a España, ao país, ao noso país, ata o ano 2031 non lle toca tomar unha decisión dese tipo. Era un erro xa naquel momento, non? Eu sigo insistindo. Nós apoiamos que sexa a Xunta quen lidere este proxecto porque entendemos, seguimos entendendo, que Xeración Nós é un proxecto de país. Ademais, aparte do que nós podamos facer aquí como actos, que repito, xa tratamos coa asociación, perdón, coa Fundación Otero Pedrayo, xa falamos co Liceo para facer algo, incluso, repito, xa falamos con Sarabela tamén para poder facer algo especial neses días, pero non ten por que ser ahora que ven, nós pensámoslo facer en outono do 2020. Vale? Que en outubro faise o centenario da publicación do primeiro número da revista Nós. Entón, nós pensamos facer un acto especial, incluso eu marquei e deixei que no noso plan estratégico de cultura aparecese reflexado o acto que vamos a dedicar e incluso o diñeiro que vamos a destinar para a celebración do centenario da xeración Nós. Non teño nada máis que engadir. Bien, señor del PSOE, sí, cuando quiera. Gracias. Efectivamente, como di o señor Mario, concelleiro, non podemos propoñer Ourense Cidade Europea da Cultura, porque, entre outras cousas, a capitalidade é un título que concede o Consello ao Parlamento Europeo a unha ou dúas ciudades que amosan un desenvolvemento sostido no tempo e coherente cun determinado plan e, bueno, claro, que en realidade porque hasta mesmo non fai moito o presidente da Diputación pois inventouse unha cousa que era territorio creativo e tuvo que contestar a propia UNESCO que efectivamente non existe ninguna red UNESCO ni programa en la organización que se llame territorio creativo e así puedan comunicárselo, le agradecemos al presidente Baltar. Quer dicir, non se trata de inventar, quer dicir, todos queren ser cidades europeas da cultura, pero hai unha rede de capitales e redes culturais e hai unha programación e efectivamente hasta 2031 isto non poderá ser. Por eso eu precisamente pediría a votación por puntos. Eu coido que o segundo punto é moi acaído, este respaldo dentro do Concello e a Deputación, pero os outros puntos son matizables. Eu ben sei, como que decía a compañeira do BNG, que, bueno, parece que quere ser vostede un verso libre en medio deste batiburrillo de escasa rima, tanto dende o punto de vista técnico como político, e logo, claro, entendo que vostede e a súa sensibilidade tamén pola cultura, pero, carai, o que hai en Madrid tamén, é dicir, eu lembro unhas palabras de o finado Marcos Valcárcel, cando precisamente reclamaba que a dereita recoñecese a laboura de don Ramón Otero Pedrayo,. Lembraba a frase de que ser diferente é ser existente, non? Pois dígalle un pouco ao señor Rivera que se aplique o conto. E se remato xa lembrando tamén, non é certo que o Partido Socialista non fixese nada, empezando porque dentro do grupo Nós 2020 o vicepresidente é un destacado militante socialista, que é Xosé Lois Carrión. Aquí di a prensa. A prensa di que o Partido Socialista non quere liderar o proxecto, pero que será un compañeiro de viaxe. Di a prensa. Bueno, collido con fíos, non? Sí, vamos. Sí, vale. E logo voulle lembrar xa postos outra cousa. O señor Bieito Ledo, candidato Xunqueira de Ambía, vale? Foi un dos que primeiro Sí, un dos que primeiro, cando era director de Galaxia, fixo posible para redictar en facsímil todo o que tiña que ver. Quero dicir, que o Partido Socialista non ten nada... Xosé Lois Carrión é militante socialista no Concello de Ourense e coidamos que, vamos, collido, e isto, dende logo, vamos, collido bastante con pinzas. Pero bueno, de todos os xeitos, nada máis pola nosa banda e simplemente decir si aceptarían a votación por puntos. Gracias. Se la aceptan, sí. O sea que yo dije que íbamos a acabar a las 2:30, 3, yo creo que acabaremos a las 2:30, 4. Pero bueno, en cualquier caso, si la otra era pequeña, joder, esta trae 7 puntos para votar. ¿Quieren votar los 7 puntos por punto? ¿Eh? No, así está bien, simplemente y tal. Un dato muy importante, yo creo, antes de pasar a votar esto por puntos. Un dato muy importante simplemente para la reflexión, que el otro día el PSOE trajo aquí una moción sobre la cultura diciendo que estaba matando la cultura, que se estaba no haciéndole caso y estábamos viviendo de lado de empresas importantes en Orense que la cultura, como era, por ejemplo, Sarabela, ¿no? Y entonces hicieron una moción de la cultura diciendo que era intolerable cómo estaba tratando a Sarabela. Al final Sarabela hizo un estreno que le pagó el Ayuntamiento de Orense. Ellos pedían 6 estrenos, seis pagos de 6 actuaciones, al final se le pagó el estreno. Y hubo un estreno interesante de esa obra de Sarabela, que es en la temporada 2019-2020, ¿no? Y hubo ese estreno de Sarabela, ¿no? Acudió, obviamente, el concejal de Democracia Orensana, representando al grupo de gobierno. Creo que acudió también gente del bloque. De Ciudadanos creo que no. De Ciudadanos sí que acudieron, sí que acudieron. Y el PSOE tiene 9 concejales. No acudió ni el primero. De los 9, ni el primero. Ni el primero. Al gran estreno de Sarabela, lo que decían ellos que había que defender a muerte y que los estábamos dejando de lado. Ni el primero. Fíjense el interés que tienen en la cultura activa los señores del PSOE. Bueno, vamos a votar por puntos esta moción. Entonces, votos a favor del primer punto. Aquí, espera. Entonces, votos a favor, perdón, repetimos, ¿sí? ¿Votos en contra? ¿Y abstención? Bien. Señor secretario, es que se hace un lío el señor secretario, y con razón. Es que claro, no se puede votar dos veces. A ver, voto el Ciudadanos a favor. En contra, el Partido Democracia Orensana, Partido Popular y BNG, y abstención, a pesar del amago del señor Villarino, abstención el PSOE. Vale, a ver, la segunda creo que va a ser más fácil. Votos a favor del segundo punto, que a todo esto la gente no sabe que va el segundo punto, pero votos a favor del segundo punto. Bien, votos en contra y abstención. El bloque, bien. Vamos ya a favor del tercer punto, por favor. Votos a favor del tercer punto. Votos en contra. Abstención. Cuarto punto, por favor. Votos a favor del cuarto punto. Votos en contra. Abstención. Esto parece más difícil que Eurovisión. Cinco, el punto 5. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Punto número 6. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Y punto número 7. Votos a favor. Votos en contra. Y abstención. Muy bien. Pues no sé si lo tiene. Sí, y votación que ha sido votada por puntos. Casi era mejor traer. Votos a favor tantos puntos, votos en contra tal, pero bueno. Y ya está. Vamos ya, señores, que vamos con retraso, nos tenemos de aquí a las 4 de la tarde, yo creo, con los ruegos y preguntas. Y ahora vamos a unha moción del Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Gallego ao respecto da actual estación de autobuses, co cual vai a falar, quen vai a falar? Vai falar Luis Seara con turno de 5 minutos. Señor Seara, cando usted queira. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, como ben é coñecido, fronte a aqueles que teñen un doble discurso e din unha cousa en Ourense e a contraria en Madrid, nos vimos pedindo en solitario que se paralice o proxecto da intermodal e que se aposte por unha intermodal digna para Ourense. Máxime cando estamos a tempo de repensar esta infraestructura tan importante para o desenvolvemento da cidade, toda vez que, como quedou acreditado pola responsable do ADIF, non existe compromiso orzamentario firme para o proxecto de integración do AVE na cidade. Cremos que non podemos desaproveitar esta oportunidade e resignarnos a unha intermodal que non dá resposta ás demandas e ás necesidades de Ourense. Nós, desde logo, non imos renunciar a iso. Este esperpento de intermodal segue avanzando e alí situarase a futura estación de autobuses. Por que traemos esta moción ao pleno? Unha moción que foi aprobada por unanimidade en xullo de 2016 e posteriormente por maioría unha iniciativa de Ourense en Común. Bueno, pois traémola por varias razóns. Porque é unha preocupación para as veciñas e veciños do barrio e porque segue sen clarexarse o novo uso que lle dará aos terreos que se lle dará aos terreos nos que está ubicada a estación actual. Aquí teño algúns titulares que falan da preocupación veciñal. Ourense, vecinos de la estación de autobuses preguntan cuál será el destino del solar. Los vecinos del entorno de la estación de autobuses piden que se aclare el futuro del solar de O Pino después del traslado. Ou este outro que di que os veciños temen que a actual estación de autobuses acabe como a vella cadea. Insisto que esa é unha das razóns polas cales nós traemos esta iniciativa, non? Ourense, xunto con Vigo, son as únicas cidades galegas que aínda non teñen definido un uso concreto para o terreo, que deixará libre esta infraestructura unha vez que chegue o AVE. As veciñas e veciños levan dito durante todos estes anos, desde que comezou a falar de intermodal, que queren que se garanta o uso público deste espazo. Levan anos pedindo que se diga que se pensa facer alí, pois non queren que ese espazo, como ben puña ese titular, acabe convertíndose nun máis dos espazos degradados que hai na cidade. As informacións que chegan son pouco ou nada clarificadoras a respecto do futuro desta infraestructura e tamén da súa titulariedade, en algún caso mesmo contraditorias. Sabemos a través dos medios que desde a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade manifestaron a intención de poder acometer unha cesión dos terreos ao Concello ao tempo que din garantir que esa zona estará blindada para uso público. Un escrito da Dirección Xeral de Mobilidade da Consellería de Infraestructura e Vivenda de 18 de abril de 2016, que é este que teño no meu poder, di que a parcela da estación de buses é de titularidade municipal, polo que a decisión última sobre o futuro da mesma corresponderá ao Concello. O Plan Xeral de Ordenación Municipal que está en vigor, pola caída do plan de 2003 o do 86, e o actual que está en tramitación definen ese espazo como de equipamentos ou, dito de outra maneira, de uso público dotacional. Tamén hai información confusa respecto de que os reversionistas, que son tres, poidan invocar ese dereito no momento que a estación de autobuses deixe de ter o uso para o que foi creada. E digo confusa, salvo que me aclaren outra cousa, porque o artigo 54 da Lei de Expropiación Forzosa di que non haberá dereito de reversión cando simultaneamente á desafectación do fin que xustificou a expropiación se acorde xustificadamente unha nova afectación a outro fin que fora declarado de utilidade pública ou interese social. É certo, e así teño que dicilo, que non se tratou dun proceso expropiatorio digamos, estricto senso, pero tamén hai sentenzas que non deixan lugar a dúbidas neste sentido. Tamén se ten falado dunha cuestión que non é menor, que é unha posible recalificación urbanística recollida nun convenio marco de colaboración entre o Ministerio de Fomento, a Xunta, Concello e Adif, como contraprestación ao desenvolvemento da futura estación intermodal e a súa integración. Neste senso, non o digo eu, di o xefe do Servizo de Planeamento, di que un protocolo non ten a consideración de convenio, polo que calquera actuación a ese nivel tería que ratificarse mediante dito convenio. En resumo, demasiada confusión e pouca clareza, e sobre todo, sí, que non hai argumentos concluya para dilatar este debate. Por iso creemos que é un debate oportuno, que tería que estar xa resolto, e pedimos, si me permite o alcalde, pedimos dous acordos. Que o Concello se dirixa á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade para solicitar a cesión dese espazo, do espazo que actualmente ocupa a estación de autobuses, e segundo, que se convoque un concurso de ideas para definir o uso ou usos sempre públicos que se desenvolverán na estación de autobuses unha vez que queden en desuso. Pues ahora sí que va a hablar, creo que estrenándose, el señor Laureano Bermejo de Ciudadanos. Ay, Dios mío. Cuando quiera, pígame ahí. Pinche. Ya está. Ahora sí. Vale, muchas gracias señor alcalde. Le agradezco mucho su preocupación por mi nivel de cansancio, pero creo que seré capaz de soportarlo. De todas, yo creo que hay concejales en este ayuntamiento que todavía intervienen menos que yo. Sí. Bueno, pues una vez más nos encontramos ante la falta de previsión por parte del gobierno municipal, que es la falta de ideas, como en otras ocasiones, porque ahora mismo está muy ocupado colocando a dedos amigos y compañeros de campaña en la administración local, para que todos los vecinos de Orense paguen los favores de democracia orensana, favores debidos. Digo yo que nos encontramos ahora mismo que ya se han iniciado las obras de una nueva estación de autobuses. Que recordemos, esta estación no está integrada en la estación de tren, sino simplemente está pegada. No es lo mismo que esté integrada que esté pegada. Y esto nos coloca en las dudas de saber qué hacer con la vieja estación de autobuses. Y como siempre, pues nos va a pillar el toro, porque como dice el señor Caride, no tienen claro lo que se hará en este espacio. Esto fue publicado hace muy pocos días en un diario municipal. Y volvemos a ser los últimos en este tipo de gestiones. ¿Y por qué somos los últimos? Porque si nos comparamos con el resto de ciudades de Galicia, vemos que Santiago lo tiene claro, porque allí se van a colocar los nuevos edificios de administración de la Xunta de Galicia, de la fase 2. En A Coruña se va a edificar o se va a hacer un nuevo edificio para la policía local en el mismo sitio donde estaba la estación de autobuses antigua. En Lugo, y esto es gracias a iniciativas de los vecinos y comerciantes, la vieja estación de autobuses será una gran plaza de 6.000 metros cuadrados, donde habrá un parque infantil, donde habrá zonas ajardinadas. Pero en Orense todavía vemos que no lo tenemos claro. Lo que sí está especificado son los usos que se le pueden dar a estos terrenos, porque según a través de la Xunta de Galicia y a través de la Consellería de Infraestructuras y Movilidad, que garantiza en todo caso que la zona esté blindada para un uso público, y también recordaremos que el Plan Xeral del PXOM recoge que pasaría a ser de uso dotacional, con lo que ello implica para limitar y centrar sus usos, a los usos que se le va a destinar ese local. Es por esto que nos debe preocupar, y nos debe preocupar el saber el uso a dar a una zona concreta, porque no solo nos preocupa a nosotros, porque les preocupa también y mucho, y así lo han venido advirtiendo desde hace años, los vecinos de la Plaza 200, que aglutina cerca de un millar de vecinos. As Termas, que es la asociación vecinal que los está representando, hasta el día de hoy solo ven dudas y desidia por parte de una concejalía de infraestructuras que aboca a la zona a un lugar de abandono y degradado. Sí tenemos que dicir que ante la primera pregunta del grupo del BNG, que solicita la cesión del espacio que ocupa la actual estación de autobuses, se debería conocer que desde la Consellería de Infraestructuras y Movilidad ya han manifestado su intención de poder acometer la cesión de los terrenos al Concello, teniendo en cuenta las necesidades de la ciudad y de las administraciones. Esto sería para un uso siempre público, que es lo que demandan los vecinos de la zona. Lo que sí aconsejamos al señor Miguel Caride Que más allá de defender en todos los foros y tertulias las salidas de tono y el comportamiento peculiar de nuestro señor alcalde, se puede pasar de una vez o alguna vez por esta zona para preocuparse e interesarse por las inquietudes de los vecinos afectados. Seguramente esta labor le llevará menos tiempo que la anterior encomienda. Y le digo esto porque los propios vecinos, a través de la asociación As Termas, como comenté antes, es quien los representa, ya han manifestado públicamente que rechazan la construcción del parque disuasorio que usted está comentando. Y de momento, nada más. Bien, pues vamos ahora con el grupo de gobierno que lo va a representar el portavoz de Democracia Ourensana, señor Caride. Cuando usted quiera, ahí está. Gracias. Empezando polo final, señor Araújo, no, <laughs> Bermejo, perdón. Sí que estou moi preocupado polo que pasa aí, pero estou moi preocupado por facer as cousas ben. Quen falou de parking disuasorio aí foi o señor Araújo, cando era concelleiro de Infraestructuras, non eu. Dixen que aí o anterior concelleiro tiña previsto un parking disuasorio. O sea, en fin, a preocupación mírana dentro do seu grupo. Mire, vamos a empezar. Eu penso que as cousas hai que facelas con certo sentidiño. Na exposición de motivos, señor Seara, da súa moción, din que o Bloque vén pedindo en solitario que se paralice o proxecto de intermodal e que se aposte por unha intermodal digna para Ourense. Dice, máxime cando estamos a tempo de repensar esta infraestructura tan importante para o desenvolvemento da cidade, toda vez que, como quedou acreditado pola responsable da Adif, non existe compromiso orzamentario firme para o proxecto de integración da AVE na cidade. A mí sorpréndeme a forma en como se redacta isto. Primeiro, vén pedindo a paralización das obras da intermodal. Xa lle dixen, xa dixemos nun anterior debate aquí neste pleno que en realidade non se está construindo unha verdadeira estación intermodal, que se está construindo unha adaptación para a integración do AVE en Ourense. Esas son as obras. O problema donde non hai dotación orzamentaria é para o costeo dos 20,6 millóns das obras adicionais sobre o caixón ferroviario. Pero como non vai haber dotación orzamentaria se as obras se están facendo? O sea, dotación orzamentaria hai, o que non hai é ese detalle en concreto. Despois sorpréndeme a postura unha e outra vez do Bloque. Xa lle dixen no anterior debate. Podemos repensar infraestructura? Non. Temos que defender e exixir que se faga unha estación intermodal axeitada como o proxecto 11-11-11, que ganou o concurso no seu momento, porque as obras actuales non son incompatibles co desenrolo desa futura estación intermodal. E despois sorpréndeme que xa antes en fin, de que se completen as obras da nova estación e pedindo que se paralicen as obras da nova estación de autobuses, xa quera darlle un destino á vella. En calqueira caso, centrándonos no tema da estación a vella que é actual, existe un acordo do Pleno Ordinario de 6 de xuño do 2016 por unha moción a proposta do PSdeG PSOE para a construción dun parque público na zona da antigua estación de autobuses no barrio do Pino, que foi aprobada por este pleno por unanimidade. Esa moción entendemos que hai que intentar levala a cabo. E, se consulta a páxina web do Concello no capítulo de seguimento de mocións, pode comprobar que o acordo era instar ao Goberno municipal para que proceda a solicitar a maior brevedade posible os informes técnicos e xurídicos necesarios para a revisión e redacción dun novo contrato de cesión coa persona ou entidade xurídica que representa os dereitos de cesión sobre os terreos anteriormente sinalados, co fin de que unha vez trasladada a actual estación de autobuses se poda materializar unha nova cesión para a construción dun parque nese entorno. Ademais, naquel momento acordouse que entre os políticos, membros da corporación, técnicos e funcionarios da Consellería de Medio Ambiente, representantes veciñais do barrio do Pino, se establecerían ideas e propostas con fin de encargar un proxecto integral e adaptalo ás necesidades da zona. Isto é plenamente vixente e é o que temos que defender. Ese acordo plenario foi trasladado por unha providencia da Consellería de Urbanismo en 7 de xullo do 16 ao equipo redactor do PXOM actual, para que se incluíse esa zona no ámbito, o sea, a posibilidade de incluir unha zona verde no ámbito da estación de autobuses. Pero, onde está o problema? O problema é que no convenio firmado no ano 1985 para a construción desa estación de autobuses, ese convenio é un convenio finalista, é dicir, se cedeu ese espazo para construir a estación de autobuses. A su vez, o Concello de Ourense cedeuno á Xunta de Galicia para que levara a cabo ese proxecto. Como vostede ben dixo na súa exposición, non estamos falando dunha expropiación, dun proceso expropiatorio, estamos falando dun proceso amistoso. E, polo tanto, caso, efectivamente, o procedimento de reversión que se contempla no procedimento de expropiación forzosa é de dudosa aplicación nesta cuestión e, evidentemente, existe un dereito de reversión, un posible dereito de reversión, dado que o convenio foi finalista por parte dos propietarios. Entonces, cada cousa ten o seu tempo. Nós non podemos adiantar agora a solución deste problema, primeiro porque a estación nova non está construída. E, se vostedes están pedindo que se paralice e que non se construya, evidentemente habrá que manter a estación de buses no sitio antigo. En calqueira caso, hai que solucionar, hai que negociar cos antigos propietarios dese terreo, porque claro, evidentemente hai outra solución, iniciar nós un procedimento expropiatorio, pero tamén é unha cuestión de profundo debate, porque claro, un procedimento expropiatorio que poda costar do orden dos 3,5 millóns de euros, por poñer un exemplo, ao mellor non xustifica facer unha zona verde. É unha cuestión dun debate máis detenido. Ahora va a hablar el Partido Socialista, es Natalia González Benéitez. Por favor, cuando quieras. Grazas, alcalde. Bos días a todos. Eu alégrome, señor Caride, que diga que os acordos plenarios están pa cumplilos, non? E que xa se está nelo. Este acordo plenario, como dixo vostede, vén do ano 2016, que é unha proposta do Grupo Socialista se trouxo a debate neste pleno, que nos entendemos tamén que hoxe o traiga o bloque trasladando a preocupación dos veciños, pero bueno, o noso enfoque era un pouco distinto, non? A nosa preocupación era por esos 1000 veciños que quedaron encaixonados nas vivendas 2000, no que se chama a Colmena, rodeados de estradas e demais, e que agora, nuns anos, daquelas falábamos o mellor do ano 2018, agora teremos que falar do 2021, pois rematará esa futura estación de autobuses que aínda temos moito que falar dela, creo que iso hoxe non toca aquí, hoxe toca a antiga, pero teremos moito que falar dela. E a súa preocupación está clara, o que se temen é que eso se convirta nun gueto porque o Concello non fixo suficiente para buscar uns usos que deberían e deben ser públicos e que no seu día se acordou por parte de todos os veciños e os grupos políticos que estábamos na corporación, daquelas non estaba o BNG, que así fora e que se destinaran a un parque público para uso e disfrute dos veciños. Omite vostede, señor Caride, que a raíz dese acordo si foi trasladado polo señor Cudeiro ao equipo redactor do PXOM, pero tamén é verdade que se asinou polo medio un convenio que é o famoso convenio que desvirtuou a estación 111111, da que vostede tanto apela, e que foi asinado polo PP tanto neste concello, gobernando en minoría, como na Xunta, etcétera, etcétera. E xa sabemos ata onde nos levou. Ben, nese convenio sí que se abriu unha porta que non era de todo o interese público. Empezouse a falar da posibilidade dunha recalificación urbanística e de que poidera haber aproveitamentos lucrativos. Entón aí nós, e bueno, tamén nun pleno, falando da necesidade de aparcadoiros no barrio da Ponte, no 2017, un pouco antes, xa o equipo de goberno anterior aproveitaba para anunciar a través daquelas do voceiro José Araujo, que iba a dedicar esa zona a aparcamentos disuasorios. O sea que daquelas non se respectaba o acordo plenario e a intención era outra. Nós o que temos claro neste caso é que o Concello é o que ten que liderar as dotacións urbanísticas da cidade. E así o ratifica o papeliño do que falaba Luís, que a Consellería remitiu á Asociación As Termas, na que dixo que o destino final desa parcela dependía única e exclusivamente do Concello de Ourense, como toda a política urbanística dunha cidade. Está claro que non nos van a pór o que os demais queiran, que eso temos que definilo nós, e máis cando temos as responsabilidades de goberno. Entón, digo ben que se ese acordo se vai respetar agora, eu entendo que eso, a marxe de que sea de uso dotacional, se vai respetar tamén a vontade dos veciños da zona, que non é a que anuncian vostedes, como son esos aparcadoiros disuasorios, senón un gran parque público a marxe de outros equipamentos que podan tamén executarse paralelamente nesa zona, que estamos a falar de 19.000 metros cuadrados. Pero a miña preocupación vai máis alá. Nós coñecíamos a política urbanística do Partido Popular, por desgracia, aquela que nos levou ao cambiazo dos planos do 2003, a que non tuviéramos plan e hoxe estemos no do 86, pero a nosa preocupación agora que gobernan os dous, agora que a dereita está unida, Pois é que, bueno, Democracia Ourensana, que tanto criticou o PP pola súa política urbanística, ao final eu creo que vai asumir o seu plan e as modificacións e todo aquelo que responde a intereses que non son o interese público, en este caso tampouco o interese dos veciños das Termas, nin doutros veciños da cidade. Eu só lle quero decir que si este é o exemplo do que nos espera, pobres de nós, señor Caride. Gustaríame que escoitárase a sí mesmo e reflexionaran todos sobre o que nos vai deparar este mandato en materia urbanística. Un segundiño. Particularmente os pelotazos son pelotazos en abstracto. A mí que determinados constructores podan ter en abstracto un beneficio en abstracto por un maior volumen de edificabilidade, hai que concretarlo edificando e despois hai que vender o resultado da edificación, e eso evidentemente unha situación de crisis económica como a que vivimos, pois realmente é difícil. Entonces a materialización do pelotazo como tal, bueno, pois dada a situación non é algo que podamos ao mellor ver de forma inmediata. En calqueira caso, temos que poñer a balanza. Si, bueno, pois loitamos contra un plan con pelotazos e eso. Sí, fuera de tiempo. No, es que le di a la pausa antes. Ya, eso no pasa nada, puedes seguir hablando, ¿eh? No, es pausa y ya pasaron 5 minutos, pero puedes seguir hablando un rato, ¿eh? Dale, puedes seguir hablando. Estás? Ahí está, puedes. A ver, Ahí. Nada, que eu creo que está todo dito. Creo que máis evidente que a esto pouco hai. Sí, no, me hace gracia porque dice Natalia antes dijo, eu creo que o DO vai asumir todas as cousas que antes criticou. Vaya rigor que tiene. Eu creo que vai asumir. ¿Tú crees que eso es rigor? Eu creo que. Critique cuando llegue el momento. Bueno, entonces volvemos para atrás. Vamos ya ahora a bajar a 4 minutos aquí la historia, porque esto se está acabando. Y ahora vuelve otra vez a hablar el defensor inicial de aquí de esta moción, que es del bloque, Luis Seara Fernández, cuando quiera. Naquela película de Karate Kid había o profesor Miyagi que dicía dar cera, pulir, pulir cera. Unha digresión. Señor Caride, a ver, eu creo que fun bastante claro na miña exposición. Non se trata de pór o carro diante dos bois, o que se trata é de abrir o debate, que xa tiña que estar aberto desde o ano 16, pero non porque o digamos nós, porque o debate está na rúa. El PP proyecta en la estación de bus un parking disuasorio. Entón, a min, se ao final esa é a decisión colectiva que tomemos ou que tomamos como cidade, a min váleme. Se o conxunto das veciñas e veciños e das organizacións políticas decidimos que alí ten que haber un parking disuasorio, a min váleme. Pero teremos que abrir o debate, porque eu escoitei outra cousa, eh? Eu estiven cas veciñas e veciños e eles opinan outra cousa ben distinta. Di que ese espazo é un espazo que ofrece múltiples posibilidades a desenvolver, pero sobre as que haberá que discutir. Porque, claro, eu xa sei que nós pedimos a paralización da estación intermodal, pero xa sei cal é a súa actitude tamén a respecto da estación intermodal. A estación intermodal vai a seguir o seu ritmo, a súa marcha, e vai a ser inevitable, por desgraza, para esta cidade. Polo tanto, dentro de non sei canto tempo teremos unha nova estación de autobuses e esperamos entón a decidir que facemos ca outra cando teñamos acabada aquela. Eu creo que ese debate hai que abrilo e hai que abrilo á sociedade. Decía, neste caso, a ponente do Partido Socialista, falaba dun convenio, claro, as cousas hai que clarificalas, e tamén o obxecto desta iniciativa era arroxar luz sobre a situación actual, porque hai demasiada oscuridade e hai demasiada desinformación. Demasiada desinformación. E eu creo que nós temos que contribuir a clarificar o panorama, porque aí fálase dunha posible recalificación. Fálase dunha posible recalificación. Bueno, falemos claro, non? Digamos que en todo caso é un convenio, é un protocolo, perdón, é un protocolo, non é un convenio, pero sexamos claros e teñamos claro que é o que queremos facer aí, claro. Teñamos claro que é o que queremos facer aí. Vale? Eu creo que o debate está claro, os deberes temos que facelos, xa tiñan que estar feitos, pero nunca é tarde. Fagámoslo xa e deámoslle voz aos verdadeiros protagonistas, que son as veciñas e veciños que viven nun espazo encaixonado entre carreteras e coches. Bien, vamos entonces ahora, por favor, de Laureano Bermejo de Ciudadanos, cuando quiera. Muchas gracias de nuevo. Yo no sé si el resto de la gente que nos está viendo, que espero que cuanta más gente mejor, ha sido capaz de entender todo lo que dijo el señor Miguel Caride tan rápidamente y a esa velocidad pasmosa, explicando un montón de términos que yo creo que a la mayoría de la gente se les escapan. Las preguntas son muy sencillas. Realmente, ¿qué es lo que queremos hacer en esa zona concreta? ¿Qué es lo que queremos hacer? Nos da exactamente igual que sea un parking disuasorio como usted anunció, porque lo dijo el día 26 del mes pasado, dijo, va a ser muy probable que se plantee allí un parque disuasorio, que es una de las apuestas que tiene el Concello. Yo estoy de acuerdo, si tiene que ser un parque disuasorio, que sea un parque disuasorio. Si esto lo pone entre comillas, entonces entendemos que es palabras textuales suyas. No estamos en contra de que sea eso. Lo que estamos pidiendo es que se consulte a los vecinos más afectados, que en este caso son los que viven en la Plaza 200, y se plantee la posibilidad de que ellos también se puedan pronunciar. Porque a lo mejor ellos están en contra y son los más afectados por cercanía. Y si usted dice que realmente le interesa aquella zona, entonces no ha hecho caso, y si se ha preocupado por aquellos vecinos, no ha hecho caso de lo que le han trasladado, porque ellos claramente dicen que el parque disuasorio se ponen en contra. Entonces, mi pregunta es, ¿qué planes tiene el Concello, si es que los tiene en realidad? Nosotros ahora mismo todos estamos ante la posibilidad de decidir el futuro y el uso que tendrá ese espacio. Pues vamos a aprovechar esta ocasión para transformar esa zona, que es la entrada a la ciudad, en hacer lo que nos demandan los vecinos, porque yo creo que estamos aquí para hacer un poco lo que quiere la gente. Por ello, cuando se dice, y cuando en la segunda pregunta del Bloque Nacionalista dice que deberían ser todos, pues seamos todos. Entonces nosotros vamos a apoyar esta moción y pedir que se convoque un concurso público de ideas para definir el uso, ya que desde el Concello no se tiene claro lo que se va a hacer. Entonces, que sean los propios vecinos los que lo decidan. En principio, ya que la Concejalía de Infraestructuras puede seguir estudiando el tema durante mucho más tiempo, pues vamos a aprovechar y darle la oportunidad a los vecinos. Yo creo que las mociones se tienen que aprobar en función del beneficio de nuestros vecinos, no en funciones de intereses personales, como hacen otras concejalas aquí presentes en el Pleno. Nada más, simplemente decir que si es un bien común, deben ser los vecinos quienes deben apoyar o deben aportar estas ideas, que nos faltan a nosotros. Gracias. Antes el señor Bermejo dijo, la gente que ahora nos está viendo, ¿a quién se refería exactamente? A los... Yo entiendo que esto está televisado y queda guardado y queda... ¿Sí? No, lo digo porque si se refería a eso, pues nos están viendo exactamente 28 personas ahora mismo. 28 personas. O sea, que no son. Para mí son más que suficientes. Una a través del directo de La Región, 27 a través de Auria. Después lo verán en diferido, supongo. Pues lo digo porque lo miré ahora cuando me decía la gente no está viendo, se refieren a eso, aparte de la gente del público, claro. Bueno, vamos a hablar ya que el señor Caride, por favor, cuando quiera, en su último turno, y después viene el PSOE. Cuando quieras, Caride. Gracias. Eu non sei se as mocións se traen para intentar solucionar os problemas dos veciños e da cidade ou para facer crítica política ou debate política. Absoluta e meridiana claridade, porque eu non sei, seguramente non me entenderon. Dixen, hai un acordo plenario de data 3 de xuño de 2016 no que no seu segundo punto se acordou que se consensuaría cos grupos municipais representados na corporación, técnicos e funcionarios da Concellería de Medio Ambiente, representantes veciñais do barrio do Pino, ideas e propostas con fin de encargar un proxecto integral e adaptalo ás necesidades da zona para a construción dun novo parque público no barrio. Punto primeiro. Punto segundo, se deu traslado ao equipo redactor do PXOM para que se calificase o chan desa zona dun xeito que se poda construír ese parque. Meridiana claridad, non hai máis duda. Terceira cuestión que plantexei, problema xurídico. Hai un problema dunha cesión que se fixo no ano 1985 finalista para a construcción dunha estación de autobuses. Hai un problema xurídico que igual o que sucede é que non se pode facer isto porque os propietarios, os tres propietarios do terreo, poden pedir a reversión. Eso está plantexado nuns informes xurídicos. Cuarto punto, tema do PXOM. Dentro dun debate, dun programa de radio donde estamos debatindo as necesidades da cidade, eu teño a miña opinión absolutamente clara. Hai que poñer nunha balanza cal é o que lle interesa á cidade. Xa o debatimos aquí neste plenario. Botar 7 anos esperando por un PXOM, ter a cidade paralizada, non poder facer os desarrollos urbanísticos precisos, non poder facer as inversións e os desarrollos urbanísticos no área termal, porque hai catro persoas que na abstracto obteñen un maior volumen de dificultade por poñer un exemplo, que me gustaría que nas seguintes intervencións viñeran aquí a dicirme expresamente donde pon o plan ou cuáles son os puntos do plan que vostedes consideran que son inadecuados, porque hasta agora sempre se fala do plan con carácter xenérico, pero aquí nadie me concreta para nada un punto, ou polo menos que me demostren que leron e que teñen conocimiento do contido do plan, porque aquí todo o mundo fala do plan en abstracto, pero en concreto ninguén fala do plan. Polo tanto, isto é unha moción donde se trata é de determinar que se vai facer ca antigua estación do Pino. Ben, está claro, xa o dixemos, quen falou de posibles recalificacións de terreo e quen falou dun parque disuasorio foi o seu compañeiro de partido cando era concelleiro de infraestructuras. E a min, non, a min posiblemente recolléronme mal as palabras e te quitaron, porque dixen que o goberno tiña de atrás, o goberno anterior tiña de atrás previsto facer ou falarase de facer un parking disuasorio. En calqueira caso, sea como sexa, neste plenario a miña postura, a postura do goberno, é de consensuar o que haxa que facer cos veciños de eso que lle chaman, ese gueto, que por certo, a culpa de que haxa un gueto é que no construou daquela maneira e quen gobernaba e quen foi o que deu luz verde a aquela construción. Eso que tenemos tamén que mirar, porque si que é un gueto, a ver quen o construiu. En calquera caso, todo respeto por veciños, porque é unha construción que eu non o calificaría de gueto. Calqueira caso, que quede claro. Por a parte do goberno, o que quere facer é un parque público. Cuestión, poderase facer, sí ou non? Eso que tenemos que mirar con seriedade. Non vir aquí a divagar, e dicir, pois, en fin, que este é un debate. O debate está zanxado pola nosa parte. Un parque público. Ahora o debate é dos técnicos, dos xuristas, si pódese facer ou non se pode facer, ou que é o que convén facer aí. Nada máis. Bien, pues ahora creo que el último turno es para Natalia, por favor. Natalia González Benéitez, cuando quieras. Bueno, espero que o compromiso sexa unha realidade, sobre todo que vaia da man dos veciños, porque creo que, vamos, non pode ser de outra maneira. Calquera caso, gustaríame saber que fixeron estos 3 anos o anterior goberno do Partido Popular para non ter xa os informes técnicos e xurídicos que digan como afrontar o momento en que esa cesión de terreos finalista para a estación de autobuses pois redunda outra vez no Concello e as consecuencias que poida ter eso. Tamén lle recomendaría que falara co señor Jesús Vázquez, que nun pleno no que se debatiu isto explicou bastante ben que non había tanto problema coa indemnización se se falaban as cousas coa persoa responsable deste contrato, que foi o promotor das vivendas sociais bueno, as vivendas 2000, non? Eso dixo o señor Jesús Vázquez, exalcalde desta cidade e membro do seu equipo de goberno. Como tamén dixo que en caso de que a cousa se puxera mal, pois o custe sería de expropiación 2 millóns de euros e non 3,5. Pero bueno, cousas a maiores. Alégrame eso, que haxa un compromiso claro de que se lle dé uso público, pero tamén lle digo, o tempo dará ou quitará razóns e nos vamos a defender sempre o interese público e dos veciños, non nos cabe, que non lles quepa a menor dúbida. Eu non sei se vostedes cambiarán, porque esto das cesións ten estas cousas. De repente, vostede dá unha rolda de prensa cando gobernaba o PP, bueno, refírome ao señor Jácome, vostede aínda non estaba como concelleiro, e criticando esas 14 modificacións firmadas por Cudeiro e dicindo nas zonas que estaban, que nós tamén coñecemos, pero non me diga a min se as coñezo ou non, porque as coñecen nós como a vostedes, de acordo? Están nunha rolda de prensa colgada no YouTube, para máis señas, non lla poño porque xa sería un pouco de máis hoxe, xa de audicións creo que vai ben. Finalmente, o que si nos preocupa é que deberíamos ter un concepto global de cidade. A ubicación na que se atopa esa parcela está na entrada da zona termal da cidade, está na entrada de Ourense. Realmente temos unha oportunidade para dignificala e poñela en valor, facendo un parking disuasorio ou non, ou facendo vivendas de promoción privada, eu creo que non se dignifica, máis ben todo o contrario. Aproveitemos esa porta de entrada para facer algo bonito e que revirta no interese público e dos veciños, xa non só do Pino, que o merecen, porque foron damnificados históricamente ca situación na que se atopan aínda hoxe, pero para todos, algo para todos. Creo que teñen unha oportunidade agora que gobernan e gustaríame que xa se puxeran en marcha esos informes técnicos e xurídicos, que se puxeran a falar con nós, que hasta o de agora que trouxo ao debate o voceiro do Bloque o tema, nin se mencionou que se iba a facer ca estación de autobuses. Tempo temos por diante, aínda non se empezou a outro tema que xa tocaremos. Entonces, nós pola nosa parte, toda a colaboración, pero da mau dos veciños, e non con ocurrencias, e non dicindo que isto vaise facer e logo dicindo que non se pode. No, pregúntenlle a Jesús Vázquez si se pode ou non, porque nun pleno xa dixo que eso se podía afrontar. E remato, sen máis, tamén quero recordar que a concelleira María Dibuja, que lle tocou defender en 2018 unha moción que levou Ourense en Común, decía en reiteradas ocasións desa intervención que, por suposto, que iban a favor, que iban a votar a favor e iban a apoiar isto porque hai que escoitar aos veciños. O primeiro que lles invito é ir onda eles e deixar de sair na prensa dicindo que van a facer unha cousa contraria á que eles queren, como poden ver tamén na prensa de hoxe. E, sin máis, pola nosa parte, a máxima colaboración. Dicirlle ao compañeiro BNG que no caso dos puntos que presenta nos imos a abster, porque o noso acordo é o que defendemos é o que presentamos no 2016 e creemos que é o que se debe de cumprir. Moitas gracias. Sí, un segundo. Me piden, por favor, dos turnos de alusiones. El primero va a ser el señor Araujo y el segundo el señor Caride. Señor Araujo, me había pedido usted turno de alusiones. Entonces, cuando quiera. Gracias por concederme, por alusións, porque como me mencionaron varias veces neste debate do que había afirmado, simplemente por clarificalo. No contexto no que se falou en aquel momento, falando do futuro da mobilidade da cidade, falando de que se iba a desplazar a estación de autobuses para o carón da estación de tren, quedando ese solar valeiro unha vez arreglado cos reversionistas, e si pasaba a ser titularidade municipal, en aquel momento o que se plantexou foi a posibilidade de combinar o uso dun aparcamiento disuasorio con espacio dotacional. Por poñerlles un exemplo, o mellor parque que ten hoxe na cidade, ou que está mellor dotado ahora mesmo, o máis novo, é o parque da Alameda do Cruceiro, que debaixo ten un magnífico parking que dá servicio ao centro da cidade. Os veciños da zona poden disfrutar en superficie dun espacio increíble como posicionamento, que era o que se decía en aquel momento, e o subsuelo dese espacio pode ser un aparcamiento. Non se olviden que temos que retirar vehículos do centro da cidade e que temos que metelos en algún lugar, Si queremos evitar o que está pasando ahora mesmo. E aos veciños da zona lles preocupa outra cousa. No momento en que desaparece a estación de autobuses, deixan de ter frecuencias que teñen ahora mesmo unha intensa volumen de frecuencias de autobuses que van desde a estación de autobuses ao centro da cidade. Eso desaparecería. Polo tanto, si, desde o meu punto de vista e na perspectiva daquel entonces, si aproveitamos o espacio para crear un aparcamento disuasorio... Sí, si no parece un turno de una moción. Acabo yo enseguida. Gracias. Simplemente, se aproveitamos o subsuelo para facer un aparcamento disuasorio e dotamos o espacio de autobuses para levar a xente ao centro, faríamoslle un favor aos veciños da zona e faríamoslle un favor á cidade. Digo, e eu vale, nunca falei ya pasaron. Es que es 2 minutos, ya casi van pa 3 y medio. Último, nunca falei, señor Caride, de recalificación de algo que non era do Concello. Non sei quen o dixo, pero na vida, vamos. Vale, pues nada, Caride, por favor. No, é unha cuestión de orden que se me esqueceu antes. Penso que se podía propoñer unha votación por puntos, dado que o primeiro punto é que o Concello se diriza á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade para solicitar a cesión do espacio que ocupa a actual estación de buses, cual poderíase votar de xeito separado, do segundo punto que é un concurso de ideas, porque son dos cuestiones que poden ter votación Acepta a votación por puntos? Sí. Un segundo que... Nada, este tema simplemente decir que es un tema que se liga mucho al siguiente. moción, que también es de involucrar la decisión, obviamente, del pueblo. Entonces, bueno, haremos una reflexión después en la siguiente moción también para no dilatarnos más. En cualquier caso, vamos a ir para las 7 horas de pleno, casi. Total, que votamos por puntos, ¿no? Entonces, el primer punto, vamos a votar aquí, a ver quiénes son votos a favor. Votos en contra y abstención. Con lo que queda aprobado el primer punto. Y ahora el segundo punto, votos a favor. Votos en contra y abstención. Con lo cual el segundo punto queda rechazado. Y ahora sí, nos vamos a lo que sería la última moción del Pleno, pero después aún quedarían ruegos y preguntas, válgame Dios. Así que esta última moción del pleno es el 8.12, moción do Grupo Municipal Socialista prol da realización dunha consulta cidadá, ben, é moi parecido á anterior, sobre a data de celebración das festas grandes de Ourense e a mellor localización das barracas e feirantes. E aquí creo que é o señor Rúa quen vai ter por espacio de 5 minutos a defensa. Un segundiño, señor Rúa. Cando queira. Moi ben leído, señor alcalde. Como dirían os ingleses, spell, non? Ben, antes dicía vostede, citaba o grupo Sarabela, supoño que se refire a ese grupo de teatro que, pese a non recibir apoio do Concello, vai a seguir celebrando a Fito. Sí, o grupo de teatro que vai recibir un 64% menos de presuposto e que vai pasar de 12 a 5 actos, igual que moitos outros grupos relacionados coa cultura que están estudando irse a outra cidade. Ben, pero xa que citaba a Sarabela, voulle dicir que nós, como grupo municipal, non recibimos ningunha invitación para ningún acto do grupo Sarabela, igual que tampouco recibimos ningunha invitación para actos desde a Asociación de Sordos, os propietarios de mascotas, nin incluso mañá, fíxese ben, a ver si o poden arreglar, para o centenario de Barreiros. Entón, vostede que ten tantos asesores, pois a ver se ademais de conspirar na alcaldía, pois polo menos nos mandan as invitacións dos actos que se celebran. Por certo, non o vin a vostede no acto da policía do outro día, nin o vin na inauguración do Festival do OUF de cine, donde está o seu compañeiro de goberno. Non estaba vostede na inauguración do OUF no auditorio, eu non o vin Pero bueno, comprensible que non vaia, porque tampouco hai ningunha sección de terror e o mismo asusta a vostede hasta os nenos. Pero bueno, dito eso, vamos a entrar no meollo da cuestión e non quero ocupar moito máis tempo. Simplemente relatar cal é o obxecto da moción. É unha cuestión que é a da democracia participativa e directa como un xeito de gobernanza aberto e transparente. Ademais, afecta, porque estes días recibimos do Concello peticións para os nosos currículums e demais. Bueno, pois vamos un pouquiño máis alao, sobre todo porque temos antecedentes. Recentemente a ONU premiaba a cidade de Madrid por unha plataforma online que se chama Madrid Decide para consultas populares. Sin necesidade de irnos á legislación da lei de bases e a regulación sobre participación cidadá, é moi doado facer consultas como fixo o goberno de Madrid, por exemplo, consulta ciudadana sobre la Gran Vía. Está de acuerdo con mejorar el espacio peatonal de la calle Gran Vía mediante la ampliación de sus aceras? Aí teñen un modelo de consulta popular moi sinxelo que ademais non custa cartos, porque se fai a través dunha web previo rexistro de usuarios. Na plataforma Decide Madrid teñen todo. Polo tanto, hai varias cuestións que son controvertidas e que consideramos que a cidadanía lle gustaría que se lle consultase. Por exemplo, a posibilidade de mudar as festas grandes, e resalto grandes, do Corpus, vale? Unhas festas que se celebraban dende a propia República, da época que estaba Manuel Suárez, e dicía nunha carta xa publicada na prensa de todo o continxente turístico e toda a atracción que tiñan estas festas, pois si queren rachar ou non con esta tradicional celebración das festas do Corpus da cidade, que por outra banda os asteleiros, que creo que tamén deberían decidir, pois se consideran fundamentales para o desenvolvemento nunha época estival xa moi boa. E outra cuestión que puñamos aí, a ubicación das barracas, xa que non, dicir, home, na rúa Pardo de Cela, que é unha das principais arterias de entrada á cidade, pois ben saben vostedes o actual e anterior equipo de goberno os problemas que provocou. Polo tanto, aí temos unha serie de tres cuestións ben claras. De consultar a cidadanía, insistimos, a través da web do Concello. Eu ben sei que a web do Concello está en eterna reforma, reconstrucción, non? Pero bueno, a ver si pode ser preguntarlle á cidadanía sobre esas tres cuestións que ven aí, sobre si as festas consideran que deberían, cales deberían ser as festas grandes de Ourense, as dos Corpus ou outras, sobre a prioridade na súa celebración e tamén sobre a localización das barracas. E nada máis, e moitas grazas. A la actuación de Sara Vela acudió gente de Ciudadanos y del Bloque sin que le tuvieran que dar invitaciones, pero el PSOE, como si fueran la monarquía, darnos invitaciones, por favor. Bueno, ¿quién va a hablar del bloque? Ruth Nova, sí. Pues cuando quieras. No bloque sí que recibimos as convites. Recibimos no correo electrónico do Concello. Bueno, sí. Non, recibimos os convites. Bueno, non sei. Perdón. Sí, non recibimos. Recibimos algúns, outros non. Bueno, o BNG está... A ver, perdón un segundo, pero algo de, yo no tengo ni idea cómo fueron los emails, dudo mucho que se les reciban, refieres que el bloque recibe emails que el PSOE no reciba, me parece algo que no creo que va a ocurrir, en cualquier caso lo miraremos. Me parece muy raro que el bloque reciba emails que el PSOE no. En cualquier caso, si una actuación de Sara Vela que es importante, que hacen el estreno, lo normal es estar pendiente. Por ejemplo, yo que soy un amante del atletismo no estoy pendiente, me den una invitación para ver hoy las finales, estaré pendiente. Hay un poquito de iniciativa, ¿qué pasa? ¿Os tienen que hacer llegar todo? Pero bueno, seguimos. Madre mía. Venga, cuando quieras. Hai outras que non recibimos. Bueno. O BNG, de verdade. O BNG está totalmente a favor das consultas que se fagan os veciños e as veciñas. Mais, pensamos que co que está caendo en Ourense, que temos moitos contratos en precario, temos un PXOM que se di que ten modificacións sustanciais, ese PXOM, entón, que non vai ser exposto ás veciñas e ás veciñas, co perigo que ten eso de que non teña garantías xurídicas, cunha estación intermodal que é outra oportunidade perdida para o Concello de Ourense, co comercio local que está asfixiado, pois chámanos a atención que pidan someter a referéndum canto celebrar as festas maiores e onde se van colocar as barracas. Pensamos que, bueno, que isto que non é o máis importante para a cidade. Despois da moción falan todo o tempo de Corpus, cando se conseguira que denominara estas festas festas maiores e ademais tamén se conseguiu fixalas nunha data determinada, porque no caso de que se celebren como festas de Corpus, a data do Corpus varía segundo o calendario eclesiástico e este ano, por exemplo, caería un xoves 11 de xuño, en pleno, por exemplo, período de exames, co que tampouco se garantiría a asistencia. E despois, pois bueno, así, eso é a nosa opinión. Gracias. Pues ya está. El hombre propone, Dios dispone. ¿Se le olvidó? No pasa nada. Siguiente es el señor Araujo, de Cultura. Entonces, señor Araujo, 4 minutos, sus 4 minutos de gloria en la cultura empiezan... Madre mía. No, no hay forma. Que no se me para el micrófono. Estropeouse. Estropeouse, non, estropeouse. Non vai. Non, non hai nada que hacer. Pois nada, non pasa nada, eh? Xa está. No para el reloj. Como ya son muchas horas. Me dice que como ya son muchas horas, pues esto se recalienta. Es que tenemos que mirar. Estábamos hablando ahora de los plenos, que yo creo que hay que reducir a lo mejor un minuto cada turno, más que las mociones, porque estamos yendo a sesiones de 7 horas, que no vamos para las 7 horas. No pasa nada, porque podemos hacerlo sin tiempo y ya está, ¿eh? Prueba a hablar. A mí no está encendido. Prueba a hablar. No, Hola, hola. oír se le oye, el problema es el tiempo. Ah, el tiempo. Claro, oír se le oye sin ningún problema, el problema es el tiempo, ¿eh? No, porque para regularlo primero hai que esperar. Tenemos que reiniciar. Pois espera que chegue a cero. Ahora esperamos que chegue a cero. Son 40 segundos. Esperamos que chegue a cero, a ver. O que pasa é que vai seguir, o chegar a cero vai seguir contando pa diante. Pero igual, facémolo manualmente, non pasa nada. Sí, porque si no hai que reiniciar. Claro, facémolo manualmente. Eh? Sí, está grabado. Sí. World clock. Bueno, se queres facémolo manualmente, porque isto non creo que se arregle. Esperamos 20 segundos, solo 20 segundos a ver o que fai. Quedan 14, 13 segundos. E ahora va a seguir para adelante. ¿Ves? Bueno, pues nada, sigue para adelante. Entonces, señor Reujo, cuando quiera. Non sei se se oye, sí. Vale. Ben, sin cuestionar para nada a validez do referéndum, da consulta que se poda facer deste ou de outros temas, que me parece interesante. Estamos nunha etapa política na que a participación é cada vez máis valorada, pero aquí sí que tendría que decirlles, señores do Partido Socialista, bueno, o resto da corporación, que o posicionamento de Ciudadanos, e así o levábamos no noso programa electoral, é claro. Ciudadanos considera que as grandes festas da cidade se deben celebrar no mes de novembro. De feito, tiñamos previsto preparar unha moción para o próximo pleno plantexando cal era a nosa idea das festas de Ourense. A experiencia persoal, a experiencia é o que nos trasladan os veciños e no momento que fixemos o programa electoral, o que nos foron sumando de diferentes iniciativas era que Ourense precisaba localizar unha etapa no ano na que fora competitivo a nivel festivo. Me refiro que a festa, igual que antes falábamos do camiño de Santiago, logo falamos do aproveitamento do patrimonio literario que temos, e ahora en materia de festas, sempre valorando desde o punto de vista do que sería que as festas valgan para que se divirtan os veciños de Ourense, pero que tamén nos visite moita xente de fora e eso valga para a economía local, creemos que novembro é a data ideal. Xa temos un festivo, o día do San Martiño, patrono, polo tanto aí non habería ningún conflicto, e teríamos, ou por lo menos a nosa idea é aproveitar todas as cousas que pasan en novembro, a todas esas cousas que pasan en novembro, históricamente, sumarlle a inversión que se fai no mes de xuño, que é unha inversión importante en materia de contratación, en novembro preveemos que sería moito máis barato e poderíamos diferenciar a cidade de outras cidades. Quer dicir, ahora que estamos en pleno San Froilán, nunca se cuestiona que o mal tempo sexa un enemigo das festas de Lugo, faga bo o mal tempo, o San Froilán é un éxito, e o éxito non durante unha semana, sino durante un mes. E nós pensamos que o mes de novembro podería ser o gran mes das festas de Ourense. Polo tanto, definida cal é a nosa posición, consideramos que non poden ser 4 días, como plantexou o goberno, que aí poderían facer un esforzo para que fora máis tempo, e insisto no do mes, porque un mes como ese pódeselle sumar iniciativas como a deportiva da carreira ao San Martiño, que é outro elemento que atrae un montón de xente a Ourense, máis todo o que se poda crear en torno ás festas, e para Ourense sería un cambio radical que podría repercutir moi positivamente na economía local. Eso non quere decir que teña que desaparecer o Corpus, e para o Corpus poderíase buscar outro tipo de actividade, quizás máis popular. Pois, que se xenere en torno ás orquestas, en torno ao teatro de rúa ou calquera outra cuestión, non rachar co corpus, pero centrar o esforzo da cidade no mes de novembro, no San Martiño. Polo tanto, nós non precisamos esa consulta e queremos plantexarlo así. Di o alcalde que para flipar, podo seguir falando? Moi ben. Pois nada, é unha posición que non é nova, porque o manifestamos en campaña electoral, cando o alcalde andaba cos robots, pois nós andábamos dicindo estas cousas. É dicir, que non é algo novo. Gracias. No, digo que es para flipar porque, a ver, es que la actuación de Araújo es para flipar, por eso lo dije desde aquí y el molló. O sea, primero, esta idea parece como que es de él y esta idea es una idea que trajo Democracia Ourensana a un pleno hace 2 o 3 años y donde el señor Araújo defendió oficialmente que no, y todo lo que acaba de decir ahora, él lo dijo totalmente de forma contraria, todos los argumentos, todos contrarios, y el PP votó que no, dijo lo contrario. Bien es cierto que luego me dijeron que el señor Araújo estaba a favor de esa idea de democracia ourensana, pero que por disciplina de voto tuvo que hacerlo. En ese sentido lo entendemos y ahí demuestra que es fiel al partido, que no fue fiel después cuando 3 meses antes los traicionó. Eso por un lado, pero en cualquier caso ahí sí que fue fiel al partido, le gustaba la idea y tuvo que defender lo contrario por disciplina de partido. Pero primero, no se anote el tanto porque obviamente esta idea es una idea que una moción que presentó Democracia Ourensana en el anterior mandato. Efectivamente, nosotros ya queríamos cambiar la carrera de San Martiño, acercarla a la fiesta del Corpus, pero como ya estaba un poco el calendario hecho, no quisimos hacer grandes cambios en la carrera de San Martiño, que sí la tendrá el año que viene. Nosotros incluso queríamos traer una orquesta para hacer una sesión vermú después de la carrera, algo sí, bonito y todo eso. En fin, este año no se van a hacer grandes cambios, pues no se puede. Pero me quedo con un detalle muy importante de la intervención de Araújo, para no dilatarnos más, que lo siguiente. Bueno, de perdidos al río, ya que vamos para 7 horas, que es lo siguiente. Dice que tiene muy claro el señor Araújo, atención a lo que acaba de decir, dijo, tenemos muy claro que deben hacerse las fiestas ahí, las de San Martiño, que es bueno, que lo tenemos muy claro, y entonces aquí no hay que consultar a la ciudadanía. Oiga, entonces si nosotros lo tenemos claro en la estación de autobuses, ahí sí, es decir, lo que usted cree que hay que hacer, no hay que consultarlo, y lo que Democracia Ourensana cree que hay que hacer, eso sí que hay que consultarlo. Bestial. Mario, cuando quieras. Que digo, bos días ou boas tardes? Las dos cosas. Ben, vou a fixarme nunha frase que dice vostedes na exposición de motivos. Din que as consultas á cidadanía son un xeito de democracia participativa e directa. É un xeito de gobernanza aberto e transparente. Ninguén duda desas palabras. Eu creo que gracias a ese acto de democracia nós estamos aquí todos representando o pobo. Esas palabras son aceptadas incluso por calqueira. Mire, a política municipal ten unha influencia directa na vida dos cidadáns. É unha política de proximidade e todos os seus efectos son inmediatos. Todas as decisións políticas que se toman desde un concello son importantes para o desenvolvemento económico dunha cidade, para mellorar a calidade de vida dos seus veciños e para cubrir as necesidades de tipo social, cultural ou deportivo. E todas elas son importantes. Todas elas son importantes, incluso probablemente máis cada determinar se un ciclo festivo pode ir nunha data ou noutra. O que me pregunto eu, que parámetros manexan vostedes para decidir que isto hai que consultalo e outras cousas como as que estou dicindo aquí que tamén son importantes para a vida dos cidadáns, non. Porque entonces consultaríamos todo. Calquer decisión deste equipo de goberno habería que consultala, porque eu entendo que todas son importantes e decisivas para a vida dos cidadáns. Vou a utilizar, xa sabe que non me gusta a polémica, pero vou a utilizar unha palabra porque sacou a doña Natalia antes. Non será isto tamén unha ocurrencia? Porque moitas veces nos dicen vostedes a nós, a ocurrencia, a ocurrencia, a ocurrencia, me pregunto si isto non será unha ocurrencia. Moitas gracias. Gracias, Mario. Ahora volvemos al turno del grupo ponente. Son 4 minutos, lo controlamos aquí por el stopwatch, por el cronómetro. Y José Rúas Araújo, cuando quiera. Gracias. Pois ocurrencia contra ocurrencia, porque o pleno que citaba o señor alcalde, digo a data de 6 de novembro de 2015, o Grupo de Democracia Ourensana presentaba unha moción de sustitución, e leo literalmente, propoñemos facer unha consulta cidadá por medios telemáticos ou presenciais na que se lle pregunte aos veciños e veciñas do concello se queren dotar de maior protagonismo a festa do magosto en detrimento das datas ao redor do Corpus Christi. Vaia ocurrencia, señor Mario. E falando desa moción que mencionaban... Perdón un segundo. Es que no entiendo, que nosotros hicimos una enmienda, nosotros hicimos una moción, pero no hicimos una enmienda. Enmenda No, de sustitución. Pero la enmienda de sustitución alguien la haría, porque nosotros hicimos una, nosotros fuimos O texto da emenda nosotros, escúcheme, nosotros propusimos esa moción, entonces la enmienda la tendría que hacer otro partido, no Democracia Ourensana. Claro, la enmienda la hizo otro partido, no nosotros. Bueno, estaban a favor, poden revisar as actas de esa Pero si nosotros presentamos una moción, no una enmienda. Bueno. Bueno. Claro. Bueno, vale, si continúe, yo creo que se equivocan ahí, creo que se equivocan. Vale. Bueno, vale. En todo Igual caso, fue otro, yo creo que fue otro partido, eh. Bueno, seguimos. En todo caso, bueno, tamén, claro, naquela época que tamén ver a posición do Partido Popular, creo que era a señora Iglesias Cortés, que daquela era concelleira, pois falaba de non quitarlle as festas grandes a Ourense. E isto sí, e vamos, creo que a presbicia todavía, pero bueno, non me impide ler, a propia Democracia Ourensana decía, porque decía o señor Mario que apoian todas as festas. Bueno, pois decían daquela sobre as festas do Corpus, que estou de acordo precisamente co que di Ruth, que non deberíamos chamar as festas do Corpus, senón festas maiores, e decían textualmente, sin atraer apenas visitantes e incluso general pasividad por parte de los ourensanos que, si se pueden marchar a la playa porque hace buen tiempo, allá se van, sin importarles las fiestas de su ciudad. Ben, dito eso, vamos a ver. Home, meter aquí o pexón, eu vexo que aquí non se pode facer, me meten o pexón, me meten a estación de autobuses, o sea, vamos a ver señor Mario, unha cousa é a democracia representativa e outra cousa é a democracia participativa. Evidentemente, nós recibimos un mandato dos cidadáns para representalos, o cal non quere dicir que non se poda exercer de cando en vez a democracia participativa. Ou é que en Suiza están tolos? Cando máis da cuarta parte das consultas que se fan son as consultas que se fan sobre democracia participativa non lle parece unha democracia digna de ser mencionada? Non digo a dictocracia ourensana, pero a de Suiza, vale? Ben, vamos a ver, cando non tes visión nin misión, pois levas a facer ocurrencias, pois ora me voy a Portugal, a ver que hacen allí, a ver que traigo. Vamos a ver, non cómpre buscar fora o que temos na casa. Quero dicir, aquí temos un campus da auga, temos unha especialización termal. Hai outros lugares de Galicia donde se celebra unha festa da auga. Vilagarcía de Arosa, por exemplo, celébrase a festa da auga. A nivel do Estado, celébrase en Zaragoza fiesta del Parque del Agua, precisamente coincidindo coa celebración de San Roque o 16 de agosto. Festas da auga de Lanjarón en Granada, festas da auga en Parla. Vamos a ver, blanco e en botella. Somos cidade termal, somos cidade con especialización na auga. Que temos sobre isto? Sobre as consultas, bueno, eu xa sei que non están de acordo coas consultas cidadás nin cos presupostos participativos que agradeceran ben o Partido Socialista cando gobernou, pero bueno, non se preocupen que pronto tendremos unha consulta electoral e mesmo poderá haber un impeachment similar ao que ten Trump por algún trampiño nesta cidade. De momento vamos coas xerais e as autonómicas a ver quen gana o pulso, si Baltar ou Feijóo, para levalos ou quitalos nas listas do PP. Nada máis e moitas gracias. Muy bien, pues ahora el siguiente turno es de Bloque Nacionalista Gallego. Creo que Ruth ha tenido que marcharse, Ruth Reza, y ahora va para el segundo turno el señor Luis Seara Fernández. Bueno, disculpar a ausencia da miña compañeira, que por razóns laborais tivo que ausentarse. Non sempre é doado conciliar a política coa vida laboral, e este é un exemplo claro, non? Bueno, simplemente decir que as festas maiores desde 2007 celébranse por consenso, porque si lle damos ás asociacións de veciños carácter de representatividade, daquelas falouse cas asociacións de veciños, falouse cas AMPAs, falouse con un importante número de colectivos da cidade e precisamente decidiu que as festas foran en verán e ademais nunha data concreta, por suposto escapando da relixiosidade das festas, non? Bueno, as razóns eran obvias, eran unhas razóns que estaban baseadas na participación, claro. Xa non había escola, xa non había digamos, a necesidade de ter que madrugar, sobre todo para unha parte importante da poboación, que é a que máis disfruta das festas, e por eso se escolleu esa data, non? E esa é unha razón que, bueno, vostedes falan de consulta e nós decimos que, home, consultar consultouse, eh? Probablemente non do modo que plantexan, pero sí que houbo unha consulta a sectores representativos da sociedade de Ourense. Nada máis. Bien, pues ahora va. No, sí, señor Ciudadanos Araujo, sí. Cuando quiera. Sí. Ben, eu alégrome de que lle chivaran que naquel momento cando tuveron aquela proposta, a mí me pareceu unha proposta interesante. E ahora teño a oportunidade de plantexala, consensueino cos compañeros de candidatura, e lles pareceu interesante, e así o levamos no programa electoral e así o manifestamos. Por eso non queremos despreciar, que nos parece unha fórmula tamén interesante a de facer consultas, pero neste caso o temos claro e, polo tanto, consideramos que o mes de novembro sería o mes ideal para as grandes festas da cidade, e así o temos que decir, e contarán con o noso apoio. Eso sí, o mes de novembro, non 4 días, sino o mes de novembro. E a don Mario, que xa lle quitaron de encima levar o traballo de organizar o festival de cine, coa Fito xa tal, o Pórtico de Paraíso nada, Carnaval de verán nada, programación de verán nada, entonces espero que este ano nos sorprenda no mes de novembro con algunha actividade potente ou con moitas actividades ou con unha programación potente que colla o camiño das grandes festas da cidade. Hai un elemento clave que é o gastronómico, ese non o hai que inventar, xa existe, eh? E logo teñen as casetas que durante máis dun mes, creo que está un mes funcionando, non? E hai colas para ir a comer a esos lugares, e aquí temos que buscar, e o elemento diferenciador xa o temos, a gastronomía xa a temos clara. Así que anímalo a que traballe en ese sentido e que as grandes festas de Ourense pasen a ser no mes de novembro. Moitas gracias. Bueno, pues vamos ya con la última intervención del Pleno, antes de votar, que será del concejal de Cultura, el señor Mario, de Democracia Ourensana, representante del grupo de gobierno. Mario, cuando quieras. Ben. Sí, é certo que a Fito se vai a celebrar, incluso con un presuposto moi reducido. Pero mire, voulle dicir unha cousa. Sarabela me chamaron ese outro día para asistir, para invitarme ás obras de teatro. Ao mellor non o fixemos tan mal, tenemos puntos de vista diferentes de como traballar ou de como ver os ciclos, como ver eses contratos que eles tiñan, pero me chamaron personalmente para invitarme. Dixeron, bueno, vámolo a facer con un custo máis reducido, pero queremos te invitar para que veñas. Non creo que quedáramos tan mal. Ben, cos hostaleiros, este mércores pasado tivemos unha reunión concretamente con 25 hostaleiros. É a primeira vez que me chamou a atención, incluso eles estaban sorprendidos de que tiveran tanto poder de concentración, cando algúns deles o habían avisado para a reunión ás 2 da tarde, e tivemos ás 5. Están encantados coa proposta para o magosto. Están encantados. Incluso nós lle dimos todas as facilidades, e o verán logo como vai a resultar este pequeno ciclo que vamos a probar agora, probablemente cometamos erros, é a primeira vez que vamos a facer, incluso vamos a facer de forma diferente, pero vai ser o punto de partida para facer unhas boas festas dedicadas ao San Martiño, que é o día festivo que nós temos aquí, que é o noso patrón. No verano non nos vamos a esquecer, Ourense pode ter dous ciclos festivos bos, podemos facer unhas boas festas de verán, nunca falamos de eliminar as festas de verán. É máis, estamos traballando xa en algunha actuación importante para ese ciclo de verán, de festas de verán. O sea que eu creo que nós nunca dixemos que íbamos a suprimir as festas de verán. Nós o que quixemos é que vamos a potenciar o San Martiño primeiramente porque temos un día festivo e vamos a potencialo. Vamos a ver como resulta. Vamos a ver como resulta. Esperemos que saia ben, esperemos que a aportación de todos faga posible que saia unha boa festa. Pero podemos ter as dúas. Vale? E unha non ten que ver ca eliminación de outra nin en detrimento da outra. Podemos facer dúas festividades ao ano e que sexan boas. Vale? Esa é a nosa proposta. Moitas gracias. Sí, yo creo que esta moción lo que trata tanto esta como la anterior es, claro, efectivamente lo decía Mario, de cuándo debemos realmente votar o hacer una lluvia de ideas en esa opinión, porque claro, habría que hacerlo por todo, no solo por estos temas. Yo creo que cuando el grupo de gobierno tiene claro una cosa, pues esa es su propuesta, pero si cuestionamos eso y deberíamos someter todo a votación, no se puede someter solo dónde va a ir la estación de autobuses o cuándo se debe hacer la fiesta orense. Debería hacerse todo para tener coherencia, no solo a estos dos puntos. Por de la estación de autobuses, por ejemplo, sin ir más lejos, hay un parking disuasorio, pero estos días nos llegaba a las redes sociales una propuesta de que ahí debería ir un solar de caravanas. También este pleno lo decía otra persona, es decir, hay poligénesis. Quiero decir que existen cantidad de propuestas y sobre todo hay que cruzar el río cuando. cuando se llegue a él. El tema de la estación de autobuses, que es nuestra idea inicial, sería un parque disuasorio. Cuando lleguemos al río, miraremos cómo cruzarlo, porque a lo mejor llegado ese punto, pues sabe Dios qué propuestas y que si la ciudad se va a planificar de forma distinta, porque a ver cuánto tiempo tarda. En definitiva, que vamos ya a acabar con este tema de votar esta moción y nos vamos ya a ruegos y preguntas, con lo cual es votación sin ser por puntos, con conjunta, ¿no? Pues ya está. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Nada, queda rechazada la propuesta y nos vamos ya con mociones de urgencia que no hay y nos vamos ya con parte de información, impulso y control, ruegos y preguntas. Cada partido podrá hacer 6 indistintamente. En el futuro tenemos que cambiar un poco esta ordenación, varias cosas del pleno, a ver si hacemos una junta de portavoces para pulir algo y optimizar un poco el pleno, tanto duración como algunas otras configuraciones. En cualquier caso, de bloque, por favor. A miña primeira pregunta é para a concelleira de Urbanismo. Hai non moitos días, o señor alcalde dixo nunha roda de prensa que estaba disposto a aprobar o PXOM tras pulir algúns pelotazos, non? O que non entendemos e o que queríamos preguntar é que, tendo en conta que tamén anunciou que non habería unha segunda exposición pública, é como vai facelo? Como vai a pulir eses pelotazos tendo en conta que está aprobado o PXOM provisionalmente sen facer unha segunda exposición pública? A min paréceme que é moi raro, pero en todo caso seguro que hai algunha xustificación que poderán explicar. Buenos días a todos, o buenas tardes. Yo ya he dicho que no existen pelotazos, son desarrollos urbanísticos consolidados en donde tenemos diferentes criterios y vienen heredados de otros planes. Y, por lo tanto, ahora haremos reuniones y yo creo que esa diferencia de criterio no va a ser modificaciones sustanciales y por eso no necesitamos una segunda exposición pública, pero vamos a empezar ya con las reuniones. Bueno, pois terán que porse de acordo, non? El di que sí, vostede di que non. A segunda pregunta, di, no arquivo municipal de Ourense están guardadas as actas de cesión plenarias, os decretos, documentos cedidos por moitas familias que viviron e viven na cidade, documentos de relevancia de alto contido histórico. O arquivo contén a historia da cidade de Ourense. Hai uns meses eran dúas as persoas encargadas de traballar no arquivo, a unha movérona do posto de traballo, aínda tendo formación como arquivista, e a outra que coñece plenamente o funcionamento do arquivo, quédanlle poucos días para a súa xubilación. Desde o BNG pensamos que esta tarefa non é a de custodiar legados, senón a de custodiar a historia propia da cidade. Precísanse profesionais que poidan desenvolver tarefas no arquivo. Que pensa facer o equipo de goberno a respecto destes postos que van a quedar vacantes? Tomamos nota e... No? Escrito, perfecto. Siguiente pregunta. A finais de agosto, o señor alcalde anunciaba a subasta de coches oficiais para promover o transporte público e que no mes de setembro habería un acordo cos taxistas da cidade para aforrar, cifraba, en 20.000 euros aproximadamente. O pasado luns 30 de agosto, acudiu á inauguración do curso universitario 2019-2020 na cidade da Coruña. Quería saber en que medio de transporte se desplazou o alcalde á Coruña. Bueno, te digo el medio de transporte, pero no te rías. Ah, es una broma, hombre. Mira, te comento las preguntas. Ah, solo, la pregunta solamente es, lo otro era de introducción. La pregunta solamente es en qué medio de transporte. Ah, me desplacé en mi propio coche, que estaba muy escaralladiño porque no lo llevé a arreglar y tienen que... Ya yo soy un poco de mala imagen cuando entramos y me desplacé en mi propio coche. ¿Qué más preguntas? Porque aunque es de renting y tengo las reparaciones gratis, un día por otro nunca lo llevo. Entonces está... No sabes. Cando yo devuelva van flipar. Cuando quieras. Sí. Este en relación con unha cuestión que xurdiu aquí durante o debate. Bueno, eu primeiro eu son unha persoa sumamente afortunada porque fago o que me gusta. E ademais de afortunado, son un auténtico privilexiado, porque por facer o que me gusta, as veciñas e veciños, non vostede, páganme, e ademais, por certo, páganme moi ben. Considérome un privilexiado dado que moi poucas persoas teñen o salario que eu teño, non? O que pasa é que cando se din as cousas non se poden dicir verdades a medias. Mire, a nómina miña do mes pasado di que cobro 1.800 euros. Vostede referíase a unha nómina de 2.000 euros, porque efectivamente no mes no que asinou ese decreto tamén asinaría este, no mes no que asinou ese decreto, a nós computáronos un pleno porque aínda non empezáramos a cobrar a dedicación exclusiva. Polo tanto, cando se fala das cousas hai que falar con propiedade, porque senón estase faltando á verdade. Eu cobro unha cantidade máis que respetable, intento estar á altura da cantidade que cobro, pero non cobro 2.000 euros, que quede moi claro. De hecho, sí, aquí lo aclaro yo, es el cuarto punto, que le quedan dos. Yo siempre dije que cuando lo mantuve, que usted cobraba 2.000 euros líquidos, un poquito más de 2.000 euros, escúcheme, el otro día yo le pagué 2.000 euros y cuando lo que había dicho yo hace un mes y medio que le pagaba eso, y es muy claro, es que dije, usted le sale, y está grabado en los plenos, así que se puede ver, usted le sale con las pagas extras a más de 2.000 euros al mes, y usted lo negó. Entonces es cierto que con las pagas extras, si usted divide, si usted multiplica 1.850 euros por 14 y divide, le sale más de 2.000 euros al mes, 2.000 euros al mes, ¿vale? Entonces sí que sale más de 2.000 euros al mes. ¿Qué más? Ben. No se ría porque, escuche, sale más de 2.000 euros al mes. ¿O quiere que lo multiplique ahora? No, no, ¿Lo quiere que lo multiplique? 1.850 por 14 dividido entre 12. Vostede fai as contas do gran capitán. No, pero, a ver, escoita, fago ahora mismo aquí. Mire, 100 millones. Escoita, a ver, fago ahora aquí, non pasa nada. Mira, 1.850 multiplicado, 1.850, ¿non? Multiplicado por 14, dividido entre 12, sale 2.158 euros. Siguiente punto, 2.150 euros o mes é o que cobra este señor. Que máis de media? Que máis? Non, tranquilo que ahora en Navidad vanche ingresar 4.000 euros de extra. Ca extra vanche a 3.700 euros en Navidad. Ben. Bueno, pois xa está. Levamos desde o 14 de xullo agardando a poder consultar algúns expedientes. Eu xa llo comuniquei a distintos concelleiros das áreas correspondentes e a verdad que non sei o que teño que facer. Desde o 14 de xullo, eh? Desde o 14 de xullo. Algún referencia co camping de Untes, outro cunha finca que hai enfrente da igrexa pois, por favor, de Zaín. Si nos puede hacer una lista outra vez, y disculpe, o en las juntas de área, pois pero espero, para no, darle acceso al tal que no hay ningún problema. En cualquier caso, creo que hay, aquí se lo explico a lo mejor porque no lo saben, deberían, si usted dice que hay que hacer, debería informarse de cómo se hacen estos casos, porque a lo mejor es más lioso de lo que usted pensó. Vale. Muy ben. E a último rogo ten que ver co feito de que levamos 4 meses de actividade municipal cos seus correspondentes plenos, 4 plenos nos que a cidadanía de Ourense non os puido visualizar por canles, digamos, oficiais, e queríamos saber, bueno, que teñen pensado facer a respecto desta cuestión. Dixeron que tiña que saír a concurso, si falta moito para que se resolva ese concurso. Sí. Bueno, pues tanto el pliego de los medios de comunicación como el pliego de la contratación audiovisual estaba en precario, no se podía seguir haciendo porque era un poco irregular, y entonces estamos haciendo para sacarlo a licitación, y ustedes saben cómo están las licitaciones en este concello. Pueden tardar toda la vida, o si se hacen rápido, rápido, pues tardarían 6 meses. ¿Vale? Pueden tardar o toda la vida o muy rápido en 6 meses. Nos vamos ya al Ciudadanos, por favor. Cuando quieran. Sí, teníamos una duda, una pregunta, y es saber si realmente el señor alcalde está por encima de la ley de seguridad vial, porque él mismo resuelve sus propias sanciones de tráfico, puede dejar su vehículo en zona de carga y descarga, y puede ir hablando por teléfono sin utilizar las manos libres, como se le ha visto en varias ocasiones. Es simplemente saber si está por encima de la normativa. Sí. A mí me llama la atención de que es increíble que, fíjense ustedes el celo que tienen estas personas, en vez de realmente fiscalizar el dinero público de los ciudadanos, se andan mirando de esa persona dónde está asegurada, andan mirando dónde aparco yo. Ustedes imagínense el nivel de la oposición que tenemos, ¿eh? Cómo se luchan por el interés ciudadano. Como lucha publicitaria de Ciudadanos, ¿no? Mire usted, el hecho de donde esté mi coche no significa que yo siempre esté allí. Había una película que eran dos personas que no se podían separar mucho si no explotaban. Usted debe pensar que yo con mi coche tengo un dispositivo que si me separo mucho exploto y que tengo que estar siempre con mi coche. Mi coche estará por un sitio y yo por otro, porque no lo conduzco yo siempre, ¿no? En cualquier caso, tiene una tarjeta de comunicación. Hoy le saqué una foto precisamente cuando llegué aquí a un coche de Telemiño. Seguramente el coche de Telemiño todavía está ahí aparcado en el sitio del alcalde, ¿no? Y entonces tenía ahí un coche y le saqué una foto y creo que está ahí todo el día. Y tiene una tarjeta también de comunicación. Entonces, lo que se puede debatir es si deberían existir esas tarjetas, que yo no las otorgué, en el sentido de que ya existían cuando yo llegué aquí. Entonces, a lo mejor no deberían existir tarjetas para los medios de comunicación y entonces sancionar a todos los coches en ese sentido por igual. Lo que no se puede hacer es sancionar el de Auria y el de Telemiño no, o el de la región, o el de la Voz de Galicia, porque sería tremendamente injusto. Respecto a lo otro de la multa, yo alegué como un ciudadano normal y quien resolvió la alegación fue obviamente los técnicos de este concello. Y después habrá que firmar, como se firman cientos de cosas, la concejala o yo. Decir de ahí que yo me anulo la multa, pues obviamente manipular la información. ¿Qué más? ¿Cómo voy a resolver yo las propias alegaciones si no tengo competencia y es ilegal? No, yo lo único que puedo hacer es firmar una vez que firme el técnico correspondiente. Pero vamos a ver, lo único que tienes que hacer es firmar lo que ya escribe el técnico. ¿Cómo voy a resolver yo? ¿Cómo voy a resolver yo la multa, por Dios? ¿Pero cómo ratifico? Yo tendré que firmar, pero vamos a ver, yo he firmado, o sea, entonces yo también ratifico lo de la luz que se enciende mañana, que la tengo que tal, todo lo que se hace en este concello lo tengo que ratificar yo, hombre, claro. Normal, si se firman 10.000 cosas al año, entre esas va mi multa. ¿O qué quieres que haga? Dime de qué forma se puede hacer, dame una alternativa. ¿De qué forma yo puedo alegar y que eso salga adelante sin que firme un concejal o algo tal? Por favor, siguiente tema. Pincha, por favor. Pues es un ruego muy fácil, es que el señor alcalde sea un ejemplo dentro del sector de la seguridad vial al resto de los vecinos que sí cumplen con la normativa de seguridad vial. Y me remito a lo que dije antes, a dejar el coche de su propiedad, en renting, como dijo antes, en zonas de carga y descarga, o ir hablando por el teléfono sin utilizar manos libres. Bueno, pues esto es para flipar, o sea, a nivel municipal. Oiga, esto es el Concello de Orense, señor. O sea, usted creo que tiene un problema porque como tiene una agencia, escuche, usted tiene una escuela y tal, y debe pensar que está en la autoescuela, señor. Oiga, que está aquí en el Concello de Orense, hombre. A ver, siguiente tema. Tercer punto. Bueno, queda hecho el ruego. Venga, tercer punto. Dígame también cómo tengo que entrenar. ¿Cómo tiene? Que entrenar cuando hago deporte, cosas así. No, porque no soy... No. Hombre, me lo tendrá que decir la policía local, la Guardia Civil, no usted. Bueno, apartado rogos e preguntas é o máis tenso da sesión. O señor alcalde tensa a cuestión. Eu o que lle rogaría de entrada é que respete as normas e obligamos aos veciños a cumprilas, que as cumpla vostede tamén. Ese é o primeiro rogo. O seguinte rogo, ou perdón, unha pregunta en relación con unhas obras que parece ser que se van a acometer no local da Asociación de Veciños da Ponte. O Concello fixo fai uns meses unha separación para facilitar a convivencia entre a Asociación de Veciños e a xente que acude á biblioteca e parece ser que está previsto, ou por lo menos a pregunta é, diríxome a don Manuel, porque entendo que é de servicios generales, si se vai a acometer ou se vai a tirar o que fixo o Concello previamente no local da Asociación de Veciños da Ponte. Tomamos nota tamén. Sí, non hai problema. Hai dos opinións allí concretas, unha es por parte de... Espera, que non che vai, non che vai. Bueno, hai alí varias opinións, unha é por parte da Asociación de Veciños, outra é por parte da biblioteca e outra por parte dos funcionarios que traballan alí do Concello. Entonces, este lunes quedamos en reunirnos alí outra vez con esta xente para decidir que se vai fer. Eu rogaríalle ao Partido Popular que dé indicacións na sede e manden retirar a cartelería que hai colocada na carretera de Vigo coa fotografía de Pablo Casado. Fai uns días se firmou un acordo de todos os partidos de non colocar cartelería e cando Pablo Casado aínda non tiña barba, se colocou na e alí sigue. Entonces eso queda anotado, vale? Sí. Pero lo que pasa que eso no es bueno, es del partido, no es exactamente del Concello de Ourense, es de un partido político. Isto é unha cuestión de carácter municipal. Es que es un tema de Madrid y tal. Yo no sé hasta qué punto es del grupo municipal, eh. Ellos lo que pueden hacer si quieren es mandarle que le manden un WhatsApp. Bueno, vale. Bueno, que le manden un WhatsApp. El punto número 5, por favor. Aí. Eu penso que o Concello pode velar por a cartelería ilegal e, claro. Es que usted, bueno, como son o goberno... Ah, no, pues usted dijo, nos dijimos al PP, vale. Bueno, si lo estoy sí. diciendo al grupo de gobierno, vale, perfecto. Pero, El punto número 5. Para non lle cargar a vostede Que sepa que el sistema está totalmente colapsado y menos mal que yo soy un sobrado experto en esto, que estoy intentándolo solucionar como puedo, pero está totalmente colapsado. Hay ahora mismo 8 personas aquí con el uso de la palabra encendidos y lo estoy intentando arreglar como puedo. Dígame, estamos intentando llegar al final. As segundas, a última. Quedan dos. A última pregunta é dirixida ao tenente de alcalde, don Jorge Pumar. Quería preguntarlle directamente a él si coñece o proxecto do mapa mundi do gran parque que se vai a facer en Ourense. Nada, é un tema que temos falado o alcalde e eu, saliu fixo comunicación neste caso de da alcaldía perfectamente, aínda falamos a mañá dese tema. Vostede dá por... Va. Venga. Dá por bo o teniente de alcalde como medio de comunicación oficial do Concello de Ourense a páxina do Facebook de Democracia Ourensana para anunciar as cuestións de medio ambiente. No, non entendín, que dixo? Pode repetir? Si vostedes anuncian os grandes proxectos, concretamente de medio ambiente, que se supón un parque... A no, pero no, mandouse nota de prensa 5 horas antes, eh. No, perdón, sí. Discrepo totalmente de eso, eh. Como bien sabes, hubo unha nota oficial al respecto de ese proyecto. No, independientemente que luego los grupos políticos puedan hacer el enlace que estimen oportuno, pero hubo nota oficial al respecto, eh. Bien, vale. Comunico oficialmente que ya hemos batido el récord, por lo menos desde que llevo aquí los últimos 8 años, de 7 horas. Son 6 horas e 55 minutos que nunca habíamos estado. Bien es cierto que la otra vez hicimos un parón técnico para comer, que estaba Agustín de alcalde, y ahora sí que vamos ya a las 7 horas, y nunca habíamos estado 7 horas seguidas en el pleno de Orense, con lo cual estamos ya combatiendo un récord. A partir de este momento, pues los otros habían sido 6:55. Bueno, del PSOE tienen 6. 6, por favor. No, no le den al botón. Ya puede hablar, señor Rúa. Vale, unha pregunta moi clara e moi directa, e é si vai retirar vostede a publicidade institucional do Concello aos medios de comunicación porque non informan tal e como a vostede lle gustaría que informasen, ou porque considera que a única verdade desta cidade vai ser a posverdade da súa televisión. Gracias. Sí, estamos con el tema del pliego y todo eso, sí, a ver si lo podemos sacar pronto, como bien le dije. Siguiente pregunta o ruego del PSOE, diga. Ah, muy bien, Borja. Bueno, bos días. Bueno, en vista do anuncio do señor alcalde sobre a subasta dos vehículos oficiais e o uso do transporte público, gustaríanos saber por que o alcalde continúa facendo uso do coche oficial para realizar os desplazamentos como, por exemplo, a Coruña ¿Qué? ou onte a Toxa. Pero tú alucinas, que coche oficial? Eu? Que coche oficial? Bueno. O sea, fíjense el rigor de este concejal, sin tener información, que no tiene ni idea, me está diciendo que utilizo el coche oficial. O sea, me estás diciendo que el coche de ayer fuimos con el Carlos del Hotel Princess es el coche oficial del concello. El coche de Carlos es el coche oficial del concello. ¿Me lo estás diciendo? O sea, ¿cómo se puede ser concejal y venir aquí dando por hecho una información que es falsa? Pero tú le haces caso a todo lo que te dicen, tendrás que corroborar si es cierto. Bueno, se eu demostro que Primero, é cierto, yo nunca, entón... yo no, pero vamos a ver, si demuestras que es cierto, entonces el mentiroso soy yo. Yo nunca fui un coche oficial, ni antes, mira, yo nunca fui un coche oficial, y mucho menos despois de decir que vamos a subastar eso. Xa non fun antes, imagínate despois. O sea, ¿cómo puedes creer lo que no has visto, Dios mío? ¿Tú crees que eso es criterio para un concejal? Con 28 anos, rapaz, mal vas. Bueno. Bueno, siguiente tal. Tercera bueno. pregunta, ¿no? Veña. É pa flipar co esta xente. Bueno, en todo caso, se eu demostro que utilizou, terá que pedir disculpas, polo menos a miña persona, porque foi bastante... Demostra o que queiras, home, vale, como vale. vai a demostrar? Bueno, como non faga... Escoita, como non fagas un montaje, como vas a demostrar? É igual. Outra pregunta, por que non convocou a Xunta de Portavoces que solicitamos o BNG, o PSOE e o Ciudadanos a semana pasada por apoiar o manifesto de emerxencia climática? Me lo contesto por escrito. Quedan tres. ¿Quieren hacer uso las tres? Sí. Juana Geitos. Un segundo, Juana, que no es fácil esto, ¿eh? Seguí, Jana. Gracias, señor alcalde. Tras una noticia que usted dijo de que el mercado de A Ponte abre tras 5 años sin actividad para acoger un encuentro internacional de cocina. Decían, el gobierno local pretende que el día 17 de septiembre la antigua plaza de Abastos remodelada y sin uso acoja un show cooking de cocineros del encuentro bioceánico hispánico y una exhibición de productos locales. Me gustaría saber si tuvo por qué no tuvo usted este encuentro, porque no se hizo nada el día 17. No se hizo nada el día 17 de octubre porque el 17 de octubre aún no llegó. Creo que usted, 17 de septiembre, creo que tiene un problema con la información que le suministran porque es el 17 de octubre. Vale. ¿Quién lo dijo? ¿El Faro de Vigo? Pues hable usted con el Faro de Vigo a ver por qué pone 17 de septiembre en vez de 17 de octubre. Vaya rigor tiene el PSOE. Uno diciendo que fui ayer en coche oficial y otra diciendo que por qué no celebramos algo que todavía no llegó el día. Bien, quedan dos preguntas o ruegos, por favor. Es para alucinar, lo que dice esta tía. Es para alucinar, ¿eh? ¿Sí? Estamos hablando de un tema, fíjese ustedes la falta que la tiene usted. Primero no está en el uso de la palabra. Llamada al orden, una llamada al orden. Una llamada al orden no tiene uso de palabra. Dos llamadas al orden. Dos llamadas al orden. Es una acusación gratuita, como si me pongo a hacer acusaciones gratuitas sobre usted y su vida personal, que no hago. Es una acusación gratuita que hace sobre mí y que realmente es bastante grave. En cualquier caso, lo voy a echar como que está realmente ahí por las 7 horas. Se lo voy a pasar porque llevan 7 horas. Vale, es como, oiga, si me pongo yo a decir a usted graves insultos sobre usted ahora mismo, ¿no? Me parece algo increíble. Cuando quieras. Por cierto, flaco favor le hace usted al feminismo cuando achaca que cualquier cosa que le diga sobre su actitud, que es por su condición de mujer. Flaco favor le está haciendo usted al feminismo, ¿eh? Muy flaco favor a la lucha feminista, de verdad. Flaco favor le hace usted a la lucha feminista cuando usted cree que yo ciertas cosas que le digo es por ser mujer. Bueno, es para alucinar. Rosa. Boa tarde. Remato con dúas preguntas do Grupo Municipal Socialista. Que van facer cos estorninos cando deixen de pasealos por toda a cidade? Esa é a primeira. E a segunda, cales foron os obxectivos e a valoración do caos viario acontecido no Día da Mobilidade? Moitas grazas. Dos, no, sobre los estorninos, obviamente, yo entiendo que ustedes son de consenso y le gustaría que nombraran a los estorninos un portavoz y hablar con él. Pero lo que estamos haciendo con los estorninos es la solución obviamente menos drástica y más inteligente, que es obviamente intentar ahuyentarlos de Orense ciudad. De momento los hemos ahuyentado de Los Remedios, están ahora mismo los pocos focos de resistencia que quedan, los estorninos, están algunos disgregados, pero creo que estos focos de resistencia van a durar muy pocos días y estamos en ello. Y respecto a lo de movilidad, le responde el señor Caride. Sí, valoración, que vai ser moi difícil, peatonalizar e humanizar esta cidade si a xente non cambia de costumes e si todos os grupos non remamos na mesma dirección. O único que sei é que aquí aprobamos unha moción conxunta por unanimidade de todos os grupos, apoiando o desenrolo do Plan Móvite, e eu hasta ahora estaba certamente contento de que ninguén da oposición criticase para nada unha iniciativa arriscada e que serviu pa demostrar que Ourense é unha cidade po vehículo e que vai nos costar a sangre, sudar e lágrimas mudar esa situación. Pero temos que ir todos na mesma dirección e non criticar que hubiera atascos cando estamos celebrando a Semana de Mobilidade e tentando de concienciar a ciudadanía de que ten que cobrar connosco en transformar esta cidade. Bien, y para rematar me pide la palabra Luis Seara. Espero que no sea para llamarme misógino como me llamó Juan Aceite. Non, home, eu é para quitarlle ferro á situación. Eu simplemente recriminarlle ao señor Araújo que me arruinou unha aposta, porque canto chequei, aposteime a mí mesmo unha cantidade importante de que Pumar non iba a intervir no pleno. E ao final interviu. Bueno, nada, moitas grazas. Enhorabuena por ser partícipe deste récord que hoy hemos batido. 7 horas y 5 minutos.